Está por detrás, hombre, léelo. Sabes, eu tamén o penso. Marisa, como vamos? Todos, ¿no? Copia. Bueno, estamos, entendo, non? Perdón, digo, estamos, non? Podemos empezar. Iniciamos o pleno ordinario, bos días, iniciamos o pleno ordinario do mes de maio. Ten a palabra o señor secretario. Bos días a todos. O primeiro punto da orden do día desta sesión ordinaria de hoxe que é venres 26 de maio de 2017 e a aprobación se procede da acta da sesión celebrada o día 28 de abril de 2017. Se hai que efectuar correcciones. Nada. Ali. Bos días. Na páxina 38, na intervención do señor alcalde, referente ao tema das pistas, pon no penúltimo parágrafo, pon relación de pistas, ou sea, procede a enumerar a relación de pistas. Aí fixo non son pistas, son relación de parroquias, foi a relación que nos pasaron a nós. Dicir que a día de hoxe ainda estamos esperando pasarnos dúas relacións, unha ao señor Medela e outro ao señor Vilariño. O señor Vilariño témolo claro, ao señor Medela pedimoslle uns planos e a día de hoxe ainda están sin pasar. Pero que é o que hai que cambiar aquí entón? A ver, eu non sei o que teño que cambiar. Tras insistir de novo o señor alcalde presidente, procedeu a enamorar a relación de pistas e relación de parroquias, foi o que se nos pasou a nós. O sea, abaixo. Sí, parroquias. O sea, eso está transcrito literalmente, claro. Eu cambio, se contribuye a entender todos isto, pues vale. Nos que pedimos foi unha relación de pistas, non de parroquias. E iso non se nos facilitou a día de hoxe. Bueno, pero eu estou pedindo que é o que teño eu que cambiar. Estou dicindo. Pois, relación... Pues isto está sacado literalmente da retransmisión. Porque isto está sacado literalmente. Bueno. Non me da igual. A ver, máis. Algo máis? Algo máis, perdón. Entendo que non, seguinte punto. Queda aprobado por unanimidade, non? Sí. Con esta corrección. Unanimidade. Punto 2. En decreto da Alcaldía de Acción de Conta, o señor alcalde dá conta da relación de resoluciones que dictou dende a data da anterior convocatoria da anterior sesión plenaria, que foi en abril, a finais de abril, ata a data da convocatoria desta sesión ordinaria de maio. Entón, quedan todos enterados, teñen copias, e non pode obter en calquer momento. Punto número 3. Expediente de dación de conta dos informes de morosidade do período medio de pago relativo ao primeiro trimestre de 2017. Bueno, a Alcaldía e a Tesoría dan conta dos informes de morosidade correspondente ao primeiro exercicio do ano 2017. O PMP do Concello é 7,58 e o PMP do Patronado son 12 menos 12,65. En realidad, isto é unha fórmula matemática que quere dicir que o que se tarda en pagar no Concello, o que se tardou en pagar neste Concello no primeiro trimestre, de enero a marzo deste ano, foron 23 días e no Padroado Cultural 19. Ese é o período de pago da factura. Punto número 4.
Expediente relativo ao cambio de uso dotacional público para aparcadoiro de autocaravanas. Señor Vilariño, adiante. Bos días. Nada, o que traemos hoxe aquí é algo que xa anunciamos, que ademais, como falamos nas comisións informativas, como ten que ter o cambio deste chan, ten que aprobarse por maioría absoluta e ademais, por tanto, xa eu dirixime ao Partido Popular no seu momento para que apoiara isto, pareceulle ben, así o traemos. En todo caso, nada, a idea é esa, non? Entendemos que desde este goberno, pois diversificar o turismo, partindo de que, como decimos, o turismo é unha pata fundamental para a economía do noso concello, e nesa diversificación, pois entendemos que unha das cuestións que máis retorno, falando incluso de costes, está tendo a día de hoxe, incluso tamén cunha previsión evidente, non, de situarnos antes que outros nesta zona, cunha parcela de garantías, unha parcela acolledora, unha parcela en condicións. Non estamos falando evidentemente dunha parcela como ou dun lugar como en Pontevedra, cunha inversión de 200.000 euros, evidentemente, pero sí que estamos falando de plasmar unha idea que se concretaría en 10 plazas para este estacionamento de autocaravanas, pero que en todo caso nos permita, diversificar a oferta do noso concello, darlle cobertura a algo que a día de hoxe non temos e, sobre todo, cun retorno moi grande, porque só cando nas guías onde nos van situar, non, a nivel europeo e mundial, pois xa só con eso a xente que valora estes temas di que xa ten un impacto moi importante. Aquí, ademais, fixémolo, estivo asesorándonos, estivo sobre a parcela, ademais, o presidente da Asociación Galega de Autocaravanas, queríamos ir da man deles tamén para, obviamente, que isto teña un maior aproveitamento e aval de quen é o implicado directo, non, para que despois obviamente teña maior difusión. El pareceulle un sitio perfecto. A preocupación que tiñamos, obviamente, barallamos, por iso demoramos unha idea de meses, demoramos no tempo a ubicación, porque, barallamos varias ubicacións, pero até que atopamos esta precisamente porque queríamos unha que metéramos, falando nestes termos, a xente no propio casco urbano, non? Quero dicir, entendemos que é un tipo de turismo con as características moi concretas, en clave de idade, en clave familiar incluso, e que evidentemente entendíamos que a inversión pública tiña que revertir, obviamente, que esta xente fixera despois o gasto no pobo, non? Por lo tanto, buscamos un sitio que é perfectamente acolledor, un sitio que incluso está moi ben comunicado e un sitio que entendemos que insertamos no que é o debullo do casco urbano do noso concello. Entendemos, ademais, que tivo unha acollida moi positiva so anuncio e que, polo tanto, percibes cando algo ten unha acollida positiva so anunciar que vai ter un beneficio moi importante, non, no futuro. Por lo tanto, nada, tivemos que cambiar e o que traemos aquí, non, está a parcela de equipamento como parque deportivo e tivemos que cambiar o uso, a idea que traemos hoxe aquí, para poder ter ese uso de aparcadoiro público para vehículos de autocaravanas e, polo tanto, é o acordo que traemos hoxe aquí a este pleno. Considero non escrito. Anuncio o meu voto favorable. Partido Popular. Bos días a todos. Por parte do Partido Popular, agradecerlle as formas e o seu talante para levar adiante este proxecto. Nos xa dixemos que nas comisións informativas que estábamos de acordo. Consideramos que é un proxecto interesante para a LIN. Nos traballáramos xa sobre a posibilidade tamén de levar a cabo un aparcadoiro deste tipo. A parcela,
cumple as características que di vostede. Nos no noso momento pensáramos na Carballeira do Rodo única e exclusivamente pois por o tema da sombra, que tamén é algo que este tipo de usuarios pois valora, pero nada máis, estamos de acordo e sin ningún tipo de problema. Unha cuestión exclusivamente. Obviamente esta parcela nos non imos empregar os 2.128 metros, imos empregar aproximadamente 500 metros, polo tanto, despois o resto da parcela tería que volver aquí o cambio de uso para precisamente poder revertir, por decir así, o uso inicial, non? Se é que se quere aplicar sobre o mesmo, quero dicir, non queda anulada o resto da parcela. Grazas polo apoio, pero a ver como a facemos en os orzamentos. Pero, en todo caso, eu, sinceramente, como lle digo unha cousa ou outra, tamén lle digo que lle agradezco o dado que foi para cambiar este uso, pero hai que facela. Votamos, non? Votos a favor. Unanimidade. Seguinte punto. Punto número 5. Estudio de detalle da urbanización Agro de la Linda Riba. Señor Teniente Alcalde. Ben, traemos a pleno para a súa aprobación despois do pertinente período de exposición pública para as súas alegacións este estudio de detalle do Agro de la Linda Riba correspondente pois a catro mazás urbanizables que existen no mesmo. Realmente no período de exposición pública só houbo únicamente unha sola alegación que tiña que ver coas rasantes e evacuación de pluviais. Esa alegación estimouse parcialmente nunha nova redacción que está, digamos, moi adaptada ao Código Civil, desestimouse outra parte, pero, bueno, creemos que tendo unha única sola alegación estimada parcialmente, vemos que os veciños non están moi disgustados con este estudio de detalle e creemos que hai que aprobarlo definitivamente para que se poida proceder á urbanización ali e construción de vivendas. Hai polo menos 3 ou 4 persoas interesadas en iniciar esa construción que están pendentes desto, aínda que, bueno, tampouco non é unha gran presión, pero sí que é certo que hai xente que está pendente para leválo a cabo, aínda que ainda non presentaron pois ningún proxecto para a licencia, porque non podían, pero creo que é pertinente que este pleno pois aprobe este estudio de detalle desta urbanización que foi feita hai algúns anos. Señor Cruz. Eu anuncio o meu voto a favor. Perdón? Anuncio o meu voto a favor. Partido Popular. Bos días. Con este expediente o que se pretende é unificar os criterios para todas as fincas nas que se construían vivendas unifamiliares nesa zona, non se toca edificabilidade, ademais é aprobar un estudio de detalle que se empezou a falar del xa hai tempo, incluso cando nós estábamos no goberno, de que era necesario facelo. Por lo tanto, estamos de acordo e vamos a votar a favor. Entendo que nada máis, procedemos a votación. Votos a favor, perdón, que hoxe estou un pouco espeso. Votos a favor, unanimidade. Seguinte punto, por favor. Punto número 6. Moción do Grupo de Goberno para reclamar a la Xunta de Galicia o proxecto de construción do Centro de Alta Resolución no Alto de Vales. Pois ten a palabra, creo que ten o alcalde, non? Bueno, traemos novamente aquí esta moción porque, bueno, todos sabemos da grande necesidade que ten la LIN hoxe en día de levar a cabo novas infraestructuras sanitarias. Hai xa máis de 6 anos que o Concello de Lalín asinou un convenio co Servicio Galego de Saúde para que o Concello de Lalín cedera terreos no Alto de Vales e a Xunta de Galicia procedera a redacción de proxecto e construción dun posterior CAR. Bueno, toda a historia é bastante coñecida por todos, non? É dicir, a historia do CAR empeza máis ou menos no 2007, varias propostas, hai xente que quería un hospital, outros fomos propoñendo o Centro de Alta Resolución, pero a día de hoxe creo que temos unha unanimidade neste pleno, xa desde hai varios anos, de todas as forzas, en que debe haber un centro de alta resolución e, sobre todo, a construción dun novo ambulatorio, porque o que temos agora pois está
por así dicilo, estrangulado. É tan estrangulado que está que non se poden poñer nin novos servicios e, sobre todo, a día de hoxe incluso está procedéndose a unha desmantelación progresiva do mesmo. Entón, creemos que é moi necesario que se poña en marcha o Centro de Alta Resolución e, polo menos, que a Consellería de Sanidade se defina. Porque estamos fartos de enganos. E o engano máximo é o que se lle fixo a este goberno o ano pasado, o conselleiro de Sanidade, recibiu este goberno, fomos alcalde, eu acompañei o alcalde, e o señor conselleiro de Sanidade díxonos: en 2 meses teredes boas novas sobre o Centro de Alta Resolución, volvemos quedar aquí, presentámosvos unha folla de ruta coa definición dese proxecto, porque hai que redefinir certas áreas, e volvémonos ver, volvemos falar do CAR e isto vai ir para diante. Claro, desde aquelas palabras do conselleiro pasou un ano e nunca máis se volveu saber do conselleiro. Igual influía que había unhas eleccións polo medio. Podía ser esa influencia porque o conselleiro quixera botar balón fora, pero creo que isto é bastante máis serio que o acoso que podería decir o Partido Popular que ten sobre este tema, porque realmente está incumplindo todos e cada un dos acordos feitos con este Concello. Non só hai ese convenio do ano 2011, é dicir, no 2015 faltaban 3 meses para as eleccións municipais e firmouse de repente un protocolo, é dicir, o convenio parecía papel mollado e asinouse un protocolo onde tamén se estimaban unhas condicións. De feito que o protocolo incluso rebaixaba as pretensións iniciais que tiña o convenio e tampouco se fixo nada, absolutamente nada do que indica o protocolo, como a comisión de negociación mixta, onde xente da Consellería de Sanidade e representantes do Concello terían que reunirse para definir e facer un seguimento de como avanzaban, digamos, ambos documentos de acordo. 350.000 euros despois de que o Concello de Lalín, gastados polo Concello de Lalín para a adquisición de terreos no Alto de Vales, é dicir, que non é pouco, porque ao principio eu recordo perfectamente que se dicía que a consecución de terreos iba a levar entre 120 e 150.000 euros. Claro, nesto das expropiacións é certo que as cousas sempre, cando hai litixios, se vai a sustiprezos, se hai que ir a tribunais, é habitual que suban estes prezos, é certo, e isto foise ao final a 350.000 euros. Pero claro, son 350.000 euros que saíron do peto dos lalinenses para mellorar a súa sanidade pública que a día de hoxe non se viron por ningún lado. Mais ben ao contrario, o Concello de Lalín e os seus veciños pusemos 350.000 euros para mellorar a nosa sanidade e vimos como nestes anos deteriorouse por completo a sanidade pública en Lalín. Por lo tanto, nós, desde aquí, dedicamos cartos e a Consellería tira eses cartos pola borda. E iso que está ocurrindo. Ademais, para máis inri, o ano pasado, cando esa reunión do conselleiro, tamén o Partido Popular, membros do Grupo do Partido Popular, reuníanse co mesmo conselleiro un poquinho antes. É dicir, aquí somos oposición, somos goberno segundo nos convén, non? Desde parte do Partido Popular. Non, a Xunta pedídelle vos, pero cando apetece, pois vámonos alí e pedimos cousas. E o Partido Popular daquelas tamén anunciaba grandes melloras no ambulatorio, falaban de hospitalización a domicilio, falaban de hemodiálise. A día de hoxe non vimos nada deso. E máis, o que vimos é que as plazas de médicos son amortizadas, non se mellora en pediatría, non se cubren as baixas, vanse amortizar as plazas de APD, de ATS que van quedando, é dicir, de enfermeiras. Polo tanto, vaise subirando a xente, vaise facendo amortización de prazas. De tal xeito que hoxe en día, con unha poboación moi semellante, Lalín ten de media de, segundo as épocas, de 3-4 médicos menos no centro de saúde que a Estrada e 2 ou 3 enfermeiras menos que o centro de saúde da Estrada. E a poboación é similar. Por lo tanto, eso é palpable na nosa sanidade pública. E, de feito, en Lalín están florecendo os negocios que se dedican, negocios lícitos perfectamente, pero que se dedican á sanidade privada que non dan feito a atender a xente. Por lo tanto, un negocio que non había e que ahora florecente e que un negocio que se deriva da pública debería nos dar que pensar, e é que a nosa sanidade pública en Lalín está sendo maltratada. É un maltrato histórico, non vende agora, pero creemos que é o momento de que a Consellería de Sanidade asuma compromisos.
que asuma compromisos e prazos, que deixe de engañar os veciños de Lalín, porque xa fixemos un esforzo e ese esforzo merece que sexa completado por parte da Consellería de Sanidade. Eu espero que non todos sexan cálculos electorais, como foi o ano pasado, o anuncio do conselleiro, e espero que de verdade se poñan prazos, e se fagan documentos e se reúnan as comisións que están previstas nos protocolos e convenios asinados coa Xunta de Galicia. Porque senón, o que estaremos pensando é que ou se estafou os veciños e veciñas de Lalín por parte do Goberno da Xunta ou que non hai ningún interese por parte do Partido Popular a todos os seus niveis en que o CAR non se faga durante estes anos. Desde logo que é un dos proxectos máis ambiciosos que se poden pedir para Lalín e probablemente dos máis necesarios para este pobo. Eu, unha vez lidos os acordos, vexo que se fan os acordos de forma xenérica. Nas vosas conversas coa Xunta de Galicia en ningún momento tivestes por escrito estas cousas que estamos comentando. Pois logo, se iso non está por escrito, non sei se se lle podería dar un enfoque á moción para que pudera ser unha resposta certificada ou unha resposta... Por escrito tes os convenios e os protocolos que os podes ver cando os solicites. Vale. Eu, de todas formas, enfatizaría que nesta moción, que a resposta dos tempos, de marcar os tempos, que fora unha resposta escrita, unha resposta certificada por parte da Xunta, e así, polo menos, teríades un documento no que poder escudarse o día de mañá. Partido Popular. Ben, señores do Goberno, nós non imos caer na trampa que pleno tras pleno nos tratan de tender con estas historias. Señor Tenente Alcalde, a xestión é outra cousa distinta do que fan vostedes. A palabra xestión, que se escribe con X ao primeiro e que termina cun acento na ON, pois, sí, pero con acento en ON, ten por o medio un montón de traballo que vostedes non saben o que é ese traballo. Vostede, para facer a moción, nin siquiera se documentou suficientemente cando dice que 350.000 euros é o que gastou o Concello para adquirir os terrenos. Gastou bastante máis, señor Tenente Alcalde, pero vostede non o sabe. Vostede non o sabe porque nin siquiera se molesta en sabelo. Porque se quixera saber... Eu preguntei a Tesorería canto se pagaron polos terrenos do CAR. Pero mire, pero aparte do que lle pude preguntar vostede a Tesorería, que está ben, a maiores hai convenios urbanísticos que vostede non sabe nin que existen nin os veu, nin preguntou por eles, porque houberanlle dito, mesmo que lle dixo a Tesoreira, que eso habíase desembolsado das arcas municipais de Lalín 350.000 euros, tamén lle diría, e temos convenios urbanísticos. Eso costou máis, señor Tenente Alcalde. Eso costou máis que o seu monopoli dos convenios coñecen todos os veciños de Lalín. O seu monopoli dos convenios é coñecido por todos os veciños de Lalín. Danificados, teño ali na cola como 20 persoas reclamando... Como vostede presentou a moción, vostede interverá dispois, non? De min. Pois, por favor, deixeme entender. Disculpe, señor Crespo. Dígolle que costou máis. E costou máis porque non estamos convencidos de que é unha infraestructura necesaria para Lalín. Mire, eu recordo que por parte do Partido Popular tivemos a primeira conversa sobre esta materia con María José Rubio. Despois, con Pilar Farjas, foi cando se decideu expropiar o de Alto de Vales. Despois, con Rocío Mosquera e finalmente con Jesús Almuña. É dicir, tivemos reunións con 4 conselleiros. As reunións valen para o que valen, pero non sempre se arreglan as cousas nunha única reunión. Ás veces hai que ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Mire, eu, para conseguir o Pazo de Liñares, tuve máis de 30 reunións. Para conseguir que o Ministerio do Fomento dera a máxima subvención do Estado español do 1% cultural, tuve que ter máis de 30 reunións. Co porteiro, o Gier, do Ministerio, hasta o ministro. Sabe? E iso dá traballo. Dá traballo, e a parte de dar traballo, que é a nosa obligación, ás veces por dar malos sabores de boca, pero van incluídos no sueldo. Por lo tanto, que vostede traiga aquí esta moción
Nós non vamos a cometer o erro de votarlle en contra, en absoluto. Nós vamos a apoiarlle a moción. Porque aquí, cando pidan, como se queren traer para o mes que ven, outra da autopista, tamén lle imos a apoiar. Pero que non é de recibo é que vostedes se queiran poñer aquí como paladíns da defensa da xestión cando fan xusto o contrario. Fan unha xestión nefasta. Miren, vostedes levan 2 anos gobernando e reuníronse unha vez co Conselleiro de Sanidade. Xa nós nos reunimos 2, porque eu estou preocupado porque iso realmente era unha eiva que tiñamos aí, porque claro, o Concello efectivamente fixe un esforzo importante, e, polo tanto, ten que ter cumplida a resposta. A Xunta ten que facer o CARP, queira ou non queira, que hai un convenio co Concello de Lalín. Polo tanto, cando teña dotación económica, cando teña a ben poñerlle dotación económica, faralo. Pero iso non se fai facendo como fan vostedes. E permítanme que lle enmende a plana. Vostedes queren que traer aquí unha moción e agora co secretario dentro de 10 días ou 15, ou a mellor cando vostedes queiran, ou cando decida o teniente alcalde, lle manden unha remisión do acordo á Xunta, pensan que con eso xa é xestión. Iso é a punta do iceberg. E mire, señor teniente alcalde, o iceberg ten máis sumerxido debaixo da auga que para arriba. Normalmente. Non, normalmente non, sempre. Por lo tanto, tomar un acordo, que xa tomamos varios, é a punta do iceberg. O problema é facer a xestión por dentro. Mire, nós xa nos reunimos 3 veces co conselleiro por este tema. Vexo que no punto 3 tamén lle poñen o do ADO e máis o de diálisis. Que sabe vostede da diálisis en Lalín? Ten algunha, fixe algunha xestión a súa delegación, fixe algunha xestión polo tema de hemodiálisis que lle dixeron? Dixeronlle algo? Non, respóndamo despois. Respóndame despois o que lle dixeron de hemodiálisis. Porque, mire, na primeira entrevista que tivemos Eva e eu co conselleiro, pedimos ADO, que, por certo, non hai. E vostede aquí, se mal non recordo, vexo que dice reclamar a Consellería de Sanidade que repoña o 100% das plazas amortizadas por xubilacións e poña en marcha os servicios de ADO e hemodiálisis. Non temos ADO nin hemodiálisis. Por lo tanto... Que os poña en marcha, vostede sabe ler. Que os poña en marcha, é dicir, que non existen, que os poña en marcha. Pero que ten que ver con a reposición do 100% das plazas. Iso supónse que o ten que facer. Mire, Eva e máis eu xa lle pedimos ao conselleiro, estás estudando o tema e sabe unha cousa, en breve teremos noticias de hemodiálisis en Lalín. En breve. Espero. Porque sei o que nos dixo o conselleiro e verá ou non. Entón, que sepa que nós estamos traballando no tema porque nos preocupa, especialmente ao ter unha concelleira vinculada a ese mundo que lle preocupa e que traballa no hospital e que ve o problemática da desplazamento de moitas persoas que teñen que ir a diálise e que, polo tanto, está pedida, estáse traballando. E podo lle dicir que, polo tema da diálise, nós xa fixemos 3 xestións e polo ADO. Por lo tanto, que vostedes se queiran atribuir o mérito, é o que fan sempre. Son como o cuco, poñen o huevo nun niño alleo e que o choco os paxaros e Mario os manteña. E se é posible, usted sabe como fan como o cuco, o cuco pon o huevo nun niño de outro paxaro. Nace o cuquiño pequeno, logo danlle o cigallo para que o cuco medre, o cuco como é máis grande porque encima é cobarde e pon o huevo nun niño dun paxaro máis pequeno, co cal o cuco cando nace é máis grande que os seus irmãos de huevo, e termina botando fora do niño os auténticos fillos do señor, e ao final quen medra ali é o cuco e quen cría é o cuco. Por lo tanto, vostedes, cando a Xunta poña en marcha o ADO e a mala hemodiálise, dirán que será gracias á moción de vostedes. Pois non, non. Pareceme moi ben que fagan esta moción, e parece moi ben que se queiran aproveitar o traballo noso, pero que sepan que a Valleo levamos traballando neso ano e medio, e a diálise eu espero conquirilo, espero que o conquira a xestión, me refiero, o resto non. Que vostedes queiran levar o mérito, bueno, pero queren facer como o cuco, ala ustedes. Por lo tanto, mire, non se preocupe, nós vamos a votar a moción. Pero xa lle digo que a moción é a punta do iceberg e eu que lle pido é que fagan a xestión que é reunirse ca Xunta de Galicia as veces que faga falta para conseguilo. Póñolle de exemplo o que facía eu co bipartito. E eu non sei como, explicando o que facía eu, como vostedes non son capaces de tomar a lección. Que pensan? Eu xa sei que non son un maestro para vostedes, pero pensen, fagan unha visión retrospectiva e vexan o que se conseguía nesta casa cando a Xunta de Galicia era bipartita
e cando o goberno de Madrid non era do noso color. Vexan o que se facía, porque, mire, a min inda que me fastidiara, desde o punto de vista persoal, eu tiña que reunirme ca señora María José Rubio, e reuníame con ela, e intentei pactar un convenio para que se pudera ter aquí o CAR. Por lo tanto, mire, menos foguetes e máis traballo, porque con vostedes mandarlle, mire, desde hai un ano cando se tomou o acordo, a primeira vez que se falou desto, gobernando vostedes, e tomamos un acordo para o tema do CAR, fixeron algunha xestión máis que irse reunir un día co señor Almuña, que, por certo, Almuña, é que chegara, é que chegou recén chegado, lóxicamente está aterrizando, ten que ver como está a casa, desde aqueles fixeron unha boa xestión máis, non? Entón vostedes creen que é mandar para lá un papel, como fan con todo, manda un papel e pensan que xa está cuberto. Non, mandar un papel é o mellor inicio dun expediente e o inicio dun traballo, pero logo despois o traballo é totalmente distinto. É un traballo de zapadores e é un traballo de beixar o codo, beixar un pouco a orella e ir negociar en plan humilde que che solucionen un problema para os teus veciños, que é a túa obriga. Por lo tanto, queren que lle aprobemos a moción? Non se preocupe, pero mire, esta moción, con que ahora lle remita lá ao secretario dentro de 15 ou 20 días, que por certo sempre tarda un montón en remitirlo, pero eso é un problema de ustedes, porque non andan encima das cousas. Cando lle remitan, din, non, é que nós xa fixemos unha moción. Mire, iso válelle pa pouco e pa casi nada. O que lle vale é que esta moción, despois de remitila polo conducto reglamentario, acollan vostedes, se vayan á Consellería a falar con quen corresponde, porque ás veces hai falar cun jefe de servicio, hai que falar cun subdirector xeral, hai que falar cun director xeral, hai que falar cun secretario xeral, e tamén se pode falar co conselleiro, pero ás veces o conselleiro sabe que? O conselleiro hai que ir falar cando tes arranxado todo de baixo. Por tanto, eu doulle, é certo que fai falta o ok do conselleiro, sí, sin dúbida, pero o conselleiro ten que ter o traballo feito de baixo, senón, dache boas palabras, e se non está feito o traballo de baixo, non se soluciona. O importante que é vender a moto que é o que lles gusta a vostedes, nesa famosa foto de brazos cruzados dos 4 componentes que parecían os 4 xinetes do Apocalipsis ali no solar, e que pensan que con esa foto, reclamando esa infraestructura, e esta moción que está o traballo feito. E non, señores, eso non é serio. E miren, xa fixemos un esforzo, decía vostede, referíase obviamente ao Concello de Lalín, xa fixemos un esforzo, pero dentro dos rexidores nos fixemos bastante máis traballo que a vostedes, e tamén nos tocaba facelo, pero mire, nos cumplimos con todo. Cando nos nos marchamos do goberno, cumpríamos co 100% das premisas que pedía a Xunta de Galicia. Obviamente, falta a última xestión, e iso con que non o fagan por outro camiño. Eu sabe que lle digo? Que isto valelle para ben pouco. Pero alá vostedes, se vostedes creen que así se fan as cousas, benvido, pero benvidos non. Xa terán unha benvida á realidade, e a realidade é a que é. O traballo faise doutra maneira, non con mocións e con florituras, e con poñer intencións fantásticas nos medios de comunicación e nas redes sociais. Eso dalle pan pa hoxe, e fame pa mañá. Por lo tanto, se queren que se faga o CAR, a nós van nos ter ao lado, porque nós traballamos moito para conseguir esa parcela e dounos traballos propiala. Houbo que cambiar o Plan Xeral de Ordenación Municipal, houbo que facer todos os estudios pertinentes, houbo que expropiar, houbo que pagar as expropiacións, houbo que facer convenios urbanísticos, etcétera, etcétera. E logo poñerlo a disposición da Xunta. Nós fixemos os deberes. Vostedes, en 2 anos, fixeron unha reunión co conselleiro. Comparen agora a diferencia. Por lo tanto, non se queiran poñer medallas donde realmente poucas teñen que poñer. Tirei unha medalla cando, despois de haber feito todo o traballo que se fixo, vostedes non se anunciaran aquí, tal día fai socar, ou tal día non, tal mes fai socar. Anuncian ustedes cando yo diga a Consellería, anuncian, é dicir, eu quen digo, mire, cando anuncia a Consellería eu darei por ben feito a vostedes, porque claro, a mellor, se ustedes o piden, que non vai anunciar é a Consellería. Cando a Consellería salga dicindo que vai facer o CAR, eu direi, home, e vostedes digan, reunímonos co conselleiro e quedou de estudiar isto tal, toda vez que por parte da xente que está por debaixo, incluso o informe
que sabe que é vinculante, que ten que facer o hospital o CHUS, porque nós dependeríamos do CHUS directamente. Por lo tanto, todo eso, dese conta que todo eso páirese no CHUS. Non é xa unha decisión, é unha decisión política, pero con que non este atada técnicamente por baixo, non é suficiente. Por lo tanto, mire, fagan os deberes que teñen que facer, nós imos yo apoiar porque non imos caer nesa trampa, pero, mire... Outra vez, a ver... Se vostede quere quitarme a palabra, quítema. Logo déxeme falar. E cando interveña vostede, diga que me repito. Porque, inda que repetindo as mesmas cousas 10 veces, non é capaz de collelas, para canto máis a primeira. A ver se son capaces de collela. Fagan xestión e deixense de florituras e de caralladas varias. Fagan xestión real, con mayúscula, que é o que nós facíamos. Moitas gracias. Despois desta diatriba ornitolóxica que fixo o señor Crespo, consugada co seu mantra habitual da xestión, onde, evidentemente, está moi errado, señor Crespo. E voulle dicir por qué. Ben, primeiro, o que dá a Xunta de Galicia é unha lección de sectarismo. E vostede sabe, unha lección de sectarismo promocionada e promovida por vostede. Aparte, por vostede. Directamente por vostede. Mire, desde a reunión do ano pasado, cando o conselleiro nos dixo 2-3 meses, deixamos pasar os 2 meses e deixámoslle pasar algo máis, porque o señor Feijóo adiantara as eleccións autonómicas e dixemos, vamos deixar pasar as eleccións autonómicas. Nada máis pasar as eleccións autonómicas e tomar posesión ao novo conselleiro. Desde este concello se lle reclamou, vale, e se falou coa consellería para que recibiran novamente o alcalde. Fora conselleiro ou que competira. E, ademais, se reclamou que se puseran en marcha os mecanismos que veñen aquí, que hai que facer unhas comisións de seguimento e uns protocolos de coordinación. Están aquí escritos, asinados por un señor que se chama José Crespo Iglesias. Vale? Entonces, nós o que queremos é que se cumplan estes acordos que vostede asinou. Pero a Consellería de Sanidade, a sectaria Consellería de Sanidade do Partido Popular, non cumple documentos asinados co Concello de Lalín. É tan simple como eso. Pero non só non os cumple, sino que reitera os seus incumprimentos. E por qué? Pois evidentemente porque hai orden de que non se reciba ninguén de Lalín. Porque aparte, xa lle digo, por terra, mar e aire foron pedidas esas reunións. Non unha, nin dúas, sino creo 3 ou 4 veces. Por lo tanto, eso é o que sucedeu. Por certo, fala vostede de non sei que, de que... Mire, o Centro de Alta Resolución non depende do CHUS, dependerá da área integrada de Santiago. Póñase o día da xestión sanitaria, da área integrada de Santiago, vale? Sí, pero digo da área integrada de Santiago. Seguro foi unha lástima que Eva, que coñece ben eso, a diferencia, non yo mostrara esa diferencia. Mire, no ano 2007-2008, non lembro ben exactamente ahora, eu tamén me reunín coa Consellera de Sanidade, con María José Rubio. Aquela señora a que vostede lle dixo meta a carta no cu, ou que a carta meta no cu, entre as risotadas do seu amigo Rafael Louzán, que estaba ao redor. E dixo, meta a carta no cu, por qué? Porque vostede decía que había que facer ali un hospital comarcal, daquela, que parece que non se lembra, pero esas palabras saíron da súa boca. Esa corrección política saiu da súa boca. Nós, o señor Almuíña, o único que lle pedimos son reunións, con toda a corrección. Nunca diremos tal animalada a un conselleiro da Xunta de Galicia, sesa do partido que sesa. Ahora, eso sí, na Xunta de Galicia, que vostede fala tanto, lle gusta falar do bipartito, eu creo que vostede ten morriño do bipartito, porque era un goberno que funcionaba e atendía os concellos e chegaba a pactos co concellos. Vostedes afogan os concellos, pero non só de Lalín, en Seral dedícanse a eso. Por lo tanto, o sectarismo do Partido Popular na Xunta é manifesto. Se vostede ten que facer un anuncio de hemodiálisis de ADO en Lalín, fágao, pero poñalle datas. Non claro, que di, vamos facer hemodiálisis, vamos poñer ADO, fágao. Digo eu, bueno, pois que o faga, pero mentras o fai, que vaya repoñendo as plazas do centro de saúde que faltan, que deso vostede non falou, porque pregúntelle a calquera lalinense, se non está baixando a calidade, pregúntelle a calquera lalinense
que a oftalmoloxía, que antes estaba todos os días, ora hai só 2 días de consulta de oftalmoloxía. Pero de eso non se acorda, de eso de que se están quitando servizos no Centro de Saúde do Concello de Lalín, eso non se acorda vostede. Hai un ano vostedes anunciaron eso da hemodiálise o ADO en prensa. Hoxe en día non hai nada palpable. Se ten que facer un anuncio, traiga vostede. É dicir, o que diga a Consellería, pero non o houbo. Non o houbo, señor Crespo. Ojalá, mire, ojalá poida haber eses servizos en Lalín. Son dos primeiros interesados. Pero tamén lle lembro, quen empezou a falar de hemodiálise en Lalín no mes de agosto do ano 2015 fun eu. E quen trouxe a moción neste pleno. E, por certo, eu propoña unha hemodiálise 100% pública. Vostedes non. Vostedes optaron por outra solución. Eu sigo propoñendo, vale, pareceme ben, cada un é como é. Vostedes defenden un modelo de sanidade, eu defendo outro. E o meu é 100% público. É o que defendo. Vostedes defenden un modelo con iniciativa privada e con hospitais privatizados que logo reciben cartos do erario público para amortizacións. Eu eso non o defendo, porque son unha ruína. De que? De que? De que sei eu? Vai alusións persoais, eso? Ah, bueno. Na pública, sí, toda a miña vida. Solo traballei na pública. Exactamente. Sei no de maravilla, sí. Espero que lle conste. Seguro que non. Eu non lle interrumpín, pero vostede tamén me interrumpe. É dicir, interrumpino vostede, bueno, interrumperon os dous. Bueno, pero eu pido disculpas e vostede non as pide. Porque vostede dedícase aquí a disertar, a dar leccións, que a xestión, que non sei que, que non sei canto. Pero dá leccións, que é ujier, e fun ujier. Pero vostede que pensa? Aquí que non se xestiona, que non se vai aos sitios, que non se vai preguntar as consellerías, que non se fala co... Pois sí, home, sí, faise. Ahora, cando hai a orde, eu quero lembrarlle algo moi significativo, ahora non está o señor Vilariño. Cando se anunciou aquel acordo do albergue, que logo falaremos do albergue, e xa no medio do pleno chega un mail que tira baixo o acordo. Esa é a tónica xeral na Xunta de Galicia e iso vende vostedes. O sectarismo que estamos vivindo é así. Eu non quería ir a esta deriva porque o que me interesa é o problema sanitario, pero que ven así. Decía, no, que costou moito máis dos 350.000 euros, máis a miña razón. Por certo, os convenios, moitos deles non están monetarizados. É dicir, non se pode calcular. Aquí o que se pode calcular é o desembolso de tesorería. E eu, cando teño que preguntar canto se pagou polos terreos do CAR, pregunto a tesoreira e dime 350.000, ahora non sei 350.000, 2.600, non sei canto. Vale? Eso que me di, que por certo, debido á inoperancia da Xunta de Galicia, por non ter posto isto en marcha, nin proxecto, nin presentado nada, calquera veciño en día podería reclamar, pagando a súa parte, os terreos que lle foron expropiados ou comprados. Porque non están dedicados ao fin manifesto polo que foron expropiados. É dicir, terían que devolver os cartos. Non creo que haxa ningún interesado a día de hoxe. Pero vostede imagínese o problemón que tería este Concello se de repente a Consellería está en visos de facelo e alguén o reclama. Teríamos moitos problemas de índole legal. E iso non é casualidade, senón que provén da demora e incumprimento reiterado dos acordos que ten a Consellería co Concello de Lalín. Que, por certo, hai algo que a mí me chama moito a atención, señor Crespo. Porque, habendo un convenio asinado no ano 2011, este convenio no ano 2011, que era bastante claro, que decía que iba a facer un centro de alta resolución, que realmente definía que lle tocaba a cada un de pagos e abastecemento, luz e tal. Despois pasouse un convenio que rebaixaba por completo, un protocolo de cooperación que rebaixaba moitísimo as aspiracións de Lalín, pero totalmente. Aquí di, nese protocolo asinado no ano 2015, que poñerían e darían unha programación funcional, dirían que ámbito socioeconómico, cal era a distribución de población, que se constituiría un grupo de traballo, que os representantes estarían constituídos por ambas partes, con outros expertos. É
Dicir, non reclamamos isto, señor Crespo, non reclamamos outra cousa, o escrito. Xa lle digo, reclamouse neste pleno, reclamouse co conselleiro e reclamouse varias veces reunión con ese conselleiro. Se vostede tivo a sorte de reunirse 3 veces co conselleiro, cando se volva a reunir, teña ben dicirlle, por lealtade institucional, que se reúna coa alcalde Lalín, que as cartas non as bote o liso, porque igual ele está facendo coas cartas o mismo que vostede lle dixo a conselleira. E iso creemos que é unha deslealtade absoluta para Lalín. Creo que o señor Vilariño quere apuntar algo. Non. Señor Cruz. Sí que concordo con un dos errores grandes de Pepe Crespo, de José Crespo, foi esa verbas desproporcionadas e que tamén supoño que as pagou xa dabondo coa pérdida da alcaldía. Foi quizá un vídeo viral. Bueno, daquela sí, pero o tempo vai poñendo a cada un no seu sitio, como tamén dixo nas eleccións pasadas. Obviamente, desde o Concello de Lalín, pouca forza podemos facer, pero eu, se algo depende de min, claro que voto a favor desta petición. Sigo insistindo de que estas mocións que veñen para facer aquí retórica, pero de pouco valen, porque esta moción podería ser igual unha nota de prensa ou podería ser igual unha denuncia. Eu únome a esa denuncia, fago a miña, e sí que me gustaría que houbera, igual que lle pides unhos plazos a él, eu pedinchos a ti, pois que se tuvera eso en conta, non? Que dentro da moción ou da carta que se lle envíe, que poñan uns prazos e que na súa contestación ou falta de contestación, pois darlle a máxima publicidade en prensa. Porque sí que creo que é interesante a ruptura de maiorías na Xunta, sí que me parece que sería un momento onde se podería presionar desde máis lados, e vos poderíades presionar, pero agora mesmo pois dáme a sensación de que o goberno do PP non vai darnos esa obra porque non lle interesa vendela que a vendades vos. Por lo tanto, simplemente o meu apoio moral e o meu voto a favor. Partido Popular. Ben, Pero tengo que preguntar a mí. Si é referido a alusión, si. Por min encantados. Entendo, creo que tamén algo sería a estructura organizativa e xestión integrada, o EOXI de Santiago, e gustaríame deixar claro, entre outras cousas, que no seu momento vostede falou do desmantelamento da oftalmoloxía, cando nós lle dixemos que estaban traendo un aparataxe novo, que a concelleira Lara recoñeceu que tiñamos un aparataxe mellor que algún que teñen no Instituto de Oftalmoloxía Óptica. Entón, creo que estamos moi alonxados de un desmantelamento. Perdón, eso non é por alusión, Seba. Bueno, pero... Home, eu creo que nós non vamos a ser os que non apoyemos isto. Eva, cantos días hai oftalmoloxía ahora na Lalín? Obviamente. Cantos días hai oftalmoloxía ahora na Lalín? Consulta. Cal é a eficiencia desa consulta comparada coa anterior? A lista de espera que ainda queda da anterior. Non. Sí. Perdona, pero é totalmente diferente. De todos modos, eu non vou... O sea, eu creo que nós non vamos a ser os que non apoyamos isto, pero ben é certo que tampouco podemos ir a extremos e facer aquí unha catombe do que temos. Ben, mire, non llevou... Ten a palabra, adiante. Ben, non llevou a insistir máis no mesmo. Dicirlle que se poñan a traballar, a xestión é outra cousa. Se vostedes están conformes ca forma de facer xestión, ala vostedes, teñen todo o dereito do mundo, pero eu así que están totalmente equivocados. As cousas non se arreglan meténdolle o dedo no ollo a xente que tes que negociar. E vostedes son expertos en meterlle o dedo no ollo a xente que teñen que negociar. Por lo tanto, como eu entendo un tipo de negociación totalmente nas antípodas de vostedes, pois ala vostedes. Eu cando dixen o Ujier non me refería a que eu fale con o Ujier cando vou. Quero dicir que falo con quen faga falta que poida ter unha solución para o meu problema. O meu non, o do meu povo. Por lo tanto, eu non é que ande falando con Ujieres, non. O Ujier pregúntolle por onde se vai a un sitio, non son tan parvo. É unha expresión, así que non me collo ao pé da letra o que é expresión. E mire, eu claro que pedía un hospital comarcal, pero cando vin que non era posible o hospital comarcal,
que a señora Rubio agarrei, envaineina polo ben de Lalín e pactei o CAR. Eu claro que quería o hospital comarcal que era máis ambicioso, pero como sabía que o hospital comarcal nada de nada, aceptei o CAR. E sabe por qué? Por responsabilidade, non porque me gustara. Eu seguiría querendo ter o hospital comarcal como ten Monforte ou por aí, pero a señora Rubio díxome que deso nada, entón, como hai un refrán que di que a falta de pan faragullas van, pois eu aceptei as faragullas. Así que, mire, póñanse as pilas, deixen de facer mocións, ou faganas se queren, ala vostedes, pero se pensan que as mocións arreglan os problemas, non é por aí. Non é por aí. Así que, o gallá, teñamos os servicios en Lalín, nós vamos a optar por ter os servicios. Se hemodiálisis se pon nun privado ou nun público, se no privado se pon hemodiálisis, pero o paisano non lle costa nada como non lle costa no hospital, pois eu que quero é que teñan esa posibilidade en Lalín. Entende? Porque, claro, a posibilidade de facer o público, sabe vostede como a min, que é moi difícil, por non dicir imposible. Ahora mesmo, a hemodiálise tuvo xa as máquinas, xa son máis sofisticadas, incluso hai máquinas domiciliarias para cousas menores, claro está, e, por tanto, claro que o ideal sería que estuvera no público, non cabe dúbida, iso tamén o digo eu, pero entre o ideal e o posible, eu quedome co posible. Por qué? Porque é mellor que a xente teña aquí hemodiálise nun centro privado que non a teña, e teña que ir a Santiago. Por esa sencilla razón. Entón, hai que ser un pouco pragmáticos. E así como eu non tuve en dúbida de recoñecer... Entón, renuncia que a hemodiálise no CAR, non? Non, por favor, estamos de broma. O CAR primeiro hai que facelo. Pero eu que quero é que antes de que se faga o CAR, haxa hemodiálise en Lalín. Entende? Claro que se ven o CAR o gallá, se fixera no CAR, pero se pode ir facendo no privado, despois, cando haxa unhas instalacións axeitadas, xa se pedirá o cambio. Que aseguro que despois é moito máis doado, é moito máis doado. Pero o que lles digo é que sexan serios na xestión, sexan serios, e non anden solo con florituras e poñendo constantemente calcamonías nos cristais. Non. Sexan serios, faxan a xestión que hai que facer, e mire, non pense que o Partido Popular é o que ten que solucionar os seus problemas. O Partido Popular ten que solucionar os problemas donde xestiona. E vostedes teñen que solucionar os problemas donde xestionan. Porque, mire, esa monserga de que a Xunta non lles dá nada, é que lles dá a Diputación, a parte do que lles toca. Pero se nos está rindo de nós, a Diputación que rixen vostedes é malo bloque, que vergonza lle debía dar, que está traendo a Diputación a maiores do que nos toca. Sabe que lle digo? Nada. E nin siquiera naqueles sitios como o vivero de empresas se molestan, porque estalles costando un pastón o vivero de empresas, e teñen ali dúas empresas, na máis, e non fan nada, estando a miñoca como está aquelo. E non se preocupan, teñen ali, gastouse un montón de cartos, por certo, de fondos europeos, que rayan a posibilidade de estar incumplindo, porque eses fondos europeos, o mismo que di vostede... Eu creo que non ten nada que ver coa moción. No, pero ten que ver porque el me meteu... Vamos a ver, o problema é que o tenente alcalde abreu a espita de falar de que a Xunta, como era do PP, que lle negaba o pan e a sal. Tamén a Diputación é do PP. Non, pois exactamente igual. Falar de fondos europeos do PP na Diputación, porque entón falamos das pousadas. No, perdón. Vale. Aí fixos un convenio onde a Diputación non está cumplindo a súa parte. E vostede sabe, están caladiños como zorros. Están caladiños como zorros. E sabe vostede que a Diputación non está cumplindo. Pero bueno, sigan así. Eu de vez en cando denunciarei, no? Pero eso non lle arreglamos os problemas aos de Lalín. Eu con denuncialo, mire, un día traigo aquí unha moción e volvo a poñer a parir a Diputación co vivero de empresas. E vostedes votan en contra, non votamos a favor. Eso vale para algo? Non. E digo yo, en contra miña, non vale para nada. O que vale é que vostedes vayan ali, o señor portavoz do bloque, que aquilo é un bipartito. E máis vostede. Claro, vostede agora, claro, ten un problema que a presidente, pero agora pode dar caña a presidente, poñela firme, Agora dígalle, señora Carmela, en primer tiempo de saludo, que aquí os sanchistas somos a pera. Entón vai ali, colle a presidenta, o señor Vilariño colle a Mosquera e diga, oiga, vostedes estánse cachondeando de Lalín ou non? Eu teño feito con máis dun presidente. Así que, por favor, fagan xestión. E na Xunta, home, fagan a mellor que poidan, pero fagan xestión tamén. Queren seguir tendo mocións? Nós, cando veñan mocións destas, apoyaremos, ya non se preocupe. Pero eso, asegúrolle que non soluciona o problema. Gracias. Por alusión, señor Vilariño. Sí, eu que despois teño unha roda de prensa por este tema, entón non vou estenderme. Pero unha cuestión, bueno, a actitude do Partido Popular é verdad que
eu non vou intervir, porque é realmente alucinante. Resulta, para a Casa da Xuventude temos nós que asumir esa fonte, non? Aí collemos competencias de outras administracións, facemos os traballos de outras administracións. Que? Nas comisións informativas vos, sí. Sí, pero a ver, Pincho, de verdade, tío, a ver se eres capaz de non interrumpir a xente que fala. De verdade, que últimamente levas 2 plenos así. Entón, eu non sei se o teu papel Pincho, a ver, de verdade, pídocho, que seas capaz de escoitar. Eu teño turno de palabra e eu non interrumpín en todo o pleno. Ai, outra vez cos sonidos. Eu non sei o secretario como traduce as intervencións de Pincho, de verdade que me parece difícil, pero bueno. Entón, a cuestión aquí vamos. Digo, non teremos nos culpa de que a Xunta non faga función das súas competencias. Quero dicir, é que parece que o Centro de Alta Resolución non existe na LIN por culpa deste goberno local. É que o de vostedes é de traca, é que o de vostedes é de traca. É o que están afirmando, como non? A cada un, oi, mira, a non se nos chegará con noso. Claro, e non xestionaremos as nosas competencias. Agora, que este goberno, que esta corporación por extensión reclame, a máis mire vostede, eu creo que a actitude de vostedes, eu onte escoitei nun exercicio de fariseísmo total, o presidente da Xunta dicir que non vai facer seguimento do seu partido co tema da P9. Que pois queda todo nese titular. Pero que vostedes nin iso. Vostedes podían encherse o peito e dicir, mire, isto era un tema que nos xestionamos, que puxemos aí os terreos, que nos costou o traballo que vostedes quixeran, non llo negamos, e que agora seguimos exixindo por coherencia isto. Non, resulta que agora a súa actitude é radicalmente contraria. Outra vez máis, defenden, contra vento e marea, a Xunta de Galiza ante un incumplimento, sí, e nós non vamos de vítimas. Claro, por que vamos ir de vítimas? Denunciamos os incumplimentos. No, eu non terxiverso nada, claro. E xa cando me vai o tema da Diputación, é que, mire vostede, discutimos o que queramos da Diputación. Igual coincidimos en moitas cousas, tamén lle digo, pero desde logo, cada un que asuma as súas competencias, Vamos a rematar este debate moi breve. Evidentemente, como dixo o tenente alcalde, despois de numerosas peticións de reunión co conselleiro atendeunos ali con parte do seu equipo. Eu quedelle agradecido ao señor Almuiña e ao seu equipo aquel día e foron inmensamente amables e presuntamente constructivos. Non teño ningún xénero de dúbidas. Ratifico as palabras do tenente alcalde que nos dixeron clarísimamente que en 2 meses estaría unha folla de ruta establecida con relación ao CAR. Eu non teño por que non creer o conselleiro e tampouco comparto, ou polo menos nos tempos que eu coñecía o Partido Popular, tampouco comparto que falar cun conselleiro que dixe que sea todo para sacarte de diante, que con quen hai que falar e con xente do seu equipo. Habrá que falar con todos, non o dubido. Eu coñecín conselleiros do Partido Popular na época de Manuel Fraga bastante executivos que tomaban ali as decisións e que incluso que ellos facían fillos adoptivos de concellos do Partido Socialista como Vila García, por exemplo. Supoño que estamos ante outro tipo de xeración de políticos. Nada máis, procedemos á votación. Votos a favor, unanimidade. Seguinte punto, por favor. Punto número 7. Moción do Partido Popular para a organización de actos conmemorativos do 5º aniversario do pasamento do pintor Alfonso Sucasas. Adiante. Ben, sin dúbida, Alfonso Sucasas é un dos grandes das artes plásticas de Galicia e nado en Lalín, en concreto na parroquia de Goiás. Nos entendemos que este pintor, que non se vendía moito a sí mesmo, ao contrario do que fan outros, donde todo é marketing e publicidade, pero despois as súas obras están onde están. Alfonso Sucasas era unha desas persoas que se dedicaba a pintar o mellor que sabía e, como dicía el, que a pintura fale por min. E a relación pública non era o do seu fuerte. Non era o seu fuerte porque tiña un carácter moi especial e, por lo tanto, eu que convivín con el en máis dunha ocasión, pois... E eu?
pois ocurría que ás veces pois podéramos haber feito algunha xestión que el mesmo non quixera. Eu lembro que se fixo unha exposición antolóxica da súa obra na Diputación de Pontevedra, cando Abeledo era presidente da Diputación, e que o coñecía perfectamente, ambos os dous eran da parroquia de Goiás, e lembro que como foi aquelo, e recoñezo que foi unha gran exposición, pero recoñezo que se lle pudo haber quitado máis rendimento. Pero Alfonso era así, pero eu creo que un pobo que honra aos seus, honrase a si mesmo. Nós o que pedimos é que pasaron 5 anos do seu pasamento, pasan 5 anos do seu pasamento, e, por tanto, pedirlle ao Goberno municipal que organice unha serie de actos, ou un acto, unha serie de actos, en homenaxe a este gran pintor, en homenaxe a este que fora un dos sucesores de Laxeiro, sin dúbida, incluso nas formas, e que, como cumpren estes 5 anos, creemos que un quinquenio é unha boa data para poder facer algo. E logo tamén que se estudie, a través da Comisión de Honras e Distincións, a posibilidade de otorgarlle algunha distinción. Eu non propoño ningún en concreto, pero é cuestión de que nos sentemos e falemos e cheguemos a un acordo, e se é posible que ese acordo sexa unánime. É o que pedimos un pouco nesta moción, porque pasaron 5 anos, perdón, van a pasar 5 anos. Básicamente, ese é o que quero dicir, é que quede claro que se nos vamos ás hemerotecas pode haber mencións, como fago alusión na propia moción, de Diego Bernal, de Francisco Pablos, que é un crítico de arte, de Luis Álvarez Pousa, non fai falta presentalo, de José Antonio Castro Fernández, de Ramiro Fonte, etc. Quero dicir que nós deberíamos, como corporación, rendirlle un homenaxe que se traducira neso, un acto conmemorativo, e logo despois que se lle poida dar unha distinción. Moitas gracias. Non teño nada que dicir, eu non teño problema en apoiar esta moción. Ben, este goberno máis ou menos coincide en algúns dos argumentos. Eu coñecín a Alfonso Casas, pois, non sei, desde neno, desde moi neno. Como vostede pode entender, pois, conocino moito, non? Para ben e para mal. En canto á súa valía artística, eu non sei en quen de considerala, eu teño os meus gustos e as miñas percepcións, e, bueno, sí que me parece un pouco atrevido dicir que era un sucesor de Laxeiro, porque, home, Laxeiro sucesores non ten. Bueno, non creo que haxa esa categoría na arte galega, pode haber coetáneos de Laxeiro tan vos, o Xoane, o Colmeiro e tal, pero non, Alfonso Casas non chegou a esa altura, bueno, pero estou de acordo que aquela exposición na Diputación de Pontevedra fora bastante interesante, ainda que, bueno, os gustos da pintura, pois, cada un ten os seus, non? Pero voto de menos en falta que o Partido Popular, pois, si se preocupa por su casa os 5 anos, pero cando foi o de Willy houve menos preocupación polo asunto de Willy, non? E menos colaboración por parte do Partido Popular. Nós estamos de acordo en que un pintor a salientar en Lalín, un pintor o que hai que ter en conta, un artista de Lalín importante, pero que temos outros artistas tanto ou máis importantes, incluso salvando ao propio Laxeiro, sobre o que non hai discusión. Eu creo que sí que merece un recoñecemento por parte da Vila de Lalín, por levar o seu nome, o nome de Lalín, a moitos sitios. De carácter difícil, sí, home, pois non o imos negar, pero eso na pintura, home, pois... Tamén era Laxeiro. Ou tamén era Laxeiro, era outro tipo de carácter, ou se nos imos ao Renacimento, pois parece ser que Rafael era un auténtico uraño intratable, non? E ninguén vai poñer en discusión a súa valía. Por tanto, non creemos que o carácter teña algo que ver na calidade da obra artística, non? Rafael Buonarroti. Por lo tanto, estás aí con Miguel Ángel. Por lo tanto, creemos convinte, pois, sí, tomar en conta esta determinación, pero a sensibilidade debémola ter con todos, non? Vostede dicía que as obras de su casa poboan o Parlamento galego, hai moitas, tamén ás veces hai que reflexionar por que hai moitas obras de su casa no Parlamento galego, non?
pero se máis, este goberno pois vai apoiar esa moción do Partido Popular. Adiante. Vexo nas súas palabras un certo resquemor, que inda que me di que sí, dime que sí ca boca pequena. Bueno, mire, eu asegurolle que non foi un bon veciño, non só foi un bon veciño de Lalín, un gran pintor de Lalín, non foi un gran pintor de Lalín, foi un gran pintor de Galicia. Ollo, que vostede acaba de tergiversar as minhas palabras. Eu non dixen que non fora un bo veciño Alfonso Sucasas. Non me está entendendo. Digo que se produce... A ver, eu interpreto das súas verbas que as quere apoiar, pero queres apoiar como o can que non xanta. Xa estamos co refrán, bon día. Sí, pero documentense vostedes. Porque, mire, vostede dixo que, claro, que ten moitas obras no Parlamento, pero que iso que había que ver como. Home, iso... Non, dixo vostede que había moitas obras no Parlamento. É certo, pero vostede puxo como dicindo, iso non significa nada. Home, si é non, pero é unha forma de, digamos, de quitar de categoría. Mire, eu non dixen que era o sucesor de Laxeiro, dixen que era un dos sucesores de Laxeiro. Mira, a pintura moderna galega, os dous grandes introductores da pintura moderna en Galicia foron Laxeiro e Colmeiro, dous veciños desta comarca, e crearon escola. Eu, dentro desa escola que pudo criar Laxeiro, eu digo que un dos sucesores é Alfonso Sucasas. Hai outros, pero que un dos sucesores é Alfonso Sucasas. Vostede parece que lle quere quitar de mérito, quítello a vostede. Eu que lle digo é que se ten obras no Parlamento galego, por moito que conocer a alguén no Parlamento galego, asegurolle que non é un cheiñas. Todas as obras que hai no Parlamento galego, ninguna delas, que podía haber outras moitas máis, sí, de acordo, podía haber outras máis, pero se hai ali obras é porque era un pintor de valía. Si non, asegurolle que non as había. Estou de acordo. Podría haber outras máis, que debía haber outra máis, probablemente, pero desde logo as que hai, os que hai son. Que tiña que haber máis, probablemente, pero os que hai son. E a Sucasas era un dos grandes, e non de Lalín, de Galicia. Lástima que non se vendera máis, que aseguro que tería unha difusión totalmente distinta a súa obra, pero cada un é como é, e ten o carácter que Dios lle dou. Así que non teña ningún resquemor. Se hai obra no Parlamento galego, bendito sea Dios. Mellor que sea de Lalín que de fora. Eu, cando ven a alguén verme ao Senado, a foto obligada diante do cuadro que Felipe González lle comprou a Laxeiro. A ele un cuadro enorme onde se entra para o comedor, aquel cuadro de 2 por 1,50, un cuadro precioso, eu sempre fago a foto ali. E comproulle Felipe González ese cadro a Laxeiro. Así que... É que os socialistas temos bo gusto. Oye, pois o de Felipe González non coincide moito co seu nestes momentos, Sí. O gusto de Felipe González é malo seu nestes momentos, están nas antípodas. Digo eu que é un militante disciplinado. Ben, gracias. Bueno, señor Crespo, digo que vostede máis eu algún plato de queixo e algunha taza de viño temos compartido con Sucasas conxuntamente nos vellos tempos, non? Coñecémolo perfectamente, eu non vou entrar no carácter de Alfonso Sucasas, evidentemente eu non son ninguén para falar da súa trayectoria como pintor, máis que con admiración, evidentemente, eu creo que merece un recoñecemento do Concello de Lalín sobre paternidades pictóricas ou non. Ainda estiven falando sábado pola noite con Antón Lamazares sobre ese tipo de temas e parece que non coinciden moito as versións do que di vostede do que di Antón Lamazares, pero quero dicir sobre paternidades posibles, pero eso sempre é discutible, evidentemente, non ten maior trascendencia. Conten co apoio, evidentemente, do grupo de goberno para esta distinción, mirarémola. Tamén é certo que cando fixemos as propostas de distinción do grupo de goberno, preguntáronos se teñamos pensado facer máis e quedáramos que non, porque estaban dicindo que se fixeran máis en pouco tempo que en non sei cantos anos. Pero, bueno, non pasa absolutamente nada. Eu considero que quen as merece, punto. E, por certo, este grupo de goberno sempre vota a favor da xente que aquí se propón. Nin abandona a sala, nin fai este tipo de cousas, porque son xente que pode estar máis ou menos de acordo ideolóxicamente, vitalmente, pero son todo xente de trayectoria recoñecida e, polo tanto, merecen que se lle honre por parte do Concello de Lalín, faltaría máis. Procedemos a votación e punto. Votos a favor? Unanimidade. Seguinte punto. Punto número 8. Moción do Partido Popular para solicitar á Deputación Provincial de Pontevedra a preparación dun plan para a finca de Mouroiscade que permita a actualización de instalacións, material técnico e xenético da mesma.
Pois ten a palabra o Partido Popular. Bueno, bos días de novo. Vou a presentar eu esta moción porque, como ben sabedes pola prensa, é unha aportación que fai Novas Xeracións e que nos transmiteu que a solicitáramos en pleno. Entón, bueno, vou poñer un pouco en antecedente, como ben figura xa na moción. Polo ano 2001 botou a andar o Programa Integral de Mellora de Xenética de Galicia. Foi un referente non só galego, senón tamén nacional, polos seus embrións de altísima calidade de selección xenética, características espléndidas tanto para a produción láctea como tamén na cría de xovencas. Isto garantía, de algún xeito, unha línea xenética na vanguarda da calidade, chegando no ano 2009-2010 ao punto máis alto, que chegou a ser o número 1 en ICO, que sería a avaliación xenética de primeiro nivel estatal. Actualmente prodúcese un estancamento, cando en 2009-2010 había uns altos niveis de selección xenética da finca, isto tamén se traducía ao mesmo tempo nunhas elevadas cualidades xenómicas nas explotacións da zona. Entonces, actualmente prodúcese un estancamento chegado ao punto no que hai explotacións en Lalín e na comarca que teñen unha maior calidade xenética que a propia finca de Mouriscade, cousa que entendemos que non debería ser así. Sitúase actualmente no número 26 ICO. Entón, isto supón unha falla de atractivo tanto para os compradores de embrións como para as xovencas de recría. Entonces, con esta moción, Novas Xeracións e o PP de Lalín pretende poñer de manifesto a necesidade, ao mellor, por así chamarlo, dunha nova revolución xenética. Con lo cual, os acuerdos que pedimos nesta moción sería instar a Deputación a un plan de modernización da finca, instar non só a Deputación, sino a vostedes a que a insten e a que fagan xestión para que esta moción poida ter un pouco de validez. Entón, o que pretendemos é que volva a ser referencia e que... Por que te ríes, Paco? E que dé realmente un servicio real, valga a redundancia, aos gandeiros da comarca e, tamén de todo Pontevedra e Galicia. No segundo punto que pedimos é que se contemplen distintas cousas que consideramos que son importantes e que serían as líneas básicas. Por un lado, unha mellora no programa da implantación de embrión, como se facía hasta non fai moito tempo, mediante a importación de embrións da América do Norte e de Centro Europa, e tamén novo aparataxe técnico. Entendemos que a maiores do servizo que isto redundaría nos gandeiros, tamén entendemos que podía dar unha maior rentabilidade á propia finca, porque unha vez se aumente a calidade xenética, poderíamos ademais aumentar o precio da recría, da venta da recría e o precio dos embrións. Por outra banda, o impulso no ámbito da xenética, que parece que é moi prometedor, co tema do xenotipado. A día de hoxe xa hai veterinarios que na zona fan xenotipado e choca un pouco que unha finca como a de Mouriscade, que estuvo na cumbre en todo este tema, que a día de hoxe non o fagan e non esteo tanto. Trátase dunha mostra de ADN, que neste caso se podería facer entre 1 e os 3 meses, para saber os rendementos, as actitudes e as carencias do animal. Iso está frente aos test que se utilizaban antes de progenio ou índice pedigrí, que terían menos fiabilidade, e a maiores terían que pasar 3 anos nas femias para poder evalualo. Entón, consideramos que isto aportaría uns beneficios importantes para que as explotacións puderan facilitar unha mellor selección na recría e así xa de 1 mes, 3 meses que tivera o animal poder saber se é o máis competente e o mellor para utilizalo para a recría. A maiores deso, entendemos que as explotacións que teñen menor posibilidade de selección permitiríalles, entre outras cousas, a técnica, por exemplo, do acoplamento, que sería escoller o toro adecuado a esa becerra. Entendemos tamén que isto pasaría tamén por un aumento da interrelación entre a finca e os gandeiros, e por iso incluímos tamén o laboratorio móvil, o tema da páxina web, que creemos que é importante,
A actualización das instalacións é que, mediante esta interrelación, se poida atender dunha maneira máis directa as demandas das nosas explotacións que agora mesmo non se ven cubertas por parte desta finca e non dá o servicio que as explotacións da comarca requiren. E, por último, remitir esta moción a todos os concellos do Deza e tamén á Estrada de Forcarei para posteriormente leválo á Deputación. Moi ben, moitas gracias. Señor Cruz. Esperemos que teña algo de recorrido a moción. Tampouco teño problema por apoiala. Señor Hermida. Bueno, vamos a apoiar a moción desde un principio, pero aquí no párrafo onde pon nos últimos 2 anos, a diferencia fora menguando ata situarse Moriscado número 26, non, é no número 29. E non ven dos 2 últimos anos, que ven desde a mingua na finca de Moriscada xenética ven desde o 2009. Sendo vicepresidente eses anos todos, non se creo. Desde que a colaboración, o goberno do señor Feijóo decidiu cerrar a finca de Vos, a UTE de Vos, como era conocida, que era a colaboración que había con Moriscade, onde implantaban embrións de Vos nas vacas de Moriscade. Porque no 2015 o posto da finca de Moriscade en Ico xa era o número 18. No 2015. E agora mesmo é o 29, vai seguir caendo. Estamos traballando tanto a Fricor como eu, como o mesmo técnico da UTE de Moriscade, da Unidade de Transferencia Embrionaria, que a diputada, reclamándolle todo isto, un pouco máis aínda. Unha cousa que podemos meterlle dous cambios aquí, por exemplo, a dotación a dotación que permite a impulsión da xenómica, firmouse hai un mes con CONAFE un convenio para xenotipicar todos os animales de Moriscade. E despois engaderíalle a página web, que non sí, te referiches a ela, pero non está reflexada. É máis un becario para axudar ao técnico que hai que non dá feito o traballo. Vamos a votar a favor. Que houve un becario aí 5 anos formándose, cando estaba formado e o deixaron marchar. Por o ano 2013 ou así que se marchou. Que votaron fora, que quería se quedar, pero votaron fora. E outros non dá feito o traballo do fluxo que se están facendo actualmente nas explotacións. Bueno, non continuastes. Bueno, aquí contratos prorrogados hubo uns cuantos, polo que se ve. Sigue, señor Hermida. Porque está no ano 2016, Héctor implantou 300 embrións facendo fluxings en explotación xa fora de Moriscade, facendo o que fai Moriscade, non sei que chegaba a veces, ten chegado a miña casa a facer un implante de embrión ás 6 da tarde sin xantar. E necesita alguén. Eu digo de meter no tema de acordos, que me imagino que ven no impulsión da xenome ou no actualización de instalacións, como a página web para que todos os gandeiros do norte da provincia sepan en todo momento os embrións que hai. E ademais o do becario, porque Héctor necesita axuda, que el solo non dá, non pode con todo. Moi ben. Eva. Vale. Obviamente, esa transaccional, máis que aceptada, eu creo que por parte nosa, encantados de que haxa máis personal. A maiores comentarche que o convenio con CONAFE realmente é un pequeno paso, pero en realidade o que piden os gandeiros é un paso máis alá. O que se pide non é que se xenotipe, o sea, de que non se faga o xenotipo
únicamente das vacas que hai actualmente na finca de Mouriscade, sino que tamén se faga ese xenotipo das granxas e das explotacións que teñen a día de hoxe unha maior puntuación. Entonces, entendemos que é un pequeno paso, pero que queda moito aínda, e que realmente é un convenio que, polo que eu entendo, foi porque CONAFE elixeu a finca de Mouriscade para realizar o estudio aquí. É dicir, creo que foron, hasta onde eu teño as informacións, foron eles os que solicitaron facer ese estudo que realmente o tema do xenotipo vai a maiores. É que hai un móvil sonando. Parou agora. O tema do convenio de CONAFE non é solamente xenotipo, sino que realmente o estudio serían 4 ensaios de 12 semanas, creo recordar, para comprobar tanto o consumo diario como a produción, o porcentaje de grasas, proteínas e demás. Sería o básico, o máis importante do estudio, e logo a maiores queren xenotipar a cabana que hai na finca de Mouriscade, pero entendemos que é importante que isto se estenda ás explotacións que estamos recoñecendo todos que a día de hoxe están en calidade xenética por encima da finca de Mouriscade. É dicir, que o mellor necesitaríamos comprobar realmente o xenotipo destas que hai nas explotacións. E a día de hoxe na finca de Mouriscade non se pode facer, e se o fai algún veterinario. A maiores, o do que comentabas de que o tempo, de que necesitará outra persona seguramente o técnico. A maiores entendemos que o laboratorio móvil sería importante porque evitaría moitos desplazamentos e podería facer moitas cousas in situ. Entón, nada, simplemente dicir eso, e que obviamente entendemos que isto non é un proceso que decae de hoxe para mañán, pero sí que é certo que se estuvo nos últimos anos invertíronse 2,5 millóns de euros nun laboratorio que está ali para ver. Entón entendemos que agora é o momento de darlle un empuxe á xenética que puido quedar un pouquiño aí, como podemos ver, nos últimos anos, máis, porque me está vostede recoñecendo que pasou do puesto 15 ao puesto 26, 29, creo que era o 26, no ano 2016, e entonces é unha baixada importante nos últimos 2 anos. E nada máis, por a nosa parte, entendo que a transaccional totalmente aceptada, e o importante é que non só A transaccional. Tendréis que dar a transaccional... o de personal, que teña máis personal, pero me tendréis que dar un... Espera, unha cousa. Rematamos os turnos e logo concretamos, se vos parece. Vale, eu simplemente añadir esa pecho de feito que, de todos modos, esta moción, a xente que a propón, nós como Partido Popular, entendemos que non é unha moción para quedar encima da mesa. Consideramos que debemos apoiar os gandeiros en todo aquilo que depende directamente da nosa man, entón creo que podedes facelo, que se pode loitar coa Diputación para que isto se faga e se leva a cabo. Sí, eu tamén creo que hai que apoiar os gandeiros. Vamos traballando tanto Hermida, a dirección da Fricor, Hermida. como eu, como... Cruz, algo máis? Adiante. Como técnico do Mouriscade, estamos pedindo isto todo, por eso, a parte do becario e todo, por eso te digo metelo aí, porque é o que estamos reclamando xa fai un ano. Totalmente de acordo, eu simplemente decir eso, que se traballe, que se xestione, que non quede simplemente nunha moción. Xa fai un ano, porque, claro, a cousa ben de vello. No ano 2009 había un grupo de 50 gandeiros da Fricor que propoñaron poñer pasta, lle propoñaron á Diputación poñer pasta para comprar embrións en Estados Unidos, Canadá e Centro Europa. Pasta de diñeiro, vamos. Poñer diñeiro do seu bolsillo, cartos, que foi rechazado por a Diputación naquele momento. Entre, para dar nombres, que estaba na reunión, onde foi a reunión, estaba Ganadería Manteigas, Alberdón, Carballeiras, Ganadería Blanco, Ganadería Midón... É que para eles é importante que isto se faga e ter aí ese... Pero van esmorecendo desde aquelas, e vai seguir esmorecendo porque en 2, 3 anos, aunque agora mesmo se empeza a implantar embrións de máxima calidad, non van a empezar a aparecer os resultados. Obviamente, pero igual eu refírome que se se fai o xenotipo non só co convenio con CONAFE, sino que se faga tamén nas explotacións, que temos unha maior puntuación que na propia finca, igual eso se pode acelerar un pouco máis, facendo despois, o sea, escollendo a mellor, facendo, bueno, co semen sexado e demás. Entendo que se pode facer dun xeito máis rápido. Bueno, a explotación xa se está facendo particularmente, cada un xa está xa notificando o que lle parece que pode valer.
agradeces este diálogo constructivo. Concretamos a transaccional, se lle parece, para que tome nota o secretario e procedemos a votar. Vale. Entón, como queda? Digo, porque é o que lle vai preguntar el. Si era a transaccional, comentabas de incluir un becario ou incluir máis personal. Non sei, eu creo que... Un becario. Un becario. Eu creo que se pode ser máis personal tamén podemos pedir outra cousa, É que se meten un becario van a formar outra vez a unha persona para que en X tempo teña que irse. Claro, entón sería mellor pedir pois ao mellor outro técnico que axude. Claro, é que un becario volvemos estar na mesma. Bueno, pedimos outro técnico. Outro técnico. Pois que quede na transaccional que... Moi ben. Un técnico no punto 2, non? No fondo, vos que coñecedes tanto a lei, que dicedes que coñecedes, como non se poden crear plazas na administración, realmente o que estamos pedindo é personal interino que non pode estar máis de 3 anos, vale? É dicir, falader moito da lei laboral e tal, pero a descoñecedes por completo. Persoal interino non pode estar máis de 3 anos. Vale. Bueno, procedemos a votación, entón. Votos a... Perdón. Procedemos a votación. Votos a favor? Unanimidade. Seguinte moción, por favor. Punto número 9. Moción do Partido Popular para o acondicionamento das instalaciones do Centro Hípico de Mouriscade. Pois teñen a palabra o partido que redacta que presenta a moción. Bos días. Moi ben, Armida. Nada, é unha moción na que solicitamos unhas certas reparacións e acondicionar un pouco o picadeiro de Mouriscade. Fará 2 semanas, máis menos, dirixímonos a eles para ver un pouco as necesidades que tiñan, como está a instalación, trasladaronos varias demandas que nos creemos que son necesarias, non? Varias que son necesarias para un bo uso e varias que son necesarias para que o edificio siga mantendo un mantemento axeitado, non? Que despois non teñamos que facer unha inversión moito máis grande. Estamos falando de inversións pequenas, inversións que penso que serán acometidos sin ningún tipo de problema e que van a redundar na mellora de todo o que ali se practica, non? Ali van rapaces que ao final necesitan dunhas instalacións, penso que axeitadas, e tamén que van refletir un pouco na mellora de imaxen daquela zona, non? Por todo isto, instamos o Goberno a que se peche unha pista na que practican ali os rapaces, que se lle poña un sistema de rego por culpa de que levanta moito polvo, tanto para os animales como para os rapaces que practican, crea problemas, que se dé un tratamento a todo o edificio, porque é un edificio con vigas de madeira que están en unha situación bastante deteriorada e que non vaya a máis, que agora será correxido e que consideramos que non é unha obra moi cara, que se habilite unha zona para os pais, que unha demanda esta xa de vello, que se habilite unha zona, porque todos conocemos que Mouriscade é unha zona moi fría, no inverno é insoportable estar ali parado a ver. Que se instale un colector para o esterco que xeneran, un esterco que agora lle recolle a finca de Mouriscade, pero que se instale un colector para dar unha imaxe máis axeitada, que se retire dali unha cantidade de árbores de poda que se fixo e demais, que están ali amontonados, que non dan a mellor imaxe daquelo, non? Pola miña parte, nada máis. O sea, un pequeno hipódromo de la Zarzuela, é unha cousa. Un pequeno hipódromo de la Zarzuela, digo, en resumen. Ben, No, espera, señor Cruz. Perdón, José. A min preocúpame a colocación dunha caseta de recepción moito, porque se lle dá unha asignación presupuestaria como a caseta de Vilatuxe, é para pensar moito o sentido do voto. Non sei, vou esperar os argumentos do Goberno e decidirei o meu voto.
Pois adiante cos argumentos do Goberno. Ben, eu en gran medida podo coincidir coas demandas e a exposición que fai o Partido Popular, implícita vai no que relataba José Antonio, que realmente houve un abandono de mantemento durante todos estes últimos anos, porque se as vigas de madeira están mal, se a pintura está mal, se o peche está mal, se houve que cambiar area, se houve que cambiar estación eléctrica, se houve que reparacións de fontanería cada 2x3, evidentemente, pois, houve que cambiar a area. Evidentemente, nestes últimos anos non se fixo absolutamente nada, nos anos vosos. Nestes 2 anos cambiouse a area, cambiouse parte da instalación eléctrica, arregláronse cuestións de fontanería, púxose unha luz fora que facía falta, arreglouse a valla, limpouse de maleza todo aquelo, e se falamos de envelecemento de área de Vilatuse, de Vilatuse fala o señor Juan José Cruz, da área de Mouriscade, queda claro que este goberno fixo un gran esforzo porque aquelo estuvera ben. Non haberá dúbidas, porque, bueno, ti mesmo podeches comprobar e o comprobas todos os días o mantemento que hai. Ali hai frío, ti sábelo ben, claro, acabas de dicir que pasa moito frío, é claro que ese frío pode afectar as instalacións. Non, dixeches ti, non o dixen eu, non? Pero todas esas demandas tamén sabes, porque reuniches ali, eu sei como foi esta demanda, que incluso temos os orzamentos. Teño o orzamento preparado por prioridades, vale? Porque hai que establecer unhas prioridades, o que non se pode facer todo de golpe en Mouriscade, todo o que non leva feito. Primeiro, creo que o máis importante é o tema do riego. É dicir, primeiro é mellorar o riego da pista cuberta para que non se levante polvo. E despois ver o de pechala para o inverno, si, pintar e darlle un toque ás vigas. Claro que se en Mouriscade imos meter esas cantidades, porque todo o que se aí pois pode andar alrededor dos 20.000 euros aproximadamente, todo, máis ou menos, todo o que estás pedindo pode dar alrededor dos 20.000 euros, coa caseta igual un poquinho máis. De algún lado teñen que salir os cartos, non? De algún lado teñen que salir os cartos. Entonces eu creo que é responsable que o Concello, bueno, pois terá que mirar de que forma se optimiza a xestión de Mouriscade. Terá que miralo. A verdade é que hai espitas que ás veces é mellor non abrir, pero, bueno, parece que hai esa intención. De todos os xeitos, este goberno vai a cometer algunha desas melloras, sen dúbidas, sen lugar a dúbidas, empezando polo riego e pola mellora de algunhas zonas que sí, que habería que mellorar, sobre todo a pintura, que dá un poquinho de mala imaxe. Pero xa digo, froito dun abandono bastante prolongado. O ano pasado, mesmo en verán, para que tuvera un campeonato provincial, cambiouse o drenaxe da pista, pusose area e tal, pois creo que foron alrededor de 6.000 euros. Bolo investido. As instalacións eléctricas, pois metimos alrededor de 2.000, 3.000 euros. É dicir, que sí que se está facendo ali obras de reparación, mantemento e mellora, pero pouco a pouco, vale, pouco a pouco, porque, pois, seguramente ti coñeces instalacións que necesitan de xeito máis prioritario que se intervido en elas para melloralas, non? Entonces, bueno, pois, vamos facendo as cousas, nos tomamos a consideración esta moción, eu estou de acordo, vale, porque senón non estaría traballando en todos eses aspectos, non? É dicir, coñezo perfectamente as demandas que traes a pleno, porque me son reiteradas, e o que trato é ir administrando na medida do posible esas melloras, como fixemos nestes 2 últimos anos. José Antonio. Está ben que me diga que é dun abandono anterior, está ben. Seguimos no mesmo erro, recoñezamos que hai abandono e non fagamos nada. Non fagamos nada. Dicir que como non facemos nada, que non cambiaches área en 20 anos. Está ben, pero mire, cambiamos área en un ano. Estou de acordo con vostede en todo o que plantexa, está ben, en todo eso. O que vamos a facer é que vamos meter 13.000 euros nun estudio, non sei que, para ver o que vamos a facer con un edificio, e vamos deixar caer outro, para despois facer un estudio de outros 13.000 euros para saber o que vamos a facer. Aquí os que deixan caer edificios o del vos. Pero vamos a deixar caer ese, bueno. E vamos a gastar aquí os que deixan caer edificios o del vos. E vamos a gastar outros 13.000, para ver despois o que facemos con ese. José Antonio, cando... Se estiveran ben as instalacións, vai a gastar 13.000. Non vou facer o que ti fas, perdona. Pois para non facelo.
manda truco. E con esa seguimos en que aquí o único problema que lle vexo a isto é que si estaba eu detrás desto o de sempre, é o de sempre. Só íbamos facer, tocamos nós, empezan chamadas, empezan mensaxes, empezan certo tipo de cousas que considero que non nos levan a ningún lado, non? E que ao final o que fan é ir en prexuicio de xente que está traballando por un ámbito e ao final o que repercute é en iniciativas que a ciudadanía ten aí, non? Falaba vostede de acondicionar, vale, acondiciona dun lado e desacondiciona do outro, porque toda a maleza que limpiaron nun lado foron a botala ali e leva ali, desde que se cortou aquelas árbores todas, levan ali colocadas, nadie moveu nada, nadie fixo nada e seguen ali. Pois vale, pois sigamos con ese mensaxe de turismo, que aí, con esa imaxen así, vamos mal. Pola miña banda, decirlle que se lle parece moito 20.000 euros, non sei, atoparemos 20.000 euros mal gastados en moitos sitios para certas iniciativas que creo que son de xustiza, independentemente de que me veña vostede a decir que de antes, de agora, botelle a culpa a quen queira, bóteme a min toda, pero fagámolo, fagámolo. Non é eso que predican vostedes, pois fágano, non hai máis. Ben, estaba... perdona, José. Desde logo que as cousas están mal, pois actuar hai que actuar sobre elas. Unha vez reconocido o erro, que é unha verba a ter en conta no concelleiro do PP, eu, despois de darlle unha pensada, creo que hai varias cousas que nas dúas partes se poderían chegar a confluir. Unha delas, entendo de que se poden temporalizar, ou se non temporalizar, recoñecer o orde de prioridades da moción que pon o PP, e dentro desta orde de prioridades eu poñería un pequeno matiz, debatir sobre cales delas poden ser feitas estas actuacións pola Brigada de Obras, e unha vez acabado este debate eu non impoño, desde logo non impoño, pero suxiro que dentro do acordo estivera a reflexión de que a caseta que se coloque ali non poida esta caseta superar o importe, por poñer un importe de 5.000 euros. Ben, claro, que veña aquí o PP a decir que deixamos caer edificios, aqueles que fixeron derrubar edificios en Lalín e que fixeron un gasto brutal que supuso este Concello 3 millóns de euros, comprar un parking, outro millón, derrubalo, que é, non, jeta non, é un feito, non? Sí. Que é unha piscina que leva 5 anos abandonada, rompéndose, que digan que cousa nosa, pois ten gracia a cousa, non? Mire, vou dicir unha cousa, ahora mismo imos meter no Lalín Arena para rematalo, porque claro, vostedes o Lalín Arena compraron por 8 millóns, pero non o remataron. Este goberno cada pouco vai pintando partes que quedaron sin pintar, é dicir, o Lalín Arena, vostedes compraron 8 millóns o Lalín Arena, pois cada pouco vamos pintando unha parte que quedou sin pintar, vamos pintando outra que quedou sin pintar. Ora, a pista de hielo que non existía, porque aquí pagamos 8 millóns pensando que había pista de hielo, pero logo non había pista de hielo, compramos o Arena. É dicir, aquí os modificados co Arena eran así, funcionaban así. Quitámoslle servicios ao Arena, nos modificados, pero aumentámoslle o precio. Falamos do Arena, quere? Sí, cando queiras. Aumentámoslle o precio. E ora vamos meter 62.000 euros en arreglar a pista de xeo do Arena. Coñécela ben, aquela zona e tal, non? Segura... non crees que esa zona hai que decentala? Pois carai, moitas veces a pedides algúns, non? Pero bueno, eu tomo en consideración, evidentemente, que hai unha necesidade
E é unha necesidade que haberá que ir tomando, pero marcando prioridades. E é certo, porque hai que marcar prioridades. Porque aquelo non se foi determinado de casualidade, pero volvo a repetir, este goberno, desde que chegou, dedicouse moitísimos esforzos a esa zona. Por certo, había máis institucións e outros organismos que tamén querían participar naquel club hípico, é dicir, vostedes saben, non? É dicir, aquí hai máis organizacións, pero hoxe en día está o club hípico Juan de Oliveira. Ben, di que hai abandono, que hai cousas abandonadas. Mire, eu o abandono máis significativo que vin ali, vou dicir, na parcela que hai para baixo, onde teñen os cabalos, un día dixeron, mira, é que hai aquí isto, todo cheo de pinturas, de botes de pintura, non sei que, dun obradoiro que fixeron vostedes, e de repente cheguei ali e estaba todo ciscado por ali. Facían obradoiros e en vez de reciclar o liso, botaban no moriscade. Que pasa? Que ahora hai que contratar un sector de residuos autorizado para levar ese liso, é dicir, que tamén eso vai costar. Está ali, pode verlo vostede, non sei se o levaron a ver esa parcela, do outro lado, e vostede traballa ali, pode verla cando queira, non? Vale. Entonces, o que quero dicir é que hai cousas que mellorar, que se van mellorar, supoño que tamén lle falarían de algunhas portas, de algunhas pechaduras que están mal, pero claro, sempre tendo en consideración que o mantemento e os investimentos do Concello de Lalín non poden ir en balde, non pode ser que se favorezca a uns e a outros non. Que se ali se pagan unhas cuotas, quero supoñer que igual se pagan unhas cuotas, pois haberá que regularizar esa situación, creo eu. Ou vostede descoñece esa situación? Contésteme, descoñece esa situación? Non descoñezo a situación, pero... Vale. Pero... Regule vostede o que queira. Que ten que ver eso con que está... A sostibilidade... Ao final estamos falando dun edificio que é municipal. Sí, pero... Un edificio municipal. Non me veña vostede aquí ahora con quen ten que... A sostibilidade hai que mantela. Pois fago. A sostibilidade hai que mantela. Teno fácil. Sí, por teno eso. Fácil, paso a xestión municipal. Por eso. No, xestión municipal, saber, descoñezo se hai outro tipo de xestión. Ou vostede coñece que... Faga vostede xestión de aquelo, das actividades e de todo. Faga vostede xestión municipal. Vostede cando estuvo ali coñece outro tipo de xestión. José Antonio, tes o último turno, o sea que deixa rematar o tenente alcalde e despois disso. Adiante. Para poderme contestar logo. Digo por ordenar o debate, de acordo? Poderme contestar logo. Bueno, aparte disso, claro que imos mellorar. Xa lle digo que imos comenzar polo rego, vale, que é o máis prioritario, o peche a ver se lle dá feito para o inverno, e a mellora da pintura e de algunhas portas e tal. Pero xa digo, tamén, pouco a pouco, porque cambiouse a area, que foron bastantes cartos que salen de todos os larinenses, e cambiouse ali a area. Vostede non cambiou a area non sei cantos anos, que lo daba medo. Espera, vou dar a cruz porque pechas ti, non? Entón, adiante, se quere. No, perdón, esta é a terceira intervención. Pero equivoquei, disculpa. Cando presenta... Que sí que me equivoquei eu. Un contesta outro, presenta un, contesta outro. José Antonio, outro. pechas, adiante. Por que pecha, José Antonio? O sea, pecho eu, pero, quero dicir, porque presenta el a moción. Porque a presento eu. Claro. A moción presentámola nós. Contesta o goberno, defendes ti, defende o goberno, son dous turnos. Pero para aquí ahora xa descoñecemos un Vale, perfecto, podo lle contestar? Sí, podes. Pois xa está, é o que vou. Escoita, isto, Pincho, isto chamase turno de palabra por cortesía. Vale, pues espero que teñas en conta. Gracias pola cortesía. Sí, efectivamente. Patrocinado pola cortesía inglés. Eu botes de pintura non vi ningún. O que vin foi botes de maceteiros que se utilizaron nun obradoiro, que están ali. Vale, perfecto. Que, a ver, están ali colocados, ben colocadiños, que non lle vexo ningún problema a eso, máis que a retiralos. Despois, eu a vostede non lle botei a culpa, xa así o entendeu, non lle botei a culpa de ningún edificio en ruínas ni nada deso. Eu que lle dixen é que vai meter 13.000 euros nun estudio para ver o que vai pasar, E despois meteremos algo máis para proxecto, e despois meteremos algo máis, e pareceme moi ben, está vai quedar aí no seu haber, no seu debe, se o fai ben ou se o fai mal.
O que lle digo eu é que non pretenda, co de Mouriscade, edificio público, municipal, non pretenda facer o mesmo. Correxamos as deficiencias que poida ter, agora que estamos a tempo, porque agora estamos a tempo. Non estamos falando dunha catástrofe, estamos a tempo de facelo. E, ao mesmo tempo, decirlle que a xestión, se quere levar vostede desde a Consellería de Deportes a xestión daquelo, lévea, sin ningún tipo de problemas. Pero tamén lle advirto, caro, lle vai costar, porque temos a xestión do pabellón municipal como está, do Lalín Arena como está, sumémoslle outra máis, do campo de fútbol como está, sumémoslle outra máis, sumémoslle outra máis. Sumémoslle... Está todo de maravilla, está todo de maravilla. Se quere, non me faga falar. Non me faga falar, non me faga falar. Porque en breve, fai nada houve un campeonato aí e está todo de maravilla, non? Non me faga falar. Non me faga falar porque o pabellón municipal está de maravilla. Quere ver unha foto sacada donte de un banco con unha punta para arriba, nunha instalación na que hai nenos pequenos. Venga, home, de que me está falando? Cantos alugueres leva? Sacaches a foto, pero non arreglaches o clavo. Esa é a actitude do Partido Popular. Non arreglei o clavo, non. O que foi é que quitei o banco dali. Quitei o banco dali. Porque me preocupa que ao mellor o meu fillo, se poida ir a clavar ali. Se pode ser o meu de paso, agradezcocho. Como? Se pode ser o meu de paso, agradezcocho. Moi ben. E con eso... Remato, un momento, remato. O que lle digo é que vale, podemos facer para que máis xente participe da instalación ou o que vostede queira, eso está ben, pero non se meta vostede en cousas que non vai dar feito, en buscar xestións que non vai dar levado a cabo, non as vai dar levado a cabo. Busquemos unha participación de todo o mundo como ten que ser, pero sin olvidar de que aquelo é unha instalación do Concello de Lalín, non é de nadie en particular, nin de... De acordo? Moitas gracias. Procedemos á votación. Votos a favor da moción do Partido Popular. Non, pecha el, xa. Se queres decir algo, pero estamos votando, xa. Simplemente demandar que se estean atentos ás obras, tamén eu estarei e pouco máis. Supoño que a execución e as prioridades para o noso goberno, pois, no seu momento falarás en prensa de como se actuou. Bueno, votos a favor, votos en contra, dame... De acordo, prego disculpas. Entendín que xa estaba e que cando dixen en contra tal, pero está claro que está a favor. Abstencións, grupo de goberno. Moi ben, seguinte punto. Resultante final é o mesmo. Ten a palabra. Neste primer turno de intervención vou ser escueto, vou simplemente valorar que teño a desconfianza de que o grupo, a desconfianza de que o grupo mixto nada, o grupo mixto en Lalín non está creado e a lei ampárame para pedir unha serie de eliminacións ou devolucións do que foron as asignacións aos partidos, porque entendo de que se cobraron ilegalmente. Entendo de que os órganos, os grupos de goberno, tería que estar formado, terían que formarse o grupo mixto para que poidera estar aí a PAC e o BNG, porque non poden ter grupo individual, grupo unipersonal. Unha vez visto a lei, pido o informe que demando á Secretaría para que enxuicie o tema e nese momento pido a devolución dos cartos. Obviamente, isto ven traigo aquí porque sintínme vulnerado dentro de moitos dos meus dereitos como cidadán, xa non como concelleiro, e entonces é unha forma de denunciar que as imposicións
os xogos de intereses ou as compras de vontades poden estar influenciadas por estes fondos que os partidos disfrutan delas. Ademais, a denuncia que quero facer é que cando deixei o Concello se me retirou material, despacho, que creo que foi ilegal. Xa anunciei na Xunta, nas comisións informativas, de que non é o meu interese entrar en procesos contenciosos administrativos, a non ser que a causa de urxencia ou de gravidade o fixera merecedor. Considero que fun expulsado do pleno ilegalmente, considero de que non é de recibo ser un concelleiro desta corporación e ter que imprimir fora un documento, ademais, coa declaración do funcionario xa por reiteradas veces de que recibían órdenes para vetar certas colaboracións ou actuacións do funcionariado con Juan José Cruz. Unha vez que Juan José se puxo en contacto coa Valedora do Pobo, tamén gracias a que houve máis demandas como das actas da Xunta de Goberno local, parece que se empezou a mover un pouco o goberno. Creo que o que teñen medo é a informes, a notas de prensa, a enxuiciamentos da Valedora do Pobo, e, polo tanto, vin un movimento xa dun trato diferente. Polo menos xa non intentando estigmatizarme, hoxe vexo un trato correcto hacia a miña persoa e quero que siga mellorando ese trato polo ben da democracia e polo ben de respetar as leis. Na seguinte intervención, se queredes, leemos as leis que teñen a moción, que están na moción, ou mesmo vos podedes lelas. Partido Popular. Ben, esta moción do concelleiro non escrito parécenos ben, salvo que queremos propoñerlle unha transaccional con respecto á parte dispositiva. Eu podo entender que o que di que, atendendo ao que di o artigo 79, se permite ao concelleiro non escrito poder contar con un despacho local para fazer a súa tarefa da oposición. Eso parece máis razonable porque é un máis da corporación e, por lo tanto, en algún sitio teria que estar, sobre todo que lle deixen facer como os demais grupos, se hai que facer unha fotocopia, iso que acaba de afirmar de que ten que ir facer fora do Concello, non me parece recibo. Por lo tanto, esa parte parecenos que sí. O punto primeiro, que informa o secretario, tamén nos parece que sí. E logo, no punto 2, que pon en caso de non haber dereito, de non ter dereito a estar constituídos como grupo municipal, terían que devolver as percepcións económicas que viñeron recibindo dos últimos anos. Eu aí pediríalle para votar a favor que retire ese punto, porque no seu momento houve un acordo da corporación por unanimidade, donde propomos unhas asignacións aos grupos e, por lo tanto, que o secretario informe, pero daquelas, a verdade é que eu teño que recoñecer que nós non coñecíamos que para ter grupo que facían falta un mínimo de 2. Eso, lóxicamente, tiña que facelo, non que para ter grupo municipal propio que tiña que haber 2. Eu recoñezo que eu que non o sabía, o secretario nese momento tampouco nos dixo nada, por tanto tiramos para diante cun acordo donde se repartía un tanto por grupos e ese acordo foi unánime. Por lo tanto, eu pediría ao concelleiro un escrito que retire o punto 2 e estaríamos dispostos a votar a favor para que faga o informe o secretario e logo, unha vez que faga o informe o secretario, se decida sobre a mesma cuestión. En principio, é o que lle pido ao concelleiro. Teniente alcalde. Ben, en primeiro lugar, escoitei unhas palabras que dicía que se cobraba ilegalmente os grupos políticos en Larín. Aquí ningún grupo político cobra ilegalmente. Xa decir esas palabras non son dignas de estar neste Concello, porque todos os cobros dos grupos políticos pasan polo secretario e pola interventora e evidentemente están fiscalizados. Por lo tanto, decir que se cobre ilegalmente neste Concello pois é unha auténtica barbaridade, calquera dos grupos políticos. É certo que a lei pon que hai que ter un mínimo dos concelleiros, eso sabíamoslo todos, pero eso non é de agora. É dicir, eso, todos...
Non, a lei estatal non, pero a lei galega pon 2, pero xa hai moito tempo, Totalmente. Pois eu sabía, teño a é que vostede coñece a Cristóbal Fernández, non? Pois Cristóbal sabía perfectamente eso, xa sabía do anterior mandato, sabía perfectamente que Camilo non podía telo, o grupo, pero como había un acordo tácito entre todos os grupos da corporación, pois se decidiu respetalo. No anterior mandato e esta, porque no anterior mandato tamén hubo un grupo unipersoal, que eu non sei se o concelleiro non ha escrito ten algún interese en que algúns non teñan asignación e outros sí, porque se houbera que devolver nas administracións públicas as devolucións son 4 anos para atrás. Entón, os 2 últimos anos do anterior mandato, o señor Camilo Conde tería que devolver esa asignación. Se vostede vai pola vía contencioso administrativa, porque pola vía normal deste Concello, xa lle digo que non imos tragar. Vostede que já sabía, pero desde logo aquí hai un acordo unánime desta corporación tomado e aparte refrendado nos orzamentos anteriores, entonces é evidente que eso non vamos por aí. Eu entendo que incluso o Partido Popular pois lle pida que retire ese segundo punto, porque realmente é unha emenda á totalidade de acordos realizados entre todos os grupos deste pleno. En canto a dispoñer dun despacho ou non dispoñer dun despacho, pois mire, hai membros deste goberno que non dispoñen dun despacho propio, hai grupos políticos deste goberno que non teñen despacho propio. Onde queda o despacho do Grupo Socialista? Onde está? No Concello. Se me queren dicir, o de Compromiso, que? Claro. Non. Non escoite. Valeiros non. Non, Valeiros non. Non. O Bloque ten... Sí. Está como Almacén. Claro. Pero dígolle que hai concelleiros que non teñen despacho propio neste goberno. É certo, é certo. É dicir, non estou dicindo nada. Está Katia, Hermida, Tomás... O da fotocopia fora a mí non me parece... El Lara utiliza como despacho que lle correspondía por o seu grupo. É dicir, que tampouco é que nos aquí... Vale. E a lei si que pon que o concelleiro tránsfuga, non ha escrito, non pode ter máis dereitos dos que tiña anteriormente. É dicir, non pode obter ningún beneficio de o cambio. E decía, polo ben da democracia, e eu digo, polo ben da democracia, señor concelleiro, o lóxico que vostede non estivera aquí. Ese é o ben da democracia. Evitar o transfugismo. Ese sería un ben da democracia. Por tanto, antes de falar de democracia e desas palabras, creo que debería haber unha reflexión previa. Logo dicir que se a cohesión dos grupos depende de 1.500 euros, home, pensar eso, non chega a 1.500, 1.300, pensar eso, home, pois vostede pouco coñece o que é a dignidade política. Por lo tanto, nós evidentemente imos votar en contra desta moción, non queda outra, que o secretario faga o informe que ten que facer, si sai adiante. Supoño que con esa transaccional que lle fai o Partido Popular, pois apoiaránse mutuamente nesta moción, pero desde logo nós non estamos de acordo para nada no espírito da mesma. Ten, como o alcalde está aí de pé, queres completar o tema. Señor Cruz, adiante, por favor. Por certo, eu, se non lle deixaron facer unha fotocopia, eu reprobo esa atitude de quen sexa, e gustaríame se quere en privado que me diga quen foi, porque non me parece ben eso. De acordo? Adiante. Unha vez escoitado o goberno, enfatizar que eu non veño aquí a pedir unha tarxeta de teléfono, nin veño a chorar eso. Hoxe, cas tarifas que existen, pódese atender perfectamente desde un teléfono persoal, pero, obviamente, teño que atender a veces xente que se está facendo co meu teléfono, que eu podería poñer unhas horas de atención ao cidadán
que neste momento non podo. Ese hándicap de non poder contar ca línea de teléfono é un hándicap grande. Non podo guardar a miña intimidade e iso creo que atenta contra o esencial das miñas cousas que podo pedir. Obviamente, conocemos que se ten que devolver desde os 4 anos anteriores, pois non é problema para min, cada un terá que apeitugar co que fixo ou co que deixou de facer. Aquí neste pleno estáse recoñecendo a ilegalidade de ter que ir a un contencioso administrativo. Será o xuiz quen analice documentación que poseo e que gardo de dudosa legalidade e só a ensinarei diante do xuiz. As compras de vontades ou de buscar a tranquilidade nun grupo de goberno non creo que sean éticas nin morales. Polo tanto, aquí voume pronunciar eu, sin quitar unha coma, como sempre digo, hasta onde eu queira pronunciarme. Non me vai vir o goberno, nin a decirme o que teño que decir, nin o que non teño que decir. E menos me vai a facer aquí espectáculo retórico de cousas que, se chega o momento, terá que falar un xuiz diante delas. Neste momento, vexo que retirar o punto 2 pode ser factible, porque a moción pode vir igual no futuro con este punto, e, sí, vou aceptar esa transaccional e siga adiante a moción logo e xa veremos hasta onde chega. Partido Popular. Ben, eu creo que isto, se vostedes teñen vontade, arreglase fácil, creo. Eu recoméndolles que, ao mellor, unha vez que fago o informe ao secretario, e que diga o que teña que decir, da mellor forma que le estimo oportuno, ao mellor deberemos sentarnos porque ao mellor hai que darlle unha volta ao pacto, porque a situación é distinta. Nin Juan José estaba como non ha escrito daquelas, nin Paco Vilariño estaba no goberno. Estaba por fora o BNG, e Juan José Cruz estaba no grupo de goberno. Por lo tanto, ao mellor hai que darlle unha volta ao pacto ese que temos, que faga un informe secretario, pero eu creo que se vostedes teñen voluntade de arreglalo, saben perfectamente como se arregla. Eu creo que darlle un mínimo, polo que entendín, que eu creo que non debe ser así, pero se non entendí mal, Juan José Cruz di, por exemplo, que está actuando cun teléfono personal. Todos temos un teléfono, aquí todos temos un teléfono, os 21, pensei que tiñamos un teléfono do Concello. Se el ten o persoal, pois non me parece normal que teña un teléfono persoal, solo. Ten direito a ter un teléfono, inda que vostedes estén cabreados con el, ten direito a ter o teléfono, como dar fotocopias. Nunha palabra, nos vamos a apoiar, unha vez que ele aceptou a quitar o punto 2, vamos a votar a favor da moción, pero reclamándolles que, unha vez que o secretario faga o informe, nos sentemos que, se vostedes queren, iso ten fácil arreglo. Eu creo que darlle unha tarjeta de teléfono que temos todo, creo que dicirlle un sitio onde poida facer unha fotocopia non debe ser tan difícil, se vostedes queren. Señor secretario, quere... Non respetamos o acordo, vamos a defender, Digo que o señor secretario quere aclarar algo, me parece. Sí, únicamente por lo tema das fotocopias. Sería factible conseguir unha firma digital do señor concellero non escrito homologada? Sí, desde logo, está reconocida. Ahora mismo estou accedendo con ela o sistema. Pois entón, que problema hai con as fotocopias, entón? Que problema hai con as fotocopias? No, a ver, home, o problema simplemente é que eu si quero facer a fotocopia de toda a documentación do pleno para tela aquí, porque é máis manejable, por exemplo, teño que poñelo dos meus cartos. Hombre, si quero puntualmente chegar aquí a unha hora, eu creo que ás veces aquí podo gastar hasta... non sei canto pode costar imprimir toda a documentación que hai no pleno. Obviamente, tamén se está denegando eso. E eu creo que aquí neste pleno hai concelleiros que non se levan moi ben cas novas tecnologías ou que non, aínda que se levaran ben, que lle sería máis cómodo poder imprimir as cousas e darllas. Hai máis que Manolo. Non dixo Pepe, eu non dixo. Digo, insisto en que hai máis. Eu, sei un acordo do Partido Popular,
o concelleiro non adscrito, eso é evidente, non? Pero o concelleiro non adscrito non ten teléfono, primeiro que non devolveu o teléfono, creo que se requereu así que o ten el, é dicir, o concelleiro non adscrito ten un teléfono, é unha tarxeta de internet. Falei de tarxeta. E aparte unha tarxeta de internet que non devolveu, un pincho de internet que non o ten ningún dos concelleiros, que estamos aquí. Tarxeta de internet está de baixa. Home, claro, porque a ti claro, pero ti non devolviches. Pero que estamos falando? Estamos Claro, falando, co ti non teléfono devolviches. solo podes chamar ou podes atender chamadas. Home, claro, porque ti non podes ter máis privilexios. Xa faltaría que veñeu aquí a baixarvos o rabo para darvos o teléfono está ali hasta o último día eu non podo dominar o que é a tarxeta, pero o teléfono quitádemo diante dun xuez, quitádemo a tarxeta. Pero de que ides, hombre? O problema é que non está de alta, non? Está claro que ten teléfono, vale? Está de alta. E non o devolveu, sería querido de propiedade do Concello. Ben. Efectivamente, teño teléfono e non teño tarxeta de datos. Claro. E non teño que devolvelo. E non teño que devolvelo. Dicídeme onde o teño que devolver. Tedesme que dar unha tarxeta de datos para poder ter o mismo trato que ten calquera concelleiro. E iso é un trato diferente, e iso diante dun xuez terá que o xuez decir se se están respetando as miñas os meus dereitos básicos como concelleiro. O sea, iso que o diga un xuez. Algún da oposición ten pincho, aparte de pincho. Eu tampouco teño datos. Quitástelos o día siguiente. O pobo de Lalín ten que saber que quitastes o día seguinte. E ese pincho estaba sin utilizar no Concello de Lalín, e eu collino porque viaxo. Collíchelo. Non o collín, pedino, soliciteino, e deuseme. Tes a solicitude del? Terei, en algún sitio estará agardada, claro que terei. Vale. Ahora bien, vostedes o que teñen que facer de todas maneiras, eu non me vai ni me ven, pero estes rollos de familia desa avenida aréglenos fora. Bueno, aréglenos fora. Deron o pincho, algunha ilegalidade cometeu que querido pincho, eu creo que máis ben familia agora parecen outros. Vale. Eu quero dicir que eu estaba no uso pincho, que interromper moito cando non tes uso da palabra, é moi habitual. Xa te estamos deixando acostumbrarte. O vosso nivel cae tan baixo. Bótate fora. Non. Un tío que cobra 60.000 euros ten a capacidade de vir a un pleno, un home que ten un coche do Concello, un home que ten 60.000 euros, outro que quixo unha dedicación exclusiva, teñen as santas narices de vir a este pleno falar dun objeto de plástico que está sin non identificado, un ovni. Eso es auténticamente esperpéntico, amigos. Bueno, eu non teño, non sei quen ten un coche aquí do Concello, eu desde logo non. Eu non utilizo casi. Eu desde logo non o teño. Prometestes non cobrar. Eu nunca prometín non cobrar. Non o queres, Manolo, ti non o queres. Ti o Mercedes o queres, Manolo, o Mercedes o queres para leválo ás tractoradas, acordas? Bueno, o que imos facer, imos continuar, eu creo que a demanda do informe secretario, é dicir, eu creo que hai un acordo desta corporación xa mantido no tempo. Eso é o que ten que facerse como prensa, o sea, que esta xente presume de legalidade e a legalidade pasasa por o forro. Señor Cruz, por el forro la pasáis. Non me interrumpa, porque antes tuvo usted oportunidade de falar. Reconocíchelo, está reconocido en pleno, en acta, está reconocido que coñecías que estabas facendo unha ilegalidade. Quen eu? De que? E recoñeciches que conocías a lei. Quen conoce a lei sabe a ilegalidade que está facendo. Bueno, pois, se é ilegalidade penal, suxíroche que nos denuncies a todos os grupos, que non tardes un minuto ao salir de aquí en denunciarnos a todos os grupos políticos que denúnciame ti a min, que xo intentaste varias veces e non tedes valentía para levar mediante dun xuez. E cando vaya, teño documentación, teño cousas que fan daño. Eu non gasto un peso ou un euro. Perdón, quere falar o secretario? Porque a cobarde en galego escríbese con V. Bueno, vamos a ver. Tal y como está redactada a moción, si quitamos o punto segundo, quedaría
que o primeiro punto é que a Secretaría Xeral faga un informe e logo quedaría o punto 3 que di de non poder ter BNG e APAC un grupo municipal unipersonal como agora, podería constituirse un grupo mixto conformado por APAC, BNG e o Concelleiro non adscrito. Eu entendo que hai que esperar o informe. E logo... Estamos de acordo. E logo... Unha pregunta. Se fose... Non, unha pregunta. Se solo quedase nese grupo o Concelleiro non adscrito, non há lugar. Claro. Vale. É bastante complicado. No, perdón. Os rogos fanse no último turno. E estou en uso da palabra. Eu creo que xa está ben. Juan, creo que estou sendo absolutamente correcto en este plano. Entón, sí, pero unha cousa, bueno, estás chamando cobarde a alcalde, etc. Ao que vou, perdón unha cousa, pregoche unha cousa. Pregoche unha cousa. Deixa rematar o secretario, despois falas. O punto seguinte, que atendendo ao que di o artigo 79 se permite ao concelleiro non adscrito poder contar cun despacho local para poder sacar, para poder facer a súa tarefa de oposición. Isto hai que esperar o informe tamén. Claro. Vale, pues pártenos ben. Ahora ti. Claro, efectivamente, efectivamente. Despois cierras tú lo que quieras, hablas media hora. Pero non tiene derecho a hablar. Bueno, pues Nicolás. Ben, No que... Para os seus depende. Sin ánimo de... En Galicia Confidencial sale que hai grupo mixto en Lalín. O mínimo que podes facer é decir en pleno de que en Lalín non hai grupo mixto. Que quede eso dito, porque pasades notas de prensa que son mentiras. A Galicia non se pasou ninguna nota de prensa. Bueno, pois... Pero deixa dito, en Lalín non hai grupo mixto. En boca de alguén do goberno, que? Digo, tío, para que quede aquí. Que yo diga eu. No, digo aquí, en Lalín non hai grupo mixto. A mí non me consta que exista como tal. Bien. Digo, bueno, non me consta, non sei se hai. O que en Lalín é un tránsfuga, eso sí que o sabe Galicia Confidencial, Praza Pública e todos, non? Eso sí que o saben, é dicir, claro, pero o que quero dicir é que existe eso. Eu estou Bueno, pois, aquí estamos. Que non estamos por eso. No, o que quero dicir... En Lalín hai un tránsfuga, o concelleiro non adscrito, pero tamén hai unha panda de amigos que dan contratos aos seus amigos, que contratan obras de 18.000 euros cunha familia que é Ulloa, eso existe. Entonces hai un tránsfuga e hai outras cousas tamén, verdad, Nicolás Varela? Nicolás Varela creo que hai tempo que non é concelleiro. Perdona, o primo de Pincho tampouco. Minto algo cando digo que a familia Calvo Ulloa está recibindo importantes contratos e que a lei pode chegar a vetar por amistade, por concepto de amistade, eses contratos, que podería ser inxuiciable eso. Minto algo. Sí que en Lalín pode que haxa un tránsfuga, pode. Pero nadie o sabe certo se é un tránsfuga ou é un concelleiro non adscrito. Eso dilo ti opinas eso, eu opino o contrario. Eu son un concelleiro non adscrito. E ti darlle contratos aos teus amigos. Bueno, pois... Eu non E podes levarme diante dun xuízo. Non che vou entrar nesa estupidez. Podes levarme diante dun xuízo. Non che vou entrar nesa estupidez de Sogo. No, porque non... Realmente non há lugar. Ora, vouche lembrar unha cousa. Onte sale unha sentencia do Tribunal Supremo dándolle a razón a Íñigo de la Serna, amigo de José Crespo, como nos lembra moitas veces, onde dio o Tribunal Supremo que senta a jurisprudencia que chamarlle tránsfuga un tránsfuga non é ningún tipo de delito. Entonces, reitero, que non hai ningún tipo nun pleno. Pero para decir si eu son un tránsfuga... Pero o que quero dicir, Juan, respeto os turnos que eu respetei o teu, vale? O que quero dicir é que eu creo que esta moción nin debe chegar aquí. Ahora, sí que é moi seria a lei onde di que un tránsfuga non pode ter máis beneficios dos que xa tiña e desde logo non pode ter máis beneficios que o grupo de goberno. O grupo de goberno hai xente que non ten nin despacho e hai grupos políticos que non teñen despacho. Por lo tanto, supoño que nese informe o secretario terá en conta que non hai despachos para todos e haberá que manter un orde de prioridades. Rematamos nin menos, máis nin menos. Rematamos e procedemos á votación. Votos a favor da moción do Concello non adscrito. Votos en contra 10. Seguinte punto, por favor. Seguinte punto, por favor. Perdón, es que pensé que non. Punto número 11. Moción do concelleiro non adscrito para a recuperación
nos rogos farei un rogo á concelleira Celia Alonso. A min dame igual quen arregle, quen deixe de arreglar, se aquilo é público, se é dunha administración ou doutra. Hai serias dúbidas de que o que vos pretendedes que fostes estes días despois da miña denuncia e desta moción, que é unha moción que ven desde o pobo, emana do pobo, polo tanto é unha moción que eu sempre tería, en calquera moción, pero sempre tería a ben seguila pulindo. Eu fago de canle do pobo e esta xente, pois, fíxome estar encima do tema e preguntar tamén na casa, aquí, sobre diferentes cuestións. As dúbidas poden ser grandes do que sería o recipiente onde se pon a auga, non? Que vos fostes ali e xa é un bo dato, xa preocupástevos por ir mirar aquelo, polo tanto, o conflito está xerado. E sempre entendín que o conflito en pedagogía é fuente de saber e aquí o conflito pode ser que sexa fonte de actuación. Polo tanto, o primer obxectivo está acadado. Dictaminar canto é máis ou menos o terreno que hai no Concello non é cuestión miña, é unha cuestión que obviamente ten que facer o Goberno, é unha cuestión executiva, e polo tanto entendo que sempre se vai intentar embarrar os contidos das mocións, leválo hacia antes levámolo hacia un formato de plástico, ahora aquí mola levar hacia aquel macetero en concreto que é onde se fai a foto, pero hai máis fotos, hai outra onde sale a auga, que sí que eso sería a propia fonte que eu demando, que nos demandamos que ali se recupere unha auga potable que existía. Visto que fun acusado en prensa de que non coñezo a propiedade, que entenda a prensa que sempre este goberno sempre xoga a embarrar. O sea, se hai unha moción que molesta, de repente xa van hacia o sitio onde eles saben que poden ter unha verdad que é unha mentira. Unha verdad que impón intentar seguir estigmatizando ao concelleiro non escrito. Entón, como eles saben que a Casa da Xuventude é propiedade da Xunta, xa titular grande. O concelleiro non escrito non sabe que a Casa da Xuventude é da Xunta. Bueno, seino, traballei na época que estuve no goberno para pedir o convenio de colaboración para poder abrir a Casa da Xuventude máis horas, en máis días dos que se estaba abrindo, o sea, fun eu quen o dinamicei. Polo tanto, esas verdades a medias que intentan manipular a información son algo do que xa estou tamén orgulloso de que poida dicilo neste pleno e que se poida aclarar as cousas, porque senón seguiremos sempre nunha batalla dialéctica de a ver por onde buscamos o sendeiriño para que a auga tire hacia a miña colleita ou hacia o meu donde sembro. Polo tanto, dame igual como se faga, dame igual que se faga. Obviamente, eu tamén traballei no Concello, empecé, critícaseme de que non dou un pau al agua. Pois mira, metedes, e aí estou de acordo totalmente con Crespo, metedes vos onde non vos chaman, ven un aquí tranquilo, a intentar seguir abrindo portas ao diálogo, a intentar arranxar cousas, e o único que facedes é meter máis leña ao lume. Aí tes o pago que levas, con eso, insisto, que ademais vou seguir machacando mediáticamente a esta xente, porque non pode ser que se me diga que eu non peguei un pago ao agua, vou ter que sacar un currículum para decir que desde os 18 anos estuve traballando. Bueno, hombre, pois sí que estuve traballando, e nunha das cousas que estuve traballando foi barrendo calles en Lalín, colgado nun camión da basura, e esa fonte, en diferentes períodos neses momentos, foi limpiada por persoal do Concello. Eu mismo sei que toda a caída se limpia por personal do Concello. Tanto custa coller un día, limpiar aquelo e non facer daño político nin eu a ti, nin ti a min. Tanto custa pegar unha chamada á Xunta e dicir, bueno,
Vamos a intentar arreglar isto, se é o caso, se esa é a titularidade. Que a titularidade, eu falei con técnicos, tanto aquí como na Xunta, e hai serias dúbidas e se existe esa forma de poder certificar esa instalación. Non esa instalación, ese recipiente de auga. Fora do recipiente sobra espacio e espacio e espacio para actuar. Unha vez que se actúa en certas partes do Parque da Casa da Xuventude, que sí que é propiedade do Concello e hai moitísimos metros de propiedade do Concello, pois vamos a poñer un pouco de sentido común. Non vamos a rasgarnos aquí as vestiduras, vamos a traballar por unha cousa que é de sentido común, o carón mesmo dun centro de educación, creo que non dá unha boa imaxe. É certo que eu tamén estou publicando sempre, non a traición, pero sí intentando facer o meu traballo propositivo, porque vos non vos sentades a dialogar conmigo. Entonces, si nadie me chama, e é ben certo que en algunha ocasión dirixime a vostede por privado, tamén é ben certo. Pero xa un empeza a estar canso e teño que actuar así. Unha vez pedido isto, enfatizo. Vamos a intentar serenarnos, vamos a intentar buscar o diálogo e vamos a intentar poñer o sentido común por diante da disputa política. Partido Popular. Ben, con respecto a esta moción, eu voulle propoñer ao concelleiro Juan José Cruz unha transacción tamén na parte dispositiva. No punto dice que recuperar o caudal subterráneo existente nas inmediacións, pareceme ben. O punto 2, o caudal sobrante que se poida utilizar para outra fonte, para caer diante, pareceme ben. E logo o punto 3, que pon dedicarlle ditas obras ao persoeiro que destaque pola súa labor, a Manuecho, eu aí o que lle poñería para nos poder apoiar esa moción, pediríalle que no punto 3, a proposta que lle fago é cambiar o punto 3 por 2 puntos. Un que diga que o Goberno Municipal xestione pola súa banda o arranxo da fonte que hai diante da Casa da Xuventude, ven firmando un acordo ou convenio coa Xunta de Galicia que permita solucionar o problema. Que lle fagamos o traballo á Xunta. Non, que un convenio donde un convenio ou a Xunta, é un problema dunha fonte. É como eu expliquei outro día, é como as rotondas. As rotondas, por exemplo, que hai ali na entrada do polígono son do Ministerio. Moitas veces limpámolas nós porque o Ministerio non as limpa. Entón, eu, como alcalde de Lalín, quería que Lalín lucira ben, e iso, aos veciños non lle pode decir que a culpa é do Ministerio. É certo. Entón, a fonte eu mesmo, a fonte eu creo que ten pouco costo, non o sei. É dicir, se o fai a Xunta, que o faga. A fonte estaba eu traballando, estudiando no Sagrado Corazón e veía como a xente metía as bicicletas dos escolares ali e xa estaba así hai 35 anos. Eu que propoño é que o Goberno Municipal xestione pola súa banda o arranxo da fonte que hai diante da Casa da Xuventude e ven firmando un acordo ou convenio coa Xunta de Galicia que permita solucionar o problema, que faga a xestión, podese conseguir dunha maneira ou doutra, son 3 pesetas, mirando que gastan noutras cousas non teñen problema ningún. E logo, con respecto ao de Manuecho, dicir que se estude por parte da Comisión de Honras e Distincións algún recoñecemento para don Manuel Azurmendi pola súa labor, algunha recomendación, algunha condecoración ou algunha cousa. É dicir, saben que nós no Regulamento de Honras e Distincións temos aí pois desde un pin hasta fillo predilecto. Por lo tanto, hai un abanico tremendamente amplio. E, desde logo, o señor Azurmendi, coñecido por Manuecho, fixo cousas polo deporte. Eu sei que no tema do balonmano foi o que primeiro se preocupou de que houbera balonmano na Lin, despois foron outros os que continuaron ca labor, sin dúbida, pero houbo un primeiro punto. Entón, eu que pido é esas dúas cousas, que o punto 3 se desglosen dous, dicirlle ao Goberno Municipal que xestione pola súa banda o arranxo da fonte que hai diante da Casa da Xuventude, e o outro punto, cuarto, que diga que se estude por parte da Comisión de Honras e Distincións algún recoñecemento para don Manuel Azurmendi pola súa labor no eido da xuventude e o deporte. Iso é estudiar, non é darlle nada, nin non lle dar nada. Eu pidolle ao concelleiro Juan José Cruz que nos votamos a favor se o punto 3 se pode desglosar desa maneira e do resto, pois estamos de acordo.
quere falar o secretario, pero antes vou dicir que este mandato estamos a piques de batir o récord do mundo de distincións a persoeiros. Cal está ben? Adiante, señor. Digo, en relación aos anos anteriores. Vamos a ver, aquí ao final da moción fala motivo polo que solicito se propicie a previsible retención de crédito que permita a realización do solicitado. Como todos sabemos, hai convocada unha sesión plenaria para o lunes que viene sobre unha cuestión de confianza a que se vincula a aprobación dos orzamentos. En consecuencia, os orzamentos non se poden tocar. Entón, habería que esperar 2 ou 3 meses a que os presupuestos quedaran aprobados ou ver as opciones que hai. Pero así, meter aquí este acuerdo con unha cuestión de confianza vinculado a unos orzamentos que están pechados, non o encaixo, Hai unha solución que a metan ao final. Pero o do resto tamén, eso estáse facendo seguido, pero non hai problema, que sea máis. Cando se aproban os presupostos? Vamos a darle a palabra... Sí, pero ahora, Celia... No, bueno, pero están proponiendo con un convenio, con otras cosas, que a lo mejor ahí tenemos que aportar algo, pero... Perdón, vostede moito pide cando tal e ahora resulta que a propiedade dos terreos, No, se eu estou ciñéndome a cuestión de confianza e os orzamentos. Eu estou ciñéndome a cuestión de confianza e os orzamentos que están pechados, que non se poden modificar. Ten a palabra... A mí, despois, o sea, o que querades. Por suposto. Ten a palabra a concelleira. Moi bo día. Antes de nada, decirlle ao señor Cruz que, desde logo, eu nunca embarro nada, e se algo sempre estamos traballando desde este goberno é para solucionar os problemas dos cidadáns. Eso é o primeiro. Isto de que estamos embarrando non o creo. E despois, tamén decirlle que desde este goberno se le solicitou a directora da Casa da Xuventude, se dice a Xunta, que limpie o que teña esa fonte, principalmente agua, en condicións que non este, porque está moi sucia e está moi mal. Eso sí que leva orzamento, costa cartos. O que fai o Concello, a brigada, a empresa, que sí, cando está limpiando a zona que é municipal, dalle unha pasada, a veces, porque mismos da Casa de Xuventude dicen, mira, de paso que estás, e non costa facer eso. Pero meter cartos sí que costa, porque para empezar, a señora interventora, e agora o que o señor secretario di así, desta maneira, sempre, inda que sea por 2.000 euros ou por 1.000 euros, teño que levar un informe onde dice que esos terreos son municipales e que os cartos que se van a gastar é en terreo municipal, é dos veciños. E iso, sinceramente, vostede, como ben dice, leva 2 anos como concelleiro e ten que saber un pouco como é a administración. E a administración non é tan fácil de eu agora decir 10.000 euros para arranxar a fonte da xuventude. Non, porque teño que levar un informe do técnico municipal e as propiedades. E eu teño que presentar ao secretario, porque para unha cousa tan sencilla, a veces como é ou unha depuradora que queremos poñela en terreno municipal ou non, mentras non temos a certificación dos terrenos, non nos deixan ni nos deixan reter nada. E entonces, 10.000 euros que pon vostede aquí, que máis ou menos é o que vai costar eso, non se pode facer se non se fai antes un convenio ca Xunta, como ben di o señor Crespo, pero supoño que ese convenio tendrá que vir con dotación económica, porque en este Concello sempre se están collendo cousas que nos costan moitos cartos, que nos costa despois moitísimo manter, e xa temos bastante problema con manter o noso, como para ir a manter. Eu teño que recoñecer por min. Vamos a ver, manter os espacios naturales e os espacios de xardín e o espacio nos leva moitísimo esforzo e son moitos cartos que lle costan aos galinenses. Así que non temos ningún problema en iniciar un convenio ca Xunta de Galicia e máis, se nos cede con dotación económica a Casa da Xuventude para poder abrir as horas que os rapaces e rapazas podan ir, pois mellor que mellor. Pero... Recollen un borrador de convenio que temos nós de hai por aí 3 anos ou 4. Sí, pero que... Recollen ese borrador e pero que a Xunta
de momento non está por ceder nin Pero facer collan ese convenios. borrador. Nos Vale? tiñamos un borrador precisamente para eso que estás dicindo ti. Pois non será Faltaba ningún... por firmar. Non é ningún problema, volvelo a ver, estudialo, pero que veña con dotación económica. No, nós tiñamos un borrador. Vamos a ser francos. Se queres a levar a vaca e mala corda, non levas nada. Tens que levar a vaca ou a corda. Cando un vai á feira non pode vender a vaca. Pois a corda sin vaca tampouco merece a pena levala. Deixenos a cada Casa de Xuventude para uso municipal fora do horario que ustedes teñen este visto e deixenos abrir a nós e nos poñemos ali personal noso para abrila se ustedes tienen encima personal a maiores van a decir que non. Pero vostede tamén sabe que desde as administraciones municipales non podemos contratar persoal. En este momento, xa quixéramos poder contratar persoal. Despois, na outra moción que ven aí de ustedes, eu lle direi como poden facer. Moi ben. Bueno, pois simplemente decirlle ao señor Cruz que o problema está en eso. De iniciar un convenio, bueno, podemos inicialo, pero non podemos gastar cartos en o que non é municipal. E despois tamén lle dicirlle que os teléfonos privados, si son privados, e vostede pode, en cualquier momento, se quixera, pedir o meu número, porque o ten todo o mundo, tanto os veciños e veciñas, prensa, concelleiros, todos teñen o número do concello. Eu o número privado a veces nin o vexo. E vostede, polo privado, que non o veía, e despois me dicen que me colgou no Facebook. Pois mire que ben. Así me entero que usted me manda un WhatsApp. Como o teléfono privado a veces está hasta sin batería. Por qué? Porque sí, porque o meu teléfono privado uso cando eu quero. Vale, pois simplemente eso. Non perdes un segundo. Digo, si queres, vamos. Adiante, señor Cruz. O mellor hai que pedir algunha cousa máis dentro da moción. Obviamente, eu digo que si que embarrades e si que mentides, facedes pequenas falsas mentiras. Eu afirmo que o Parque da Casa da Xuventude, onde se pode facer a actuación, é terreno municipal. Eu creo que habería que pedirlle á Concellería, á Concelleira, pedirche a ti, o papel de titularidade do Parque da Casa da Xuventude, porque se ti telo... Teño un plano, onde dice que é a Xunta. Vale, pois tú eso mesmo, pero certificado. Vasmo traer certificado. E quen yo certifica? Todo o terreno da Xuventude, non, estás equivocada, Non, todo non. O que é a casa, a fonte e todo ese extremo. O casa, a fonte, debe ter 2 ou 3 metros por cada lado, non máis. É que o teñen eles moi claro, o que é deles e o que é noso. O resto é municipal. Pois eso traelo a pleno co certificado, e si é mentira que hai parte do parque que sea municipal, bueno, xa polas sonrisas que botas non che vou pedir a dimisión, que a pida outro. Pero, bueno... Alégrome que me pida a dimisión. Non che vou pedir. Pero traen aquí, simplemente píderme disculpas polo titular de prensa que saleu e nada máis. Actuade, solucionado o problema, e a min dame igual que sigades dicindo que o Juan José non fai nada, que Juan José... Da igual. Actúa. Pero vas traer aquí o papel ese certificado. Mire... Tamén che vou pedir, non sei se isto sería bo que entrara na moción tamén un dos puntos dos acordos, porque pensei na hora. Tamén che vou pedir que me digas que papel, que registraches, que lle deches carácter oficial para demandar os traballos na Xunta. E quero que me des ese papel. E a ver en que data estaba registrado ese papel, para eu saber si, obviamente, volver mentir ou non volver mentir. Si mintes, non pasa nada, porque tes fácil decir, bueno, este era xogo político, como di Rafael Cuiña, e dir, bueno, unha vez Juan José tuvo razón. Pois xa está, punto, acabou o tema. Pero tamén quero ese papel de registro, eses papeles onde ti mandaches á Xunta, ou te puxeches, porque de palabra non valen as cousas. Entón, as dúas cousas, titularidade e o expediente que abriches para que estas actuacións se fixeran, si é do caso de que estas instalacións sexan da Xunta. Partido Popular? Nós o que queremos saber... Don César, pedilo nun acordo isto. Pode ser factible. Eu que pediría, Juan José, se se aceptan as nosas transaccionales. Sí, bueno, é verdade. O punto 3
multiplicalo dous. É verdade, olvideime que estaba no outro papel. O que? Decir que a mí tampouco me parece mal que a Xunta de Galicia poña asignación para aí, pareceme perfecto, o sea. E desde logo... Eu comprométome, se Celia quere, eu non tiño un convite en facer unha xestión, porque creo que a fonte que debe arreglar a Xunta de Galicia. Fago algunha xestión e non molesto a ninguén? Pregunto. No, vale. Iso non quere dicir que se vai a conseguir. É que nos a fixemos. E nos dixeron que sí, que iban a arranxar, pero... E tedes papel deso registrado? Juan José, ti debes facelo todo por papéis, menos solicitar como é de forma reglamentaria, porque si ti que... Pero estou non facendo reglamentariamente, porque iba a facer, pero... Para pedir, mira, para pedir unha certificación e demais, ti te dirixes á Xunta ou ao señor secretario e pides unha certificación, porque o único que certifica cousas é o señor secretario en este Consello. Estou pedindo que se poña na moción. E na Xunta é igual. O secretario da Xunta te certifica o que é deles e o que non. Sí. E cando queiras o pides por forma reglamentaria. Pero son oposición, Pero non? eu para falar e solicitar que se limpie algo que está en malas condiciones, sea con medio ambiente, sea con Aguas de Galicia, ou sea para unha fonte, podo che dicir que non lle mando ningún requerimento por escrito. Bueno, xa está, me lo mandaches. Chamo por teléfono, falo ca xente que está, como ben di sempre o señor Crespo, eu si chamo por teléfono, falo ca xente, e si me di non te preocupes que vamos a intentar facelo. Como lle costa cartos, sea a Xunta, sea o Concello, ou sea a Diputación, teñen que facer un expediente, teñen que facer trámites, e non o fan dun día para outro. Por eso che digo que levas 2 anos na administración e debes de saber un pouco como funcionamos. Porque non se funciona, porque ahora me gusta o quero e o fago. Se fora así, isto estaba planchado. Moi ben. Pero non é así. Mira. Que me pidas a dimisión encántame. Por favor. Celia, moi ben, cando te cabreas é moito millón. Aínda. Eu quero enfatizar que estaba lle pedindo ao secretario se podíamos poñer estas demandas que lle facía a concelleira, porque son ejecutivas, son demanda que teñe que facer. Está reconocido por parte da concelleira de que minteu en certas cousas, como de que tiña feito... Porque eu de palabra non me vou fiar de nada. E agora tocame a min. Sí que vou aceptar a transaccional, e ademais quero decir que a min dame igual. De feito, eu se me puxen en contacto con alguén ou non me puxen, a ver, esta é unha moción que emana do povo e dá igual que me poña ou non me poña, e eu fixeno, está claro na moción. Perdón, esta emana do povo, outras non, pero esta sí emana do povo. E para falar tamén dos procesos administrativos, obviamente tamén nos presupuestos tedes un problema dos tempos, ao mellor de inexperiencia, e iso que Paco Vilariño tiña bastante experiencia, pero o único que trato de decir é que eu poño a un persoeiro aí, que é este señor, que parece que fixe un traballo, polo que leín e polo que vexo de hemeroteca, e que entre estes poden ser outros. Na moción cítase que pode ser esta ou pode ser outra persoa calquera que estea interesada a corporación. Bueno, fin do tema, eu entendo que a transaccional do Partido Popular está aceptada e procedemos á votación, non? Votos a favor e votos en contra do Grupo de Goberno. Moi ben. Seguinte punto, por favor. Seguinte punto, señor secretario, xa cando poida, xa tan amable. Punto número 12. Comparecencia da señora Concellera Delegada de Medio Ambiente, acordada na sesión plenaria celebrada o día 28 de abril de 2017. Esa palabra. No. Bueno, hai un regulamento aquí de sesión perdón, que explica como é todo. Entendo que a comparecencia pedides vos, entón facedes directamente as preguntas, non? Sí, bueno, pero ten que facer unha exposición a conselleira. Se quere. Se quere, sí, claro, se quere. Se queres facer unha exposición... A comparecencia sempre a preguntas de o grupo vale, pues, que... a primeira pregunta... Deixademe ordenar, entón, se son tan amable o Partido Popular, pois proceda. Bueno, pois a primeira pregunta é que nos explique o que pasou ca factura, ca famosa factura esa. Perfecto, eu xa o expliquei, pero volvo a explicarlo porque aparte, como se suele decir, encántame que me faga esta pregunta.
A factura había un error, donde eu o recoñecín e aparte o asumo como responsabilidade mía. Foi o problema que había un orzamento onde desde un principio contábamos en el Concello del Orgullo con el grupo, o sea, el dúo de las Supremas. Queríamos como si fuera mestras de ceremonia, ¿no? Presentadoras. Estuvimos mandando, aparte teño os whatsapps, porque se hai algún problema en que o que diga non é certo, teño aquí os whatsapps, onde se lle decía que queríamos que viñeran, un principio dixeron que sí, despois decían que estaban enfermos, non pudieron contestar, estuveron así dilatando o tempo, hasta que ao final dixeron que un non podía, que outro podía, pero menos tempo, outro día, o domingo, entón se lle dixo que se viña, pois tiña que ser pola mitade, porque se dous pagábamos 600 euros, se ven en máis tempo, un en moi pouco tempo, porque era hacer unhos gags e tal, pois se lle daría 300 euros. Aparte que era un pouco encaixalos que non collía. Dixeron que a última hora, primeiro dixeron que sí, que viña un, despois a última hora dixo que non. Que pasou? Que a persona que tiña que emitir a factura tiña que retirar a actuación de as Supremas. E non o fixo. Calcou exactamente o orzamento. Fixo o orzamento e mandou a factura. Ahora as facturas pasan polo FACE. Entonces, tuvemos aí un error que o técnico que ten que verificar que eso estaba ben, pois non lle chegou. Eu firmei a factura. Firmei varias e firmei esa. Tan pronto se deron conta en intervención, porque o que sí temos que decir é que aquí, e non é de agora, que é de sempre, en intervención hai moitos filtros. E automáticamente dixeron, Celia, aquí hai un erro. Firmache a factura, pero hai un erro. Eu fui a primeira que salí dicindo, hubo un erro. É meu. Esa factura se devolveu, claro, non se pagou, e se lle requiriu á empresa que mandara a factura como era, polo que se fixera. E pedeu disculpas, o pediu de palabra, por escrito, mandou outra factura e quedou solucionado. Eso é todo. Pero quero decir que isto se salió un pouco de madre porque erros hai sempre, por moitas razóns. Ademais, mire, inda que se lle pagaran, hai outro filtro que é que despois se lle require e sabe que se non devolven os cartos, se lle cobran por oral, que tamén ten pasado en anos pasados. E os erros en intervención non pasan moito tempo, porque hai moi bo control sobre as facturas. A intervención deste Concello a veces son demasiado rigurosos, pero podolle decir que son moi, moi rigurosos. Ese foi a cuestión da factura. Tamén quero decir que se puso en dúbida por parte de las Supremas, que veron un sitio, un altavoz boísimo, para elas decir que a empresa quería, pois eso, como roubar, non? Eu expliquei que en un principio, se viñan as dúas, eran 600 euros, que era o que estaba orzamentado, e despois se lle avisou. Se ves un solo e menos tempo, son 300 euros. Estiveron pensando e dixeron que non. Ese foi todo o que lle podo contar, pero bueno, ahora pregúnteme o que queira. Bueno, digo que ao final fixo a exposición. Moi ben a súa exposición. Eu vou facer unha puntualización. Se isto lle pasa a un concelleiro do Partido Popular gobernando, Dios nos pille confesados. Se isto lle pasa a un concelleiro do Partido Popular no goberno, Dios nos pille confesados. Só vou deixar iso aí. Pero, bueno, como vostede recoñeceu que foi un erro, e como así o reflexou en prensa, o seu compañeiro tenente alcalde dicía que era imposible que se pagara unha factura con erros porque o sistema de control impedía. Está de acordo co seu compañeiro?
Está de acordo co seu Vamos a compañeiro. ver. Comparece vostede, queren contestar todos, como Non, vai o tema? contesto eu, que estou. Conteste vostede. Pincho, se son alusións, Estou facendo a pregunta Pero ahora á súa estas compañeira. Non lle estou preguntando a Voulle vostede. decir Perdón, que... perdón. Pero non Celia, estaba... Celia, perdón. Non se pagou. Sin entrar en discusión, se faz unha alusión directa, pode contestar calquera, de acordo? Continúa, Celia. Non, pero quero dicir que meu compañero dixo que era imposible pagar unha factura que non se fixera, e aí tiña razón. Non se pagou. Non se pagou porque en intervención se deron conta, de feito, se deron conta o mesmo día, que me chamaron e me dixeron, Celia, aquí hai un erro, e ti xa conformaches a factura. Eu a conformei, teño que decirlo, sin vela, porque a min, cando me din, tes unha factura, pois eu firmo unha, a veces firmo 6, non as punteo, porque penso que agora sí, tamén aprendín, que o técnico que sea de igualdade, de medio ambiente, o que sea, ahora me puntee que eso está correcto. Porque os erros poden pasar, pero vou dicir que non é o primeiro, non foi o primeiro, seguramente que na tapa vosa tuvesteis erros, e seguramente non vai ser o último, e non quero dicir que hasta eu mesma podo volver a cometer erros, pero sabendo con toda tranquilidade que a intervención deste Concello controla moi ben todas as facturas e todos os cartos. E meu compañeiro dixo que era imposible, é imposible porque non se pagou. Ahora, por alusións que me toca, Pincho. Eu, evidentemente, non daba crédito, porque dixo, ostra, me extraña que se pase esa factura e se pague. Realmente eu non daba crédito. E incluso nin sabía que pasar por asunto de goberno non daba crédito. Entón, non, eso non se pagou e non se pagou. E é certo, non se pagou. De feito, estaría moi sorprendido de que se pagara. Moi ben. Cando se decataron de que a factura contemplaba conceptos falsos? A raíz de sair na prensa? O mesmo día, porque foi o mesmo día. O mesmo día que saiu en prensa? Na prensa, se se dá conta, eu me adiantei a decir que había un erro. Na prensa saleu o orzamento. Ten aí a prensa para velo. En prensa salía orzamento. El orzamento é de retención. Usted sabe que isto é como unha subvención. O orzamento son de 16.000 ou 17.000 ou 6.000 ou que sexa, e usted manda ese orzamento para que lle reteñan todo ese crédito. Despois, se en vez de 16 gasta 6, ten que devolver 10.000. Este era para unha subvención, como sabía, de la Diputación, e houve que mandar o orzamento según o fixemos. E a prensa sacou o orzamento. Se ve a foto, e ve ben, non era unha factura, era un orzamento. E ese mismo día, a ver o orzamento na prensa, foi donde vimos as Supremas e me din en intervención, mira que a factura é igual que o orzamento. Hai un erro. Foi ese mismo día. Pero teño que decir que xa elas estaban controlando que o orzamento e a factura que eran o mesmo e non as cantidades eran diferentes. Había que sacar 600 euros. Se non sai na prensa, houberase pagado a factura? Non, non se pode. Vamos a ver, que pensa que todo que sale na prensa, os erros, a prensa non salen todos os erros. Pero aquí se modifican. E vostede o sabe. O que pasa que teño que recoñecer que el cocido del orgullo foi moi famoso e levantou así máis popularidade, porque a verdad que estuvo moi ben feito. E como nos pode agora así estar a factura conformada e pasada a Xunta de Goberno? Pois moi fácil, eu lle traio a modificación de erros que hubo, aquí non, pero se lle pide, pasaron por Xunta de Goberno outra vez a modificación, a factura como era, e a nota de disculpas que si a mandaron os de a empresa, e en intervención vostede a pide e xa está. Pida a... Podía aclarar a nosa empresa Urdime é representante do Grupo das Supremas ou, como se dixo, o grupo non ten nada que ver con elas nin co colectivo? Non. Non é representante? Non é representante das Supremas nin de outros. É unha empresa que contrata, ten a capacidade de contratar e representar artistas. Pero non ten nada que ver con un colectivo gay ou de lesbianas ou transexuales ou LGTBI. Quedoume claro. Entón, por que no decreto asinado polo alcalde di que se contrata a empresa Urdime por ser a representante dos grupos que se contratan?
Claro, porque son os que contratan. Aquí É unha empresa... Aquí está o decreto e aquí Sí. reflexa representante dos Vamos a ver. grupos, as bandas das Crechas, a Belas Ainas, a banda de Balbina, Mire, usted... as Supremas. Eu penso que vostede, igual que está moi metido no deporte, sabrá como funcionan as cosas de espectáculos, grupos musicales e demais. Teñen varios representantes e hai unha empresa que ten a capacidade, porque ten legal, para contratar todos os grupos. O que pensa que cando veñen os de fora, o Rolling... Bueno, pero aquí as Supremas din que esta empresa non a representaba a elas para nada. No, a contrataban, quen a contrataba? Cando si era... En medios de prensa sae o que din elas. Sí, pero eu tamén teño aquí os seus WhatsApps donde primeiro aceptaban... Donde din que sí a representa. Que sí, no que representan, que sí aceptan o contrato. Vamos a ver, representan puntualmente. Como e por que elixiron a dedo esta empresa para a contratación dos grupos? A empresa a dedo? Pois porque era unha empresa que traballaba moi ben en Santiago, en Lugo, por toda Galicia. É unha empresa que, mire, aparte a persoa que a leva, as persoas que traballaban en todo isto eran de Lalín, entonces ser de Lalín tamén non é un demérito, é un mérito. Podía contratar esta como outra de Pontevedra, que había outra en Pontevedra, ou outra en Vigo. Entonces, como os seus traballos eran moi bons, tiñamos, eu estuve vendo como traballaban en outros sitios, e de verdad quedamos moi satisfeitos, quitando este erro da factura, quedamos moi satisfeitos co seu traballo. E penso que se vostede estuvo vendo como se fixo, quedaría tamén moi contento co traballo. Estamos falando da factura, non do espectáculo. Pero da factura, mire... Non faga propaganda, non faga propaganda. Pero vostede me está preguntando por que se contratou. Pois eu lle digo por qué. Porque a xente toda que estuvo traballando a nivel escénico, a nivel de os paxaros e todo eso, eran toda xente de Lalín. É un mérito. A concelleira era coñecedora das negociacións entre a empresa Urdime máis as Supremas? Home, claro, porque é máis... Desde o minuto 1... Desde o minuto 1, e voulle dicir por qué. Porque a empresa, en un principio, me decían que que as Supremas non cansaban moito en el programa que tiñamos, e aí fun eu a que lle dixen que o ano pasado estuveran e a xente lles gustou, porque, aunque eran así moi histrónicas, pero a xente gustoulle como facían. E fun eu quen lle pedín... Mire que son as cousas. Fun eu quen lle pedín que contaran cas Supremas porque o ano pasado gustaran moito. Fun eu. Entende que a empresa Urdime non foi seria co grupo? Foi moi seria, que nos foron... Que non foi o grupo, ca empresa. Coa presa e con o técnico de igualdad tamén, porque eu non falei nunca con elas, pero tanto o técnico de igualdad como a empresa, sí. Cando superan dun contronazo entre Urdime e as Supremas, mediaron vostedes, polo que vostede... Non, nunca houve un encontronazo. Elas en prensa... Elas así o refletiron en prensa... Bueno, en prensa podemos decir... Vamos a ver. Bueno, aquí quen vinte son as Supremas, non? Aquí dice, en un momento, aunque... El último WhatsApp que dice, aunque me ofrezcas 300 euros como máximo, eso xa unha. Cando levo varios dicindo, eu non podo, outro non podo, estuve moi enfermo, estou de baixa. En todo momento están dicindo nestes WhatsApps, que se los podo pasar, porque non os vou a leer porque son privados, pero se los podo dejar ver. En todo momento, quen están dando largas, e que, en principio, non poden, despois están de baixa, despois teñen traballo en Burgos, despois non, despois sí. Cando eu dixen, se non poden, xa nada. Non contamos con elas. E despois ainda siguen mandando mensaxes de sí, no, estamos aquí. E os vou pasar, ademais, para que os vexan. Aquí o que... Aquí estábamos pela factura. O tema é que, donde se perde aquí un pouco o fío desto todo, é que é difícil de entender que vostede me diga que se negocia ca empresa cando hai un presuposto asinado de 600 euros e despois saen notas de prensa na que a empresa di que non quedaba suficientes cartos para pagar de 600 euros. Non. Os 600 euros estuveron sempre reflejados no orzamento. E máis,
estaban no orzamento que, así, o error da factura están nos 600 euros. Es que estamos todo momento falando de 600 euros. O erro está en 600 euros. Que estaban no orzamento era o que se lle iba a pagar. En todo momento non había máis cartos para as Supremas que 600 euros, que foi o que se lle propuso en un principio, e despois 300 euros porque viña unha sola, en menos tempo. Non aceptaron, puxeron primeiro moitas disculpas e despois non aceptou nin esa sola. E punto. Pero na cuestión en el mundo de la... bueno, non me sale la palabra ahora. De la farándula. Non quería decir farándula, esa sí que tiña. Bueno, de artístico, del espectáculo, perfecto, señor alcalde, del espectáculo, os grupos caense por varias razóns. Estas se caeron porque as razóns as puxeron elas desde un principio. Querían outra cousa que non entraban, ou mellor querían en un principio ter elas un espectáculo para si mesmas, eso non entraba dentro da programación. Sempre se lles ofreció ser mestras de ceremonia, con seus gas, presentar os grupos e demais. E non se lle ofreceu nada máis. Chegado a este punto, vostede sente engañada polas Supremas ou pola empresa ou... Mire, eu engañada non me sinto por parte da empresa para nada, quero decir que fixo moi bo traballo, estou moi contenta, como saiu todo, que me sentí desilusionada con a actitud das Supremas, pois un pouco sí. Inda que elas tuveran unha sí que sei que estaba enferma, que había estado hasta en el hospital, pero en ningún momento tampouco falaron comigo. Eu son máis franca, se me pon con tantas disculpas, eu non son Celso, digo, bueno, acabouse, non lle dou máis. Pero en todo momento, desde o Concello, polo ben que se portaran con nós cando no primer cocido de orgullo, quisemos en todo momento telas con nós, pero non pudo ser. Non me sentí nin engañada nin nada, un pouco máis decepcionada sí, pero non se engaña facilmente. Na Xunta de Goberno do día 3 de abril, segundo as súas palabras na prensa, aprobaron a factura conformada por vostede correspondente á prensa Urdime. É certo eso, non? Vale. Como é que na ata dese día non aparece reflexado nin o pagamento, nin a corrección de erros, nin ninguna referencia? Quen mentiu, vostede na prensa ou a ata da Xunta de Goberno? Que aquí é onde está a clave de todo. Pois, vamos a ver, eu na prensa non dimitín, non mentín porque o erro o admitín. O único, a verdade é que ahora non recordo a acta, pero sí que en ese acta ten que ir a rectificación. Pois... Non aparece nada de nada do tema o día 3. Vamos a ver, en ese acta efectivamente incluíuse no borrador. Cando se aprueba ese borrador, corríxese o borrador. Entonces, por eso non pode aparecer no borrador, porque despois que está correxido, o borrador está correxido. O borrador está correxido. Claro. Entonces, convértese... En vez de facelo como un erro, en vez de emendar o problema como un erro, que é un erro, dixo a concelleira, como un erro, quítase da ata de Xunta de Goberno, que se aprobou na ata, aprobouse nesa Xunta de Goberno. Vamos a ver, en esa acta aprobouse. Fíxose un borrador. En ese borrador, cando foi aprobada a acta, corríxese ese borrador e sacouse esa factura. Foi así. Entonces, claro, como aquí se entrega logo, como se entrega a acta aprobada, como a vos e a todos os demais entregase a acta aprobada. Sigo. Porque despois de 2 anos, e por primeira vez, cree vostede que non aparece o nome da interventora por ningún lado nesa acta de Xunta de Goberno, nin ningún que ocupase ese posto de xeito interino. Xa acabo de dicilo agora mesmo. Está faltando a moitas xuntas de goberno. Vale, perfecto. Podemos decir a concelleira. Sí,
para nada. Está contestada a pregunta. A nivel técnico, eu podolle explicar do meu error. A nivel técnico de como funciona a intervención e a Secretaría, como comprenderá, hai órganos. Eu non o puxo en tela de xuicio como funciona. Eu só lle fixen a pregunta de que é un, cando menos... Sí, pois, eso xa lle contestou moi ben a compañeira de Facenda. Por certo, nunha das súas brillantes defensas deste tema en prensa, ollamos como acusaba a concelleiros do PP, con insinuacións de homofobia, e de ter algo contra o colectivo. Manténganse esas insinuacións? A veces as explicacións son moi apasionadas. Eu espero que do grupo do PP non haxa nadie con homofobia, ou digo, bueno, en contra do colectivo LGTBI, pero teño que decir que sentín moito que non nos acompañaran no cocido de orgullo. Eso sí que sentino moito que non nos acompañara. Está vostede segura, non? De que non nos acompañaban? Non, supoño que algún estaría. Non os vin. Eu coincido. Efectivamente. Perdone, non teño ningunha jeta. Digo, eu non o vin, pero mire, eu non vexo a todo o mundo porque non son o ollo de Dios. Pero teño que decir, mire, non teño que decir, pero teño que decir que todo o mundo que está en todos os conciertos e máis me decían que pena Celia que non hai nadie da oposición. Eso sí que o repetían. Eu non vou decir que a palabra do povo, pero sí que lle decía que se notaba en falta que algún de vostedes estuviera máis presente. Pero mire, o cocido de orgullo, sí. Por supuesto. Digo que o cocido de orgullo foi un éxito e creo que o celebramos todos. De gasto, de xente e de publicidade a nivel nacional e fora hasta das nosas fronteras. Penso que tanto o Partido Popular como todos, en iso están todos contentos. Eu non me cabe a menor dúbida que están todos contentos que isto saliera ben. Sei que sí. Se foi un erro, como dixo vostede aquí xa varias veces, e na prensa, neso non poño ningún tipo de duda en que foi un erro, efectivamente. Por que non se corrixiu o erro antes de dar conta ao pleno? Como de dar conta ao pleno? Porque o plan da Diputación veuse dar conta aquí. Perdón, e no plan da Diputación vai o que é a retención da solicitud, e eso vostede o sabe perfectamente, o que se deu conta ao pleno que era a retención, o que iba a solicitarlle a Diputación, é o que lle estaba dicindo, é unha subvención, e a subvención pedímola polo total, despois a factura se manda única e exclusivamente polo que se fixo. Se fixéramos menos, se faltara outro grupo ou algunha cousa, pois todavía era menos. Se fai polo que se... Mire como é o tema que hai outras subvencións da Diputación, do Plan Concellos e demais, que sí se modificaron e se corrixiron, como convocatoria de personal, antes de traela a pleno, digo. Antes de traela a pleno. Se quere, traigo o próximo pleno, traigo varios exemplos. Eu creo que estás confundindo a solicitude de subvención coa certificación da mesma. Eu creo que estás confundindo a solicitude coa certificación. As certificacións van ainda non se mandaron. A factura da empresa veu modificada. A certificación que ten que mandarse a la Diputación, eu non sei se se mandou ou non, porque eso xa é unha cuestión técnica que eu non sigo. Eu son político. A certificación faina a proba na Xunta de Goberno non pasa polo pleno. A certificación non. As solicitudes de... Vamos a ver. Non me mezcle. Non mezcle, están mezclando vostede. A solicitude, claro, o que pasa polo pleno é a solicitude de subvención. É a solicitude, en plan concellos. E van a pagar na Diputación, porque anda que non tampouco ali non están punteando todo ben. E van a pagar única e exclusivamente o que se realizou. Ni máis ni menos. Visto todo este cúmulo de despropósitos que se deron neste tema, vai seguir vostede contando con esta empresa a dedo así porque
Mire, as empresas, cando é por un orzamento, se poden contratar, máis que nada, polo precio que a empresa aquí pode concurrir cando queira, un procedimento aberto, é libre para todo o mundo. Pero polos... Nós neso non nos metemos, eu digo, cando teña vostede que... Pois, se teño que facer e o precio que me pon é máis barato que outras que lle pido orzamento e o traballo estuve contenta, non teño ningunha dúbida en volver contar con esta empresa, con esta ou con outra. O único que queremos é un orzamento, o sea, un traballo de calidade co mellor orzamento posible. Eso é lo único que pido. E lle volvo a repetir, si teño que traela de fora, porque é máis rentable, atraio, pero si son de la LIN, é un mérito. Tamén teño que decirlo. Eu voulle decir, para rematar, que reitero o que dixen ao principio, que sea un concelleiro do PP, Dios nos pillei confesados. E tamén lle... xa vou a rematar. E tamén lle digo que para defenderse dun erro non fai falta acusar a nadie de nada, non fai falta acusar a nadie de nada, como se fixo en prensa, están aí, quedan aí refletidos, e aparte dun erro do que nós non temos nada que ver. Porque aquí, moitas veces, para a súa defensa, o que utilizan é que aquí o PP gobernou durante tantos anos, pero nesta chapuza de 600 euros non gobernou o PP nada, nin fixo nada. Mire, como di vostede... Non era unha pregunta, era para matar, nada máis. Pero voulle decir, a min dice que si foran vostedes que Dios os collera confesados, para ser esta... Non me cabe ninguna dúbida. Para ser esta concelleira de goberno, non é que Dios me colla confesada porque non me confeso, pero atizaron ben atizado, e saliron con moitas cousas. Para unha pequena... Atizamos non, preguntamos. E quedou evidente aquí hoxe de que houve varias cousas que non foron ben feitas. Desde que se aprobou na Xunta de Goberno se sacou despois e non se correxiu. Eso a nivel administrativo. Claro, eso é a nivel administrativo. Pero del erro non pode decir que eu acusara a ninguén de que o erro cometera outra persona que non fora eu. Eu non dixen eso, Pois eu quero explicar. Si acusou aos concelleiros do Partido Popular, repítollo. Eu penso que a veces... Creo que non era necesario acusarnos de nada, de que... Non suelo... Eu falo por todos eles, que creo que ningún... Está falando con unha concelleira que non suele... Non suele acusar. Pero bueno... Por logo que yo puxo. Non, está así. Mire, o que lle vou decir é que para un pequeno erro de 600 euros que non botei a culpa a ninguén, que asumín desde un principio, fixeron un número de cuidado. Menos mal que Dios non me confiesa, que senón o feo tiña ganado xa. Perdón, vou a dar por rematada esta comparecencia. Moitas gracias. A Juan José, queres preguntar algo? Celia Alonso... Caramés. Bueno, non che dou mirado para a cara porque fanme rir. Sí, é verdade. Que quería empezar a darlle un tono de seriedade a este pleno, se pode ser. Celia Alonso, dentro do goberno, era das que non apoiou a PAC cando a PAC se posicionou para que o concelleiro de festas fora o que fixera todos estes traballos relacionados co ocio e co tempo libre. Non teño nin idea do que me está preguntando. Que eu me posicionei en contra da PAC. Eu, aparte, aquí a pregunta é... Non, queres que solte. A pregunta aquí é se vostede pensa que a factura de 600 euros é un erro, non é un erro, que estaba ben ou estaba mal, pero que é polo que é a comparecencia. Gracias. Moitas gracias. Pasamos ao punto seguinte. Adiante, Paco. Hola de novo. Bueno, eu quero... Nada, antes que nada quero darlle os parabéns á concelleira pola comparecencia tan boa que acaba de ter e tan clarificadora.
E, en todo caso, nesta moción de urxencia, polo tema, que todos coñecemos, vou ter unha primeira intervención buscando consenso nesta moción, e se non nos vamos a unha segunda intervención que vamos máis polo detalle. Digo isto porque hai unha novidade que fai conte presente xerabor esta moción, que precisamente, desde que se xubila a persoa, que en base aos fondos municipais, a empregada municipal que atendía o albergue de Bendoiro, pois obviamente se lle traslada, como é sabido. Non vou facer un relatorio nesta primeira intervención de como foi, porque é coñecido, insisto, pero que en todo caso se lle trasladou a incapacidade de poder seguir prestando ese servizo. E máis que eso tamén sumado a que non é unha competencia propia deste Concello, que polo tanto tamén entendíamos que este Concello non ten por que asumir xa ben lle chega coas súas competencias e as dificultades, ademais orzamentarias, que temos para defendelas. Por lo tanto, se traslada a Xunta, o Xacobeo en concreto, esta situación. Pasou o que pasou, incluso no propio pleno a variación que aquí existiu de posicionamento e de información. E entón, nós en todos os escritos, que foron numerosos, os teño aquí, reiterámoslle sempre a nosa preocupación e a nosa existencia precisamente para que se mantivera ese uso social da parroquia e con múltiples argumentacións, obviamente, que sustentan esta petición para os veciños e veciñas de Bendoiro, non? Até a propia semana pasada falouse con eles nesta línea, non obtendo resposta en ningún sentido, pero esta semana infórmanos de que a Asociación de Mulleres de Bendoiro tiveron unha reunión con, eu creo que foi co xerente do Xacobeo, e que, para solicitarlle que obviamente siguieran mantendo o uso social dese local, dese albergue, e onde se lle contesta que, como agora o xestiona a empresa esta, a empresa que é a que xestiona ten a xestión dos albergues, pois que en todo caso teñen que pedilo puntualmente para cada actividade que desexen ou cada vez que desexen empregar o local social e sin ningún tipo de que se lle asegure dito uso, non? Por lo tanto, nós entendemos que é unha decisión máis que evidente, que é unha decisión política, unha xestión doada, ademais de facer, unha xestión que nos insistimos desde o principio, da que eran coñecedores desde fai moitos meses, e que, polo tanto, entendemos que non é só incluso un beneficio para os veciños, polo tanto, para os intereses do Concello de Lalín, sino que incluso para o propio Xacobeo que isto sexa así, como veo acontecendo ao longo dos anos, non? É que é unha exposición inicial para o tema da urxencia ou non, medio secretario. Por eso... Este é o argumento da urxencia, de que se emprega o local. Votamos a urxencia ou queren comentar algo sobre a urxencia? Votamos a urxencia. Votos a favor da urxencia, unanimidade. Se queres continuar, Paco... Non, é a primeira intervención. Pois Partido Popular... Partido Popular. A verdade é que nos votamos a urxencia porque entendemos que, inda que este xustificada daquela maneira, todo o que vai por vía de urxencia, se é posible, debese meter, pero eso non quere decir que non teñamos nada que decir con respecto á moción. Home, a min pareceme xustificacións peregrinas o que pon aquí na moción. Xa lles digo que, unha vez máis, igual que ocorreu na moción que presentou o Goberno anteriormente, con respecto ao CAR, non imos cometer a torpeza de votar en contra. Pero voulle facer ao señor Vilariño unha serie de consideracións que, inda que máis vai rebatir, sabe que son profundamente certas. Mire, no seu momento, nos decidimos facer un centro social en cada parroquia. E quedou algunha que non foi posible facer, como porque non había terreos nin forma de adquirilos, pagando o Concello. Pero no caso de Bendoiro, o que se fixo foi
dicir, bueno, os cartos que tiñamos para facer, os que podíamos ter para facer o centro social, vamos facer o convenio co Xacobeo, firmamos con eles un convenio, fais o albergue, que era unha necesidade en Lalín, que non había ningún, fais o albergue, e de paso matamos 2 paxaros dun tiro. Temos o albergue e máis un centro social. Eu negociámoslo naquele momento ca Xunta de Galicia e aceptou. Entón, nos compramos as casas aquelas vellas e a Xunta de Galicia fixo a obra. O convenio era o que efectivamente inspirou, que di o señor Vilariño. Pero eu sobre ese particular quero afirmar varias cousas. Non é xusto que vostedes afirmen que o día que por sorpresa nos traía aquí no pleno a historia do albergue, non é xusto que se diga que se dé a entender como que nós chamamos ali para que mandaran un correo antes de que acabara o pleno. Eu prometo pola miña conciencia e honor que non fixen tal chamada nin de broma. Non me enterei. Por lo tanto, é imposible que a fixera, pero, a ver, eu considéreme máis intelixente que todo eso. Por tanto, que quede claro que nós aquí non fixemos ninguna xestión ese día. O que negociou o señor Vilariño co xerente do Xacobeo, eu non sei, el saberá. Pero cando se negocian as cousas, negocianse as cousas. Como sempre, se salen ben, a culpa, digamos, o beneficio é deles, e se salen mal, a culpa é do PP. Mire, nós no tema do Xacobeo non tuvemos nada que ver. Créanme que non tuvemos nada que ver. Se vostedes nos queren botar a culpa porque son máis felices, alá vostedes. Ahora ben, eu creo que xustificar en que se xubila unha persoa para poder matar o convenio, eu creo que hai que ser máis serios. É certo que se xubilou a persoa, é certo que pode haber certas dificultades para mandar para ali unha persoa. Ahora teñen o plan da Diputación, xa podían cubrir 6 ou 7 meses. Pero, escoita, non é certo. Non é certo. Perdón. Perdón. Pero, en todo caso, hai fórmulas para cubrir eso. Desde logo, agora o Concello ten un problema. Ou negocia co Xacobeo para que eso yo deixen como albergue, como centro social, como viñamos facendo hasta ahora, que, por certo, convivía todo perfectamente, porque valeu durante este tempo para albergue e máis para eso. Que non é fácil, pero coincidía que a persoa que levaba aquelo era a mesma, entón, aí xuntouse unha cousa con outra e facilitou as cousas como son. Pero o que é certo é que o que garantizaba que o albergue funcionara como centro social era o convenio que estaba en marcha. E vostedes, sin encomendarse ni a Deus nin o Nemo, remataron e punto. Porque o normal era volver a seguir con ese convenio, independentemente de que o melloraran ca Xunta de Galicia, e incluso que lle dixeran, oye, temos un problema, podedes vos, mentre non nos deixe o plan Montoro contratar xente, podedes vos poñer unha empresa, é dicir, o tema era negocialo. Eu creo que aí fixestes mal non negociando, porque agora, se a Xunta cede, o Xacobeo, mellor dito, cede, pois estupendo, e se non cede, pois unha parroquia que tiña algo de actividade, non moita, pero tiña actividade cultural, algunha ainda tiña, pois teredes que lle buscar solución. Hai que comprar un solar e hai que fazer unha construcción. Iso non costa infinitamente máis que buscar un ETT ou algo que poida solucionar eso provisionalmente? Por suposto, pero iso é xestión. E logo, como utiliza esa expresión habitualmente o señor Vilariño, porque gustalle moito utilizar a palabra jeta. Entonces, eu aplico ya a vostedes. Que jeta tedes quererlle botar a culpa á Xunta desto? Porque eso tiña fácil arreglo, e vostedes saben. Por lo tanto, non seades inxustos, non lle botedes a culpa á Xunta. Porque, mirad, que a Xunta diga que non, a mí non me toca defendela, que se defenda ela. Pero eu pregúntolle a vostedes, cantos albergues da rede que ten a Xunta de Galicia funcionan en parroquias como albergues e máis como centros sociais? Asegúrolle que se non hai un convenio co Concello, ningún. Se hai un convenio co Concello, pois sí, hai concellos que puñan persoal, alá atrás, eso cambiou todo, eu non sei agora como está, pero daquelas, cando nós fixemos o convenio, había algún concello que puñía persoal e a cambio utilizaba para cousas, despois para cousas municipais. Despois houve desavenencias, ao ter persoal dos bandos, houve problemas, e entón, pois, creo que se solucionou quedando o Xacobeo con eles. Entón, a ver, o Xacobeo ten ali unha persoa que ten que ter un horario, e, ao mellor, o centro social teria que ampliarlo. Pasa un pouco mismo coa da Casa de Xuventude. Entón, que ocorre? Que, por favor, negocien un convenio ca Casa de Xuventude. Eu creo, perdón, que o Xacobeo non era tan difícil manter o que tiñamos mantido. Eu, se quero ser malo, eu podo lle dicir, mire, persoal non hai, ni se pode contratar, pero po que ustedes queren solucionan.
Incluso ainda que deixen algún servicio, como deixou o señor Medela, a Biblioteca Ablervir, que Lara non se enterou, pero se enterou, é dicir, había 3 persoas, aumentan o horario da biblioteca e quitan unha persona para poñela de secretaria de Medela. Home, pareceme ben, pero quero dicir que cando queren buscar soluciones, hainas. Non lle importa deixar un servicio prácticamente a mínimos, porque amplían o horario e quitan unha persoa, iso é boa xestión, de acordo? Teñen dereito a facelo? Sí. Ahora, é un despropósito. Pois conforme fixeron eso, pois collan algunha outra persoa que haxa en algún departamento e mandarían a pali. En todo caso, nós vamos votar a moción a favor, pero eu que lles pido é que negocien caso da xestión do Xacobeo e ao mellor non estaba tan mal o convenio que nós tiñamos en vigor. Inda co Concello lle costaba, sí, costaballe a nómina desa persoa, pero a cambio tiña unha serie de retornos e de beneficios que ao final tamén se podía compensar. Tamén teño que decir, para que quede todo claro, que naquele momento nos aceptamos poñer a persoa porque senón non nos facía un albergue. Desas cousas que se negocian, que a idea é despois algún día negociar co persoal pasar a eles. Tamén o teño que decir, honradamente. A miña idea era, para que non puxeran pega ninguna, puñamos a persoa, e logo a miña idea era que cando prescribira a historia, que a verdade é que non estuvemos aí moi atentos, cando prescribira a historia de tal, negociar ca Xunta que se fixera a Xunta a cargo delo. Ese é o que nós queríamos, porque se pode pagar a Xunta, podemos pagar nós. Por tanto, a ver, aí houve unha xestión, desde o meu punto de vista, deficiente por parte do Concello, que agora se topa con problema. Pero eu creo que o dan arreglado si queren arreglalo, se non queren arreglar a ustedes. Nosa moción votamos a favor, pero claro, eles, cando vostedes sente con eles, vai dicir, mira, os albergues que temos nós ningún é centro social. Entón, se queredes que sea centro social, oye, sentémonos e negociemos. E seguro que eso non lle din que non. Pero claro. Paco. Bueno, vamos a ver. De verdade, eu os posicionamentos que manteñen vostedes nos plenos sobre o interés xeral dos nosos veciños quedo realmente sorprendido. Vamos a ver, aquí non son justificacións peregrinas, como vostede dixo, nin terjeta, nin deixala de ter, non? E vostedes poden poñer en dúbida. Aquí o único error que cometeu esta persoa que lle fala é fiarse da palabra dunha persoa designada a dedo polo Partido Popular na Xunta, como o xerente do Xacobeo. Vale? E a min os que me coñecedes, vou non explicar, vale? A min os que me coñecedes sabedes que non suelo incumplir os acordos. Polo tanto, eu aquí anunciei nun pleno, e está aí recollido o audio, e, por certo, dinllos parabéns a esta persoa, respecto ao acordo que acadáramos, que era un acordo que asumían a xestión ante imposibilidade de non seguir e o uso tamén, obviamente, do local social por parte dos veciños. No mesmo pleno, varias horas despois, nos atopamos con un escrito, cando non houbera ningún escrito, até ese momento, de que se cambiaban as condicións totalmente do que falamos. Efectivamente, foi unha lección que eu admito que aprendín de non fiarme de xente deste tipo. Pero en esa reunión, ademais, non estaba nin tan siquera el e eu sós, que había outra persoa que, polo tanto, pode corroborar o que eu lle estou dicindo sin ningún problema. Polo tanto, mire, aquí hubo un cambio de opinión en tempo récord. Curiosamente, a raíz dun pleno. Entón, bueno, pois é curioso, cando mínimo é curioso, e cando mínimo é curioso que vostedes non se ofendan tanto como a nós desta situación. Tamén é curioso, e que fronte a iso se poñan detrás da pancarta do Partido Popular e non detrás da pancarta dos intereses da parroquia de Bendoiro. Mire, fíxome unha pregunta que lle vou contestar. Cantos albergues funcionan nesas condicións? Ningún. Eu devolvo a pregunta. Cantos albergues, que concello cometeu a torpeza de poñerlle o terreo ás casas e regalarlo ao Xacobeo, a Xunta de Galiza, para que se poña un albergue e se faga unha explotación a 10 anos? Ningún. Que concello foi capaz de contratarlle o persoal e de ano tras ano incumplir
desde logo, a aplicación dese convenio? Ningún. Por eso, nos defendemos que o Concello de Lalín ten toda a legitimidade do mundo por todos os anos, tanto do seu goberno como do noso, a reivindicar esta situación. Unha situación que non se entende, e vostede o dicía perfectamente, cando non houve ningún problema de convivencia, todo o contrario. Nos entendemos que ese uso social do albergue por parte dos veciños o que fai é fortalecer e enriquecer o que é o propio albergue. Non hai ningunha razón agás a política para que isto sexa así. Estamos falando que, evidentemente, é que este goberno non se negou en ningún momento. Nos levábamos desde o mes de novembro solicitando unha reunión co xerente do Xacobeo. E tivémola, despois de insistir moitísimas veces, o 6 de xaneiro. E uns días antes, creo que 2 días antes, tiñamos a reunión, chegamos ali, e o señor xerente do Xacobeo estaba en Madrid. E nos dimos conta cando chegamos ali e a súa secretaria comunícanos que, bueno, que se lle pasou e que estaba en Madrid. Isto é a realidade do que pasou. Isto é a realidade do que pasou. Eu poden creerme que non lle minto un ápice no que estou dicindo. Que non lle minto un ápice, ademais. Mire, nós non fixemos, ademais, nada, porque, claro, aquí, vamos a ver, será o máis lóxico do mundo que cada administración asuma as súas competencias. O Concello de Lalín, e vostedes o saben, é que xa non é só que lle deran o terreo, que lle regalaran as casas e fixeran un convenio de 10 anos sin ningún tipo de contrapartida. Nin nesos 10 anos, nin despois. Porque expliquen vostedes tamén neste momento como foron capaces de entregarlle a Xunta un terreo dese tipo nunha parroquia, ademais, que é tan difícil de conseguir terreos. Se ora nos vemos abocados a facer ali un local social, teñen por seguro que este goberno non vai deixar esa parroquia sin local social, teñano claro. E isto é unha decisión política que este goberno ten e que, polo tanto, un terreo tan difícil de conseguir como é ali e 2 casas engadidas, como é posible que asinaran un convenio a 10 anos e a fondo perdido, sin ningún tipo de reversión? Ningún. Polo tanto, díganme se nós non temos unha posición política para exixir que iso teña un uso social e non que señores como Florentino Pérez saquen plusvalía da explotación de cartos dos veciños de Lalín. Esta situación, ou nos poñemos dun lado ou do outro, pero non xoguemos a ambigüedade nin a demagoxia. Esta situación que temos en Bendoiro. Polo tanto, nós tamén os convidamos a vostedes a que fagan as súas xestións, porque un día se atoparon pola rúa, outro día era unha reunión, non sabemos moi ben o que pasou coa directora xeral, con Nava Castro, respecto a este tema, que tamén anunciaron que iban a abrir, e non abriu, bueno, e eu lles conto tamén, se queren, todos os escritos que lles enviamos, os que nos enviaron, o que lle contestamos, pero nós non tardamos 2 días en contestar, para non demorar, para non ter a parroquia nin os peregrinos sin este albergue. E tamén, se queren, lles desgloso os gastos que supoñía para as arcas municipais asumir algo que non é da nosa competencia. E como por parte da Xunta non se nos ingresaba a parte correspondiente nin tan siquera do convenio que se lle cobraba aos peregrinos. E isto non o di este concelleiro, está nas contas precisamente de intervención. Por lo tanto, díganme en que ramos. Dígame cando non houbo vontade de negociar coa Xunta. Aquí o que fixeron foi un acto de sinvergüencería, por parte, como mínimo, do xerente do Xacobeo, de engano. Pero eu tamén lles digo, e estou cansado de dicilo, pero non a este concelleiro nin a este goberno, a quen están perxudicando os veciños de Lalín, e en concreto os de Bendoiro. Por lo tanto, súmense a nós para facer posible que ese centro teña uso social e que non sexa un centro para enriquecemento de multimillonarios. Eso non é, espero, para que vostedes, cando gobernaron, gastaron todos esos cartos nun convenio sin ningún tipo de lógica e sin precedentes na historia respecto da Xunta de Galiza. Eu supoño que eso non será así.
Non estou, teño convenio aí se quere, Se quere teño convenio aí. Non, indocumentado, aquí somos todos moi documentados últimamente. Teño convenio aí, se quere o discutimos, Que o sei de memoria, por certo. E os do Xacobeo tamén o saben, e se escarallaban de risa de como se asinou ese convenio. Aquí o único que sabe negociar é vostede, hombre. Eso xa o sabemos. Señor Cruz, señor Crespo. Quere saber en que erraron? Sí, erraron na xestión. Como case sempre. Erraron na xestión. Mire, vostede trouxo ao pleno, que eu saiba, se non me recordo mal, donde ninguén sabíamos nada de eso. Vostede veo ao pleno, trouxo eso ao pleno para explicar o acordo o que iban facer con eso sin si que o soubera ninguén. A mí non mo dixo ninguén, e a vostede tampouco. Por lo tanto, a mí non mo dixo ninguén. Por lo tanto, vostede trouxo ao pleno. Como se explica vostede de que se nós non sabíamos nada e plantexa vostede no pleno non sei se o secretario pon as horas en que se debaten os temas nas actas, pero eu podo asegurar que cando vostede tuvo ese escrito no propio pleno, a min gustaríame ver en que hora entrou ese correo electrónico. Para comparar. Solo por eso, gustaríame verlo, porque como estou tan seguro de que nós non fixemos ninguna xestión, a mí gustaríame ver se me pode deixar unha copia de cando entrou o correo, porque cando entran os correos teñen hora. Entón, cando entrou o correo no Concello de Lalín, con eso, que eu creo que cando entrou o correo nin se había debatido eso, porque vostede trouxeronlle aquí o correo despois. Eu creo que non se había debatido. E, desde logo, ninguén sabíamos nada, porque o traía vostede como unha sorpresa. Por lo tanto, salvo que alguén o filtrara non sei quen, a min, desde logo, aseguro que non me dixo nada. Aclarado eso, de que casualidade, pois mira, sí, que casualidade. Desde logo, nós, o que non fixemos ninguna xestión para que no propio pleno, porque además, se non se fixéramos a xestión, supoño que non lle contestarían no propio pleno, contestarían máis adiante, digo eu. Pero vostede quere ver eso para ter unha percha onde colgar a súa, digamos, inoperancia nese tema? Pois que teña a percha, colla a percha, non hai ningún problema. O sea que vostede quere xustificarse dicindo que nós chamamos para que lle mandaran o correo no propio pleno. É unha mentira, pero vostede se o quere creer, sigo crendo. Mire, dice que vostedes defenden os intereses do veciño de Bendoiro. O Bendoiro que ten que ter é uns dirixentes que defendan os seus intereses. E os seus intereses é xusto facer neste eido o contrario do que vostedes fixeron. Por tanto, que lle quede claro de que defender os intereses dos veciños de Bendoiro neste eido, neste caso concreto, moito non o defenderon, porque non se sabe o que negociaron, e o que negociaron está aí para ver. Hoxe por hoxe os veciños de Bendoiro están sin centro social, gracias á incompetencia de vostedes. Mire, dice que é chabacano que o Concello, que se rían ali no Concello porque cedíamos o terreo. Mire, vostede ou é un indocumentado que non o creo, ou actúa de mala fe dicindo eso. Porque, mire, moitos dos albergues que se fixeron ao longo do camiño xacobeo de toda España foron cedidos ou ben por concellos, ou ben por conventos, ou ben por igrexas, etc. O xacobeo comprou algún terreo, pero moi poucos. O resto foron cedidos como en Lalín, exactamente como en Lalín. Por lo tanto, é mentira o que afirma. Sobre o convenio que firmamos, mire, cando naquel momento nós pedimos facer o albergue, a única forma de que non lo fixeran foi esa. Eu recordo de ir falar con Pere Varela e dixo, neste momento non podemos abordar facer o albergue. Por qué? Porque ainda temos no camiño francés albergues sin facer. Por lo tanto, enténdame que teña prioridade sobre a Ruta da Plata. Por lo tanto, farás algún día, pero neste momento non se pode facer. Salvo que o Concello nos poña os terreos a disposición e firme un convenio para o mantemento do mesmo. Por lo tanto, que firmamos un convenio para o mantemento do mesmo, sí, pero é que senón non o facían. Entón, claro, vostedes ao mellor o que preferían é que non o houbéramos feito de tal maneira que hoxe estaría sin facer, seguro. Hoxe estaría sin facer. E botaríamos a culpa por non ter un albergue en Lalín. Mire, na Ruta da Plata
na mal chamada Ruta da Plata, no camiño mozárabe, hai bastantes poucos albergues. E un dos que hai é o de Lalín. E un dos que está razonablemente ben é o de Lalín. Por lo tanto, eu considero unha boa xestión lonxe de considerar unha mala xestión. Naquele momento, para facelo, non houve outra vía que firmar o convenio e cederlle o terreo. O convenio do persoal, moitos concellos non o tiñan, pero de cederlle o terreno, hai un feixe de albergues feitos en terreos. Algúns son da iglesia, de iglesarios, etc. Outros non. Por lo tanto, non é certo o que vostede afirma. E a verdade de todo isto radica, desde o meu punto de vista, en que vostedes o que teren é ter unha percha para gastar os cartos de todos os lalinenses facendo un centro social novo. E encima, botándolle a culpa ao PP. O sea, mel sobre hojuelas. Vostedes, primeiro, queda Bendoiro sin centro social, centro social non vai vender sin... Non é certo. Non ten outra explicación. Non é certo, Pepe. Non ten outra explicación. Levo todo pleno calado. Non é certo o que estás dicindo. É que eu non lle encontro outra percha. Porque eu non lle vexo outra percha. Porque, vamos a ver, se vostedes non queren gastar os cartos comprando un solar, que é difícil en Bendoiro, que eu sei a difícil que foi conseguir o terreo aquel, comprar un solar e facer un edificio, negocien co Xacobeo. O que non entende. Pero, vamos a ver, que non entende. Vostede ten unha forma moi... Pero vamos a ver, pero por favor. Mire, solo por curiosidade, lle preguntar ao Xacobeo, porque claro, eu non sei, dime vostede que falou con vostede, eu non o sei. Ao mellor ten vostede razón ou ten razón el, non o sei. Eu que si lle aseguro é que é probable que falara con el, pero non me diga que se quere chegar a un acordo, que non é fácil chegar a un acordo co Xacobeo. Co Xacobeo lle queda pillada con unha contrapartida por ser tamén local social. Seguro que lle pide, pero vale esa pena. Gastan moitos menos cartos dos veciños de Lalín, moitos menos. Que lle melloren o que tiñamos. Oye, era un convenio que inicialmente houbo que facer ese convenio, non había outra fórmula. Non había outra forma para facelo. Por lo tanto, se non había outra forma para facelo, naquele momento fixémolo. E eu digolle que terreo si lle cedeu moita xente, o convenio non, pero naquele momento, se non se firma o convenio, nós non temos... Pérez Varela non houbera feito ese albergue. Por lo tanto, está feito. Eu, como dixen eu, como pensamos naquele momento é, oye, pois mire, fai o albergue, empeza a funcionar, e logo xa se negociará no futuro. E será que a idea que se fixo. Non que a idea de querer pagar unha persoa. Pero a mí non me diga que vostede hoxe negociando con eles dos cartos que dan os peregrinos, que en vez de darlle eso que lle dé un pouco máis, que sabe vostede que lle dan, que incluso lle chegaron a ofrecer. Sabe que lle dan máis cartos os peregrinos. Ao mellor o Concello non lle costa a mitad do que lle costaba. E se vostedes, dos cartos que lle dan os peregrinos, canto é que tiñan que dar? O 50%, non era do que paga o peregrino. Cada peregrino paga 6 euros. E creo que lle tiñan que dar 3. O mellor a cuestión de que lle pidan máis, non o sei. Non, é que eu non sei, estou falando de oídas. Eu sei que unha parte do que cobran os peregrinos é para o Concello e outra parte é para a xestión de Xacobeo, para o mantemento, etc. No seu momento, dese conta que nos pagábamos o gas, despois terminou pagando a Xunta, nos pagábamos outra serie de cousas que terminou pagando a Xunta. Nos agora o que pagábamos é unha persoa que atendía o local e facía a limpieza. Punto. Por lo tanto, non busque unha percha, porque eu creo que lles importa pouco o centro social e queren botarlle a culpa, é dicir, ao PP. Con isto fan un centro, por lo tanto, o Concello ten que gastar cartos porque o PP é malo, malísimo, e querelle mal a Bendoiro e querelle mal a Lalín, e, por lo tanto, fastidianos, e logo, por outra parte, pois, vostedes veñen de rescatadores, é dicir, crean o problema e solucionano. Vostedes botan no chao a basura e despois recollen a vostedes mesmos e din, gracias a nós, é culpa do PP. Pois iso non é xusto. Non é certo, de verdade. De corazón, non é certo. Eso, pero bueno, Paco, adiante. Entendo que é un argumento político, pero... Mire, vou empezar a intervención dicíndolle que non vou ser nin mal pensado na coincidencia. Partimos por aí. Mire, voulle dar hasta iso, cousa que vostede últimamente e o seu grupo nesa fuxida cara ao monte que teñen, pois parece que todo este goberno é unha conspiración xudeo-masónica para destrozar este concello, non? Mire, é que vostede dixo, pagamos unha persoa que atendía o local e limpaba. Acaba de dicilo. Que bien, que melloralo, agora que jubilouse, mellore, non? Claro, entón, sexa, de verdade, sexan, de verdade, é que eu pídolles que polo menos sexan un mínimo
Pero que ten de malo eso? Escoíteme, que lle vou explicar o que ten de malo. Mire, nós non podemos contratar persoal. Polas normas que vostede coñece. Segundo, da Diputación que vostede dixo é falso. Tampouco podemos contratar porque sería estrutural. Punto segundo. Vía Diputación, tampouco podemos contratar para o albergue. Vale? Vía terceira, que vostede dixou caer, e eu como non son parvo tamén as pillo, se quere falamos do persoal que cada quen ten asignado. Punto cuarto. Sí, cando queira. Claro, por eso lle digo, Cando por queira, eso lle incluído digo, vostede. por eso lle digo. Incluído Punto vostede, cuarto. que eu delle caña a medela e Punto vostede non. cuarto, punto cuarto. Ten a mesma. Punto cuarto, sabe o que costaba manter o albergue? As arcas municipais? 29.000 euros, non o sabía, 29.000 euros. Vale? Digo para que valore o que está dicindo. Punto quinto, necesitaríamos 3 persoas, non unha que estaba con un contrato e non, vayamos a falar diso. Sí, claro. 3 persoas para cubrir o horario do albergue necesitaríamos. Efectivamente, aquí se fixo con certa flexibilidade, o de ter unha persoa que efectivamente permitía esa situación. E Toño sabe de sobra. Claro, pero agora é que nin con unha, necesitaríamos 3. Nos reforzamos o tema. O ano pasado con unha persoa contratada da Diputación e nin así cubría. Por tanto, esa é a realidade. Por eso, sexan algo xustos, sexan algo xustos nos seus comentarios e non mintan. E vostede sabe que aquí está sendo moi injusto. E aquí non se está mentindo. E xa chegar á conclusión última que vostede chegou é ser mezquino. Que nós queremos crear o problema para despois solucionalo e ser mezquino. Permítame, con todo, porque en ningún momento negocian o qué? Pero se o negociamos. Pero vostede que pensa? Que nos enviamos as chaves por correo e nos desentendimos? Non, é que nós tiñamos pechado ese acordo con esta persoa. Eu públicamente, cando queira, eu públicamente agradecindo aquí a esta persoa. Claro, é que se isto non fora como eu digo, non teria unha intervención aquí no pleno agradecendolle a esa persoa o acordo que chegamos. Ou non foi certo? Entón, Paco, perdona, sabes que foi certo tamén que cando tú dixeches, eu che contestei que entraba dentro do normal e que nos parecía ben, por eso, sin haber falado o grupo que non sabíamos de nada. Sí, é certo, pero que me estás dando a razón. E ademais... Pero o que che quería dicir é que non poñas en duda... pero empecé... Pero empezo esta intervención con eso, xa empecé con eso, xa para que vostedes, efectivamente, lle agradezco moito as súas palabras que acaba de ter. Por lo tanto, non sexan tan mezquiños, porque non é certo. E hai cousas que se pode facer política, pero outras é mentir. E eu supoño que cando alguén agrede os intereses deste Concello, sexa da cor que sexa, eu teño feito cos meus. E vostede o sabe, non hai que dar todo por ben feito. E cando vostede sabe, porque eu estou convencido que vostede sabe que o que se está dicindo é certo, non intente darlle unha volta que ninguén cree, Por lo tanto, Nos apoyamos. Por lo tanto, non se esforce que íbamos a apoyar. pero que non é que me esforce, pero que aquí non é unha cuestión de fariseos, de votar por votar, non é unha cuestión de fariseos. Ter a jeta de decir que foi unha mala xestión facer o albergue ali da forma que o fixemos, se non fixéramos así non se facía, sencillamente, sabe por qué? Porque había a fila, 20 alcaldes pedindo albergues, e para poñerse de primeiro había que ter un pouco de cesión de algo. E eu que presumo un pouquiño de ter certa habilidade para eso, por eso puxemos esa pica en Flandes, que ao final valeu a pena patelo. Ahora tenemos un problema, pero está feito. Bueno, vamos a proceder á votación, entón. Votos a favor da moción do grupo de goberno. Non queres dicir nada máis, non? Disculpa que non che dixen. Eu unha cuestión, eu que non rematei, pero... perdón. Digo, o que tiña que dar a Xunta era 2 tercios, tamén lle informo, que nin os daba, pero eran 2 tercios. Non, pero que estou dicindo eu. Paco, disculpa que non... Pídenlle o 100%. Pídanlle o 100%, de verdade. É que eu alucino, eu chego contigo a un acordo. Entón, está pechado. E de repente varía e pídanlle... Oye, mire usted, nin se dignaron en chamar. Permíteme que lle pregunte, porque extrañame moito. Pode ser, non digo que non, porque non o sei, eu non puña mano lume por ninguén. Pero extrañame tanto... A ver, unha vez... Perdón. Unha vez votado, eu creo que podemos, se queren, manter esta conversa xa fora do pleno.
Rogos e preguntas. Adiante, Partido Popular, por favor. Perdona, Rafa, eu teño que marchar. Sí, tens que marchar. Perdón, eu teño que marchar. Se alguén ten algunha pregunta para min, se me fai agora... Por escrito, xa está. No, eu teño que marchar. teño unha pregunta para o Goberno. A ver, nós temos digo, para que non digades marchou Se tú ou non, eu como xa non sei cantas delegacións tes, ao mellor é para ti, eu que sei. Como tes un feixe de delegacións, Veña, ao mellor cuadrache algunha. Adiante. Pero no, Paco, que non teño ninguna para ti, non. Para o Goberno. Primeiro, teño dous rogos, tres rogos. Un rogo é pregámoslle ao Goberno a última xunta de Goberno que se nos entregou data 15 de maio, pois reflite que realmente unha acta de xunta de Goberno de 5 páxinas debe ser a máis pobre da historia. Eu digolles que cando fagan unha xunta de Goberno, é un prego que lle fago, que se non ten algo de contido, pois busquenllo e metanllo, que sempre vai haber cousas que meterllo, porque non é normal que unha teña 5 páxinas, ou debe ser a única acta da historia. Podoche contestar a ese rogo, porque vas a entender mellor, porque xa verás. Porque vas ver que a seguinte ten 28 puntos, é dicir, unha tal, coa administración electrónica, na adaptación e cuestión de festivos, as convocatorias péchanse os Explicado mércores... suficientemente. Os mércores ás 14 horas. Explicado suficientemente. Se a administración electrónica é capaz de calquer cousa. No, xa verás como así... Que sí, que non che digo de broma, que Bueno, cho acepto que... secretario, explica o que non che digo en broma. Espere, Pepe, di que explique o Que secretario. acepto a explicación, de verdad, que acepto a explicación. Non Veña, estou dicindo siguiente segunda. rogo, Acepto esa explicación, que é lógico. A administración electrónica danos dolor de cabeza a todos. Menos a Manolo de Castro, dalle dolor de cabeza a todos. Outro rogo que fago é que algunhas das rotondas están tendo unha serie de problemas que lle metan un pouco de caña, se queren, a empresa, porque algunha ten, aquela que hai ali no rodo ten o material seco, que había que quitalo, outros teñen que lle den un pouco de caña, que as rotondas dan moita máis imaxe do que pensamos, porque pasa todo Dios por ali, entón a xente que pasa de paso, veas. Entón, que lle den caña á empresa, se lles parece. E logo, outro último rogo, síganos chamando vagos, eso sí que yo agradecemos, porque non presentamos iniciativas no pleno dos presupostos. Eu non lle chamei vagos. Si, chamounos vagos. Na cadena SER. A cadena SER chamounos vagos. Se lles chamei vagos... Porque non habíamos preparado emendas ao presuposto. Mire, se nos... Se lles chamei vagos, pregolle humildemente desculpas. Quero dicir, non considero que sexan uns vagos, retiro o dito e pregolle desculpas. Vale, perfecto, aclarado, porque nós non presentamos mocións, non presentamos modificacións, que estuvemos a punto. Precisamente, desde que vostede dixo eso, eu puxeme a elaborar algunhas, pero logo decidín que non, porque, a ver, se nós decidimos votar o orzamento en contra, non ten lógica que o emendemos. Eu insisto, non ten lógica que o emendemos. Pero podíamos emendalo se tuveramos mala fe. Emendamos unha serie de partidas e facemos un pan como unha leche. Xa me entende. Por tanto, non nos pareceu lógico. Entón, que le digas son vagos... O pan é aos veciños, pero en todo... Está aclarado. Insisto nas desculpas. Si vostede disculpa, está totalmente aclarado. Pregunta. Imos cunha pregunta. Temos o pleno... Bueno, isto ven pola toda a historia esta que se trae na prensa co tema do nomamento de Federico Trillo. A ver, o alcalde daba explicación na prensa a raíz dun escrito que lle atribuía que se unha empresa, unha conspiración judeo-masónica. A ver, ese é un culebrón que eu creo que non beneficia a ninguén. Eu creo que o goberno explicou no convenientemente. Un familiar, unha persona dunha empresa que el dice que non fixo tal escrito, que lle deron caña desde o grupo de goberno, non nos parece lógico darlle caña a esa empresa desde o grupo de goberno, sobre todo cando non hai documentación que así o acredite. Agora vexo que outro familiar tamén se descolga, xa non é un nin dous. A ver, eu non quero entrar nesas diatribas, porque non é. Eu simplemente o que me fastidia é que no seu momento para ter a percha para declarar a Trillo persona non grata, que ben vedes a defensa que fixemos nós no Concello, non creo que estuvéramos fora de lugar, ni moito menos, pero que a percha fora eso que agora ao final está generando a vostedes un problema ca familia. E eu que lles pido é sensatez e que non lle boten culpa Volle dicir unha cousa. Mezclaron o Juan José Cruz ca empresa, co tal, un comunicado, non foi no pleno, foi un comunicado de prensa que saleu nos medios, auténtico despropósito. Vou dar unha explicación, porque non le veo este tema directamente, pero bueno, doulle eu.
A nos comunícanos a prensa que unha determinada persoa desa familia manda un mensaxe cun comunicado que o goberno considera que non se corresponde coa realidade, porque nós temos hasta como demostrar que si falamos co portavoz designado da familia. Hai outra cousa máis. A mí me consta que na Fira dos Carballiños, significados membros desa familia falaron con algúns de vostedes e que lles dixeron o que lles dixeron. Tamén nos consta isto. Entón, é certo... Non dixen con vostede, non dixen con vostede. Entón, comigo non falaron, de verdade. Dixen que sei que non con vostede, vale? Pois non sei nada. Con xente que está neste pleno. E entón, é un tema tan sensible que eu non quero... É unha familia ampla que eu respeto moito e que coñezo toda a vida e que sei que non todos están de acordo, estou me dando conta agora, pero nós con quen falamos para pedir era con que designaron ese momento como portavoz da familia. Non fomos preguntando a todos, eu teño máis relación con algunha xente, por exemplo, Amparo está en Andorra, teño boa relación, outros tal, pero si é certo que polo que se ve que entre eles non me quero meter, entende? Eu creo que está aí, pero que nos deu o ok foi o portavoz da familia, vale? E isto é demostrable, ademais, non? Eu que lle reprocho é que metan no medio a empresa de Vitorino, a planta Deza, porque puña con nombres e apelidos, eu que lle dei caña a Vitorino non me... Perdón, é un polo que sei que xa digo que non le veio directamente ese tema, que mandou ese WhatsApp según está posto en prensa foi esa persona, hasta aí. Eu sei hasta aí. A min aí non me faceder daño ningún e eu creo que vos estades facendo... Que tes que ver ti aquí? Dime. Que tes que ver con o que estamos dicindo? Teño que ver que na nota de prensa salín, a familia Agulló estáse poñendo en contacto comigo, salín eu a min vinculaderme de asesor. Non sei porque nin... Non, vinculaderme a Vitorino como asesor e a min, eu... Despois falas o que queras. Voume posicionar nesto e quero xa que quede neste momento dito. Creo que vos estades facendo moito daño vos, erades xente que erades amigos, eu tamén son amigo de moita xente desa familia, estades facendo un daño excesivo. E se non o estades facendo no ámbito laboral, estades facendo no ámbito personal, estades mentindo, eu podo falar. En que se está mentindo? Eu creo que vincular... Eu vou facer, por exemplo, tamén algunha pregunta vinculando isto, pero aí... No, pero pregunto exactamente en que mentiu o goberno. Que é asesor meu. Poñendo supuesto que estades afirmando que é asesor meu. Señor Crespo, remate... Bueno, digo o que queira vostede. Ben. Outra pregunta. Ante os ataques do virus informático WannaCry que está dando dolor de cabeza, aquí ao Concello de momento non lle afectou, pero eu digo e fago esta pregunta aquí porque pasa con todas as administracións. Eu vin ali no Senado que o que dixeron os informáticos do Senado, que por certo son vos, están mezclados co do Congreso, é dicir que iba a haber varias réplicas do WannaCry para atacar as administracións. Aí síntome Manolo de Castro. Entón, eu que digo é que eu creo que eso debería facer a Diputación en colaboración cos concellos, porque é unha cousa máis da Diputación, polo visto que vai haber ataques seriados para poder meterlle dente ás administracións. Aí está o experto de Tomás. Entón, nós o que preguntamos é se este concello vai tomar algunha medida, en colaboración ca Diputación ou tal, para intentar, se siga habendo esas réplicas deses ataques, vai contestar Tomás. Ou como se chamen, pois... No mes de agosto foi cando aprobamos o tema deste equipamento para poder facer copias de seguridade. A idea con ese equipamento era ter copias en cinta. Agora mesmo temos por mes varias copias totais de todo o que hai no Concello en cinta guardadas en caixa forte. Cando ataca un virus deste, pídenche un rescate, aí que sea un ransomware. Non se recomenda pagar porque son unhos ciberdelincuentes, non hai garantía ninguna de que che vayan a devolver a... Pois as empresas privadas están pagando. Bueno, porque ao millor compensarlles pagar e recuperar ao millor o que perderon, pero o que interesa é ter copias de seguridade e neso foi na liña na que se traballou. A parte deso, o día que saltou a nova, os equipos do Concello estaban actualizados, colleuse as recomendacións que fai o Centro Criptolóxico Nacional, puxéronse un parche que o que fai é que evita que equipos que non están infectados non poidan coller esa versión do WannaCry. É certo que vai haber múltiples versións e variantes do virus que poden afectar. Enviouse un correo interno para avisar a xente de que correos que sexan sospeitosos ou que veñan con ficheiros adxuntos non os abran nin executen o ficheiro que ven adxunto porque pode ser un virus.
Vale, moitas das vulnerabilidades que veñen derivadas deste virus poden afectar equipos que están debidamente parcheados. Entonces, a única defensa que temos é ter copias diarias do traballo e estar actualizados o máximo posible, pero non quedamos exentos de que poida pasar algo. Entonces, o traballo penso que se está facendo ben. Eu non estou acusando nada ao Non, Concello digo da Liga. que me interesa tamén decir o traballo que se está facendo porque nos podíamos salir na prensa sacando peito. Nós non fomos infectados e ao mellor mañá estar infectados. Entonces, é un traballo de todo o persoal que teña en conta pois que correos, porque tamén supónse que o virus que entrou, en Telefónica, que é onde saliu máis a noticia, vende un correo, pero non se sabe. É certo que a partir da filtración que houve de Wikileaks saltaron un montón de problemas e como facía o departamento, a NSA de Estados Unidos para espiarnos. En base a esos buratos de seguridade como están facendo agora os virus. As empresas Microsoft e outras, Apple, etc., están intentando correxir eso, pero é todo unha carreira de a ver quen vai por diante dos outros. Pois deixa de Microsoft e pasadevos a iOS. Estou de acordo. Sería moi ben. Ben, outra pregunta. Esta queda suficientemente respondida, secretario. Non necesito que me respondan máis. Con respecto ao Pontiñas, a toda a área de Pontiñas, cando chegaron aquí este goberno no mes de xuño, máis ou menos, de hai agora 2 anos, viron aquilo con erva, porque a erva cando chove hai bo tempo medra. E dixeron que aquilo que era a selva amazónica. Bueno, pois, os igual pensaron que era limpalo unha vez que xa quedaba limpado de vita para vida eterna. Pero ahora vai unha brigada específica medioambiental para o O Pontiñas. que vos queirades. Sabe? Eu simplemente digo, se tedes pensado limpalo, que supoño que sí, é que aquilo Cando está... son 7 ou 9 traballadores? Aquilo parece... Aquilo parece a selva amazónica igual que se era a selva amazónica cando nos chegamos. Cando nos non fomos. Cando nos non fomos, sí. Bueno, sí. Imos ter... Non te preocupes que xa medrarán. Pero eu digo vos que dedes un paseo por ali e vexades como está aquilo. Imos ter unha brigada específica de 7 persoas para Pontiñas. Sí, durante o tempo que lle dá a Diputación. Pero ao acabar a Diputación, esa xente marcha e despois a erva sigue medrando. A erva é unha puñetera. Venlle unha tronada doxe, está pequeniña e medra de seguida. E depois hai que andar co cortacésped. Eu son consciente de que tedes os mesmos problemas que tiñamos nós e que nos dabades caña por non resolvelos. Por tanto, resolvedios que pa eso estades. Resolvedios. Ben, que pasou durante as festas límpase normalmente os accesos ás parroquias? Gustaríame preguntar que pasou no caso de Goiás, que dentro do cementerio da parroquia ata o lugar de Porcallos, pasando polo Santón, non se desbrozou esa carretera, que por certo a falta lle facía que están as silvas tremendas. A disculpa parece ser que, según dixeron algúns veciños que viñeron falar comigo, é que se iba a facer cando se asfalte. Bueno, de acordo, pero vais a facer cando se asfalte, Pero de momento ahora mismo está intransitable e o que lles pido é que o ben a bachén e que lle pasen polo menos a desbrozadora debían ya pasar porque aquilo está, eu fui a ver e realmente non pensei que estaba así. Entón, o día de Goiás desbrozouse a festa de San Miguel de Goiás, desbrozouse xusto hasta ali, e dali para os Porcallos non se desbrozou. E os Porcallos e Malo Santón son lugares tamén da mesma parroquia, sentíronse molestos, por eso me chamaron a min para que vos preguntara e máis para que vos pedira que se prepare aquilo. Ben, outra pregunta é, perdeuse parte de algunha subvención da Diputación do Plan Concellos do exercicio pasado? Porque nos dixeste, pregunto isto porque no pleno pasado dixeste nos que se perden dos subvencións, unha de 1.000 euros e outra de 5.000 da Xunta. Ben, eu pregunto neste, perdeuse algunha subvención da Diputación, xa vou máis alá, digo, do Plan Concellos, solo eso. E logo, por último, iba a facer aquí unha pregunta que non a vou a facer porque nos acaba de entrar un mensaxe, non é que teña que ver con eso, pero non me pide xa o corpo, e é que a unha persona que eu lle tiña un respeto grande, pois acaba de fallecer, que é Marcial Sánchez, que foi presidente do Centro Lalín, entrou na UCI antes donte e hoxe morreu. Entón, era un gran lalinense e eu desde aquí vos pediría que se vos parece razonable que mostremos as nosas condolencias, porque foi presidente do Centro Lalín moitos anos, defendeu Lalín por todo o que pudo, fixo moitos temas de interés social perdendo do seu,
poder decir Sabe que o coñecín en que era do Contraortega, PP, sí, era do PP, porque era do Sabe que PP o da coñecín en Argentina, Contraortega. era da xunta directiva do PP da Argentina, pero ao marxen deso, é un tipo que sempre tuvo la LIN por encima de todo, eso que tiña toda a súa familia ali fundada e tal, pois falleceu tristemente, pois, agora mesmo, hai un ratiño. Por certo, Así que as condolencias, eu pido que este pleno, se o ten a ben o alcalde, mostremos as condolencias Faltaría máis. polo fallecemento de Marcial Sánchez, que era un gran lalinense, un lalinense de pro, e como lle gustaba chamarse a parroquia número 52, Sí. porque chegou a haber 1500 lalinenses ali, que estaban no cero. Decir a isto, entón, digo como alcalde que expresamos as nosas condolencias, sabe que o coñecín tamén, ademais, tamén na Argentina, sendo bastante neno eu, e que o sinto moitísimo, que trasladaremos á súa familia as condolencias. A raíz desto tamén decirlle, por certo, que no mes de outubro seguramente o alcalde de Vila de Cruces, máis eu e máis que nos queira acompañar, temos pensado ir ao centro de la LIN de Bos Aires, visita absolutamente express, que a min personalmente me gustaría que vostede viñese tamén. Me gustaría, e que máis queira, quero dicirlle, vale? Vale, máis cousas. Foi iniciativa de Suso, por certo. Máis cousas. Non, digo porque eu vou express, el creo que queda máis días. Se me deixa no Senado. Adaptámonos a data. Un rogo e unha pregunta para o señor Medela. O rogo é cando nos vai entregar os planos que se comprometeu a entregarnos no pleno pasado sobre as pistas nas que se votou o recheo da Rolda Leste. E outra pregunta tamén para o señor Medela é por que na parroquia de Catasós se desbrozou hai uns días algunhas pistas para unha festa solo por un lado solo. Bos días, eu tamén teño dúas preguntas. Unha en relación no pleno de marzo, despois de ter presentada a moción para solicitarlle á Consellería de Política Social que axilizara os trámites do recoñecemento de minusvalía, Nicolás comentaba que tiña constancia de que había solicitudes dese trámite que estaban pendientes de ser citados do ano 2014. A nós nos sorprendeu e pedíamos coñecer ese dato, cantas solicitudes había. Como non tivemos resposta, síguese mantendo esa situación de demora? Siguen existindo expedientes do 2014? Ahora mismo non sei se existen expedientes do 2014. Ahora, podémoslo consultar arriba os tableros sociais. Nada, pues sí que nos gustaría saber se efectivamente... Pero quería decir que de máis de 2 anos hai no seguro. Xa demos a nosa opinión a ese sentido e coñecedores da situación, pero que sí nos sorprendía que existisen con tanto retraso do 2014. Había 3 que eu sabía, a ciencia certa, porque preguntei, vale, decir, cales son os últimos, tal. Había 3 de novembro de 2014 seguros. Bueno, pues, pero logo queremos solicitar miramos. se efectivamente se manteñen e se se manteñen cantas solicitudes se corresponden ao 2014. Si podo pasar antes de que remate o mes, paso xa o dato, vale? Moi ben, gracias. E logo a seguinte pregunta é en relación ao programa de educación familiar. Si tamén nos gustaría coñecer que actuacións se están levando, ou se están levando algunha actuación concreta en familias con menores en risco de exclusión. E tamén queríamos, ou de desamparo, de exclusión ou de desamparo, e tamén queríamos coñecer se ao longo destes 2 últimos anos, nesa área en concreto de educación familiar, se implantou algún novo protocolo de actuación. Sí, bueno, contestoche ahora as cousas de memoria, vale? A pregunta é máis amplia, máis vasta, porque o traballo de educadora social, aínda que no último mes por un problema familiar, pois estuvo de baixa, sabes? Bueno, no último mes e medio, un problema familiar, estuve entre baixa e vacacións, casi faltou un mes, non? Pero sigue coas súas intervencións exactamente igual, coa súa senda, e ademais neste mesmo ano pusemos en marcha un protocolo, bueno, un programa de prevención das adiccións, que vai seguir no segundo semestre do ano, porque vamos tamén contratar co plan da Diputación unha educadora social para que tamén traballe con ela man con man, facendo programación e coa educadora familiar. E ademais, en canto a protocolos, home,
así a bote pronto, xa lembro que é un protocolo de abstencionismo escolar que fixemos, que incluía tamén pois, a Policía Local e a Garda Civil. Vale, pusemos eso en marcha. Bueno, ese protocolo de abstención xa estaba implantado na Concellería. Era un protocolo de derivación dos centros escolares e xa existía. Tuvemos que poñer en marcha e fixemos reunións coa Policía Local. E logo, bueno, pois, tamén a Escola de Verán, que leva a educadora familiar, e logo todas as intervencións que se fan pois, coas familias, a parte do programa de deporte inclusivo, onde vinculamos máis puntuación das subvencións dos clubs, en que nos den plazas gratuitas nos clubs, e así a educadora familiar, intervindo coas familias que están en risco de exclusión, busca integrar eses rapaces no eido deportivo. Un programa no que, gracias aos clubs, pois, estamos conseguindo que moitos rapaces e rapazas se poidan introducir no deporte. Bueno, vostede sabe que esa actuación xa se viña levando, sí, pero non regladamente. Na práctica sí se estaba executando. A min no que me din no departamento que nunca houbo 10 plazas por club para este tipo de cousas. Eso é mentira. Programa nenos pertencentes a familias que a educadora familiar estaba intervindo xa participaban nas escolas deportivas. Eso aí está mentira. Que quere que lle diga? Si lle agradezco anticipo. Eu creo que as bases de subvención están aí. Era a primeira vez que se facía isto, pero bueno, eso é así. Si lle agradezco xa o que anticipa, pero dado que o programa de educación familiar é amplio, si queremos conocer que tipo de actuacións se están levando. E nada máis. Gracias. Estame dicindo que hai un problema na Rúa Peonil que hai unha riada tremenda na Rúa Peonil. Juan, adiante, por favor. Bueno, nesta intervención quería intentar ser o máis blando posible e quería tamén deixar constancia de que sempre declaro que o meu trato vai ser proporcional ca xente tal e como me traten. Mencionei hoxe a unha familia aquí porque vexo como están actuando públicamente e iso quero que lle pagades chegar, que o meu trato vai ser proporcional e sempre serei un señor para un apretón de mans. Tamén, igual que quero ser blando, quero decir que as persoas pódese chamar cobardes e andar escribindo cousas e borrándoas non deixan de ser actos de cobardía. Entonces, queda na vosa man buscar vías de consenso, de diálogo e do que sea, xa non só neste concello, sino que a xente que difama por aí. Unha vez tratado de intentar ser proporcional, eu quero decir que me resulta xa duro atacar ao alcalde como vou ter que atacar, pero si de algo lle vale a humilde sensatez que poida ter ou a habilidade social que poida ter, eu creo que vos estades equivocando co trato de certa xente. E con Vitorino Agulló, eu creo que vos estades equivocando. Eu non teño nada contra Vitorino Agulló. Millor. E fun amigo del toda a vida. Xo sei, pois millor. Non teño absolutamente nada contra Escenificade, si queredes... Perdón, é que me molesta porque falas dunha persoa coa que teño trato toda a vida e que hai meses tivemos un malentendido que entendo que arranxamos e eu non teño absolutamente nada malo que decir. Nada. Eu limítome... E me molesta que falemos de persoas privadas. Isto non é unha cafetería. E sabes que estou sendo absolutamente correcto contigo. Sí, e tamén me molesta a mí seguir metendo o dedo na llaga, pero... que metes o dedo na llaga. No, pero que son un representante do povo e se hai xente e se está poñendo en conta... Enténdeme que non quero facer dano, pero si entendedeme o consello, que eu quero que arranxedes, quero que poñades... Quero mirar a Rúa Peonil e quero ter a corrección de escoitarte todo. Por favor, vale. Pero se non queres escoitarme... No, sí que quero, pero digo que veña. Mira, estáse poñendo moita xente da familia Agulló en contacto conmigo. Estánse sentindo estigmatizados, atacados. Eu non entrei ao trapo en nada destas notas de prensa, ni nada. Obviamente, eu díxeno varias veces, eu estudiei no seminario... con Santi, miña irmá estudiou con Paco, hai unha relación fluida con moita xente aí. Vitorino Agulló puxose en contacto comigo como moitas outras persoas e pídeme que
síntese atacado, síntese frustrado e pídeme que faga esta serie de preguntas. Vos tedes que, polo menos, retirar certas acusacións, como que é o meu asesor. Non é o meu asesor, porque se é o meu asesor, houbo cousas que influíron para que eu votara logo. Entonces, a pregunta nesto é, aprobouse o ENIL gracias á influencia ou asesoramento de Vitorino Agulló? A influencia sobre mí, sobre o concelleiro non adscrito. Que buscades vinculándonos en prensa aos dous? Dadevos conta de que non é unha boa imaxe. A ver, eu dame igual porque paso pola política e a mí estou non estou, pero vincular a alguén con un tránsfuga pois non creo que sea grato para él. Que se busca con eso? Retirades que Vitorino Agulló é o que escribeu os artigos de opinión na prensa local, retirades eso? A nós, perdón, infórmanos Diario de Pontevedra que o publica eles, ademais, que quen manda esa información directamente é Vitorino Agulló. Está aí a xornalista que o está confirmando, vamos. Perfecto. O está confirmando a xornalista, o sea que... Perfecto, eu xa tamén me dou por contestado. Que dereito tedes para difamar dunha persona como este home? Porque para min, vinculalo a un tránsfuga é difamar. Xa dá igual o que me fagan a min. Poderíamos falar aquí de moitas declaracións que fixestes. Eu gardoas. Recordas perfectamente... Quero marchar, de verdade. Sí, pero podémoslo falar aquí... Porque eu creo que é importante o que está pasando no centro de la LIN. E isto para min é importante. En dous comentarios de redes sociales houbo máis que posibles evidencias e moi posibles de que se atacara a esta persoa, afirmando que non pagaba aos seus empleados. Parece que non queren escoitar. Tamén está entrando agua. Pois, vale, moi ben. Pois seguimos, se queredes vou eu quitala para fora. Queredes que vaya eu cun caldeiro? Ou chamamos aos ardores? A familia molesta e, polo tanto, tamén queren facer ver o seu grado de molestia. E non está para escoitalo, pero si podía axudarnos a dar luz no caso de que se pagaran con cartos en B a defensa dos militares responsables da catástrofe onde morreu o noso veciño. Isto en forma de pregunta. Si pode ter información o señor alcalde se Bárcenas... Perdón, podes... Repita a pregunta que non a estamos entendendo ben. Tranquilo, pero teño tempo suficiente. A pregunta vai... Si Bárcenas, si o señor alcalde ten información de que Bárcenas pagou con diñeiro B, ou coñece eso, a defensa dos militares donde morreu o noso veciño. E se non a ten, será mellor que conteste o señor Crespo que é do partido do señor Bárcenas, non? Eu voulle preguntar ahora mismo ao señor, a quen me pide que pregunte. Estades entendendo de que nunca tanto este home, Vitorino Agulló, se puxo en contacto conmigo para que preguntara cousas? Estades provocando o efecto contrario na familia Agulló. Eu xa vos vou rogar de que pidades disculpas e arranxedes polo voso ben. A min dame igual. Eu creo que neste tema pasei bastante por alto, fun elegante e... En acotación á anterior pregunta, se non nos pode axudar a esclarecer o caso do suposto pago en B deste caso hipotético, se podería poñerse en contacto o señor alcalde con xente da trama Gürtel para aclarar a pregunta anterior. Rematadas estas preguntas... Vai querer intervir o secretario porque cree que aquí só hai que preguntar cousas que sucedan no Concello de Lalín, claro. Vamos a ver. Ese es un tema que está subiúdice, ¿no? ¿Está?
O sea, o tema ese das afirmaciones do señor Bárcena sobre o pago na Caixa para os militares condenados no accidente no IAC, eso é un tema mire, non meternos aí nese tema. Tamén está nun xuicio, problemático. Claro, eu non sei o que pretende o xerente desta empresa, pero tamén está nun xuicio a empresa e creo que esta empresa... Facer costar en acta todos estes temas, supoño que a pretensión que quere o xerente desta empresa é ter en acta isto. Eu que ahora modelo pleno, rogolle que continúe coas preguntas. Pero falo co... No, pero que eu estou por riba neste momento do secretario. Entonces, o que quero dicir que continúe coas preguntas é que se ciña as cuestións relativas ao interese da vida municipal. A nós o xuicio do grupo... Pero hai un xuicio de planta deza contra bueno, pois por eso pregunto. Entonces é vida municipal. E eu creo que hai aquí xente que quere evidenciar de que se está politizando o tema. Eu non son xuiz ni son nada, estou facendo o que me pide un veciño. Se vos non queredes darlle voz a un veciño de Lalín por medio do concelleiro non adscrito, decidio e quitademe a palabra. Xa estás tendo. Pero pregunta cousas que cesan do interese do Concello de Lalín. Podo chegalo a compartir. Non da Audiencia Nacional ni nada disso. Votáronse para arriba de 6 ou 7 vocios hoxe que non son competencias do Concello. Bueno, que vos moleste, xa pido disculpas por volver meter o dedo na llaga. A mí non me meter nada, a mí en Bárcenas oiches como se enchironan a Bárcena e a todos do PP que están encausados. Bueno, pues, sabes que a mí tamén me dá igual Bárcenas, Pablo Crespo danme todos igual. Continúa. Con isto acabei. Fago o rogo de que pidades disculpas públicas con este rapaz e eu creo que tamén ca familia polo uso que fixestes do tema. Fago un rogo tamén ao Concello, aquí trouxos unha moción da Praza da Igrexa, tomouse un pouco a pitorreo, creo que hai un malestar grande nesta familia e nun núcleo de xente, que o único que pedían cando se puxeron en contacto comigo era que se regulara, que eles a multa pagaban, era irrisoria, sabes? Pero eu creo que pode ser o goberno quen volva a traer a moción ou quen o regule de alguna maneira un pouco máis fiable para que a outra familia non lle pase. Iso é o que roga esta familia nada máis. Se non se atende eso, que é ben pequeniño, eu creo que se pode facer un permiso ou escrito para estes casos. Se non, pois haberá que, se non o facedes, eu poñereime en contacto co PP para intentar aprobar isto en pleno ou se queredes facer a moción compartida. Pero dou-vos a oportunidade a vos antes. Teño outro rogo. Eu creo que, polo que me informei, non é este suposto aquí no Concello de Lalín, pero quero que vos aseguredes de que non existen camións comprados entre o 1997 e o 2011 da marca MAN, Renault, Volvo, DAF ou Mercedes superiores a 6 toneladas de carga. Se existira esa compra, que creo que non é, que iniciedes os trámites para a devolución que pertencen por lei. Ahora as preguntas están feitas e os rogos están feitos. Sí. Algo máis por parte do Partido Popular? Non. A min esqueceume, porque traspapelei aquí co tema de Marcial, un asunto que era preguntarlle a Lara, porque hoxe está habendo unha reunión de bibliotecarios de todo Galicia para implantar o sistema COJA, que era un sistema COJA con H. COA, perdón, COJA ou COA. E resulta que había o programa Meiga, hai o COJA, COGA ou COA, e resulta que o Concello de Lalín, según me dicen agora da Xunta de Galicia, foi o único que non mandou ningún representante. Sí, era consciente de que había unha reunión hoxe en Santiago, falei con Marta, a persoa que agora está na biblioteca, porque a outra persoa leva de baixa un mes, que espero que non estea, que agora mesmo se recupere, porque xa teña que volver ao ambulatorio para ou seguir de baixa ou coller a alta, non sei. Falando con Marta, dado que ela tiña que estar no seu posto de traballo, somente podería ir ou Marta ou outra persoa que está de baixa. E Marta non podía asistir. Entón, palabras de Marta, a outra traballadora da biblioteca, foi que esta reunión seguramente se volvan a realizar, porque esta simplemente era unha xuntanza informativa no que se iba a explicar que vai haber o cambio do sistema Meiga e o sistema COA,
e que nas posteriores reunións xa podería ir ela ou a outra persoa cando así o estime. Esa é unha explicación super peregrina, porque eu non lle teño nada que preguntar a Marta, nin a ningún, simplemente que na Xunta hoxe está vendo unha reunión e falta o Concello de Lalín. Sí, eu podo entender que porque non hai pode ir a personal. bibliotecaria, Porque non hai personal, o personal responsable non está. pode mandar a calquera outra persoa. No, terá que ir alguén que estea asociado á biblioteca porque vai haber un cambio de programa. Pode mandar outro funcionario municipal perfectamente, porque para que despois utilice o programa da biblioteca. Se é unha reunión informativa para coller documentación, non me digan que non pode, é dicir, o que non é de recibo é que o Concello de Lalín non manda a ninguén. Non ten sentido é que mande a unha persoa que non está adscrito ao servicio de biblioteca esa reunión. Perdóname, si as que están adscritas non poden ir, é mellor mandar a pero que non poden ir por un motivo concreto, que se explique aquí e non lle vou dar máis voltas. Si queres algún monitor do Arena que vaya, eu estou disposto a cederche persoa. Iría eu en todo caso, pero tiña pleno, que se non ia ir eu mesma, porque a responsable do servizo por non haber persoal cualificado son eu. É un desastre. Pero estou aquí. Estou aquí. É un auténtico desastre, pero ala vostedes. Un desastre que me teño que comer eu, dende logo. Bueno, sen máis, levántase o pleno.